Moi bons días, señoras e señores concelleiros. Repito, aínda que con escaso éxito, señoras e señores concelleiros, se son tan amables de ir ocupando os seus asentos, comprendo que é a primeira sesión plenaria na que nos atopamos desde hai 25 meses. A anterior foi en febreiro de 2020. Por tanto, pues todo o mundo estamos moi contentos de volver a vernos as caras. Dentro de 6 horas estaremos un pouco agobiados, seguramente, pero ahora estamos moi contentos. Moitas grazas, imos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria para o día de hoxe. Antes do comenzo da sesión plenaria, como é habitual, se producirán as intervencións das persoas que o solicitaron. Temos unha primeira solicitude en nombre da Asociación de Comerciantes da Asociación de Usuarios das Casillas da Praza de Abastos, presentada por doña Almudena Vega. Está doña Almudena? Ah, sí, aí está. Cando vostede queira, xa sabe que ten 5 minutos. Buenos días, soy Almudena, soy placera y hoy estoy en representación de los comerciantes de la Plaza de Abasto. Mi intención a la hora de hablar hoy aquí es de dar a conocer en el Pleno la situación del mercado de abastos. Los comerciantes de la Plaza de Abasto nos consideramos unos privilegiados al ejercer una actividad en un edificio diseñado por el gran Joaquín Vaquero Palacios, aportando a nuestros negocios un valor incalculable, al que nosotros respondemos de forma de cercanía. Entendemos que uno de los grandes valores que tiene nuestro mercado es el trato humano y la proximidad a nuestros clientes. En el mercado están nuestros negocios y nuestra forma de vida, y esperamos que también la de nuestros hijos. Ustedes saben que en la plaza están los mejores productos de la tierra. Traemos de la ría Santiago, la huerta La Zona Vieja, y la carne de nuestro ganado en la plaza. El mercado acerca la aldea a la ciudad. Y los comerciantes somos los encargados de ejercer la labor desde hace 150 años y somos los responsables de darle nuestras necesidades a nuestros clientes, ya que al igual que todo lugar donde se realizan actividades comerciales necesitan un servicio de entrada de mercancía y acceso a los clientes, moderno y actual. Después de la histórica falta de atención por parte del Concello, solo se hizo una inversión, fruto del estudio de mercado en el año 2000, donde se instaló el ascensor y la cubierta de la zona del Murallón, que todavía no se finalizó por completo. En muchos de nuestros negocios todavía llueve. Estamos sin acceso a Internet y ahora le sumamos el plan de humanización del Concello, que humaniza una parte de la ciudadanía, pero otra no, convirtiendo la zona vieja de Santiago en un parque temático, olvidándose de los habitantes de Santiago. Señoras y señores del equipo de gobierno, tengo el deber de exigir políticas más activas y productivas para el comercio de la zona vieja de Santiago y especialmente en el mercado de Santiago. Allí estamos 130 comerciantes, que no queremos tener que despedir a más de 400 empleados. Para ellos necesitamos un plan de actuación digital y modernización de nuestros comercios. Necesitamos que nuestros clientes se acerquen a nosotros. Históricamente se fueron reduciendo plazas de aparcamiento en las inmediaciones de la plaza, Hermán Gómez, San Agustín y actualmente la travesía de la universidad, sin ninguna medida paliativa por los perjuicios ocasionados al comercio local, ni interés por hacerlo. Necesitamos recuperar el proyecto de aparcamiento subterráneo, rechazado siempre por el Concello, alegando restos arqueológicos, problema que no tuvieron los concellos de Pontevedra y Lugo, con sendos aparcamientos en la cercanía de los mercados, en sus respectivas zonas monumentales, no existiendo problema en coexistir conservación de patrimonio y funcionalidad moderna. Y recuerdo aquí que la ciudad de Santiago de Compostela firmó en el año 2009 la Carta de Córdoba para la
integración de la arquitectura contemporánea de las ciudades de patrimonio de la humanidad. Necesitamos otro estudio para el parking de Belvís, que tiene que ser público, porque si es privado aumentarán los precios y será inviable para nuestros clientes, como por ejemplo lo que sucede en la Plaza de Galicia. Sin contar que tradicionalmente la ideología socialista siempre da preferencia a la gestión pública frente a la privada. Se necesita una mejora en los accesos de la Rúa de la Tafona, que está en pésimo estado. La reciente colocación de señalización de tráfico en la travesía de la universidad es deficiente y abusiva, teniendo 23 señales en menos de 500 metros, no cumpliendo con su objetivo de informar, porque crea confusión entre los clientes que acudían al mercado y que ahora dejaron de hacerlo. Proveedores que no saben dónde tienen que aparcar y espera que se les permita el acceso a la plaza de Hermán Gómez. Señor alcalde, hemos ido 2 veces a exigirle todo esto al concello y no hemos tenido ninguna señal de colaboración después de 22 días. Exigimos diligencias en las políticas activas del concello, pues queda demostrado que los tiempos de la política y de las necesidades de los ciudadanos y comerciantes no son los mismos. Sepan ustedes que en el mercado el 90% de los puestos están dirigidos por mujeres. Así que les pido que se dejen de hablar de igualdades, de empoderamiento de las mujeres del día 8 de marzo y de colores morados, cuando a la hora de la verdad están ustedes hundiendo un lugar donde se nos permite independencia, desarrollo económico y profesionalmente. Finalmente, sepan ustedes que estamos dispuestos a pelear por nuestras necesidades, porque son las necesidades de la propia ciudad y llegaremos hasta donde sea necesario defenderlas. Muchísimas gracias por escucharme. A vostede, moitas grazas. Temos a continuación outra intervención de doña Carmen Iglesias en representación do Comité de Traballadores de Ferrovial Servicios. Doña Carmen, cando queira. Ola, bo día. Son Carmen Iglesias e venho este pleno en representación do Comité de Empresa e de toda a planta de traballadoras de Ferrovial Serveo, empresa que xestiona a rede de centros socioculturais do Concello de Santiago de Compostela. En outubro licitáronse uns novos pregos para o servizo nos que a representación sindical non tuvemos voz nin voto, nin nos informaron de como ia ser o proceso, nin dos cambios que ian prever para o servizo, nin nos recibiron, nin responderon ás nosas solicitudes de xuntanza ou peticións de información. Hoxe estou aquí para transmitir, como lle transmitimos ao concelleiro Javier, na única xuntanza que tuvo con nós no mes de novembro, que estes pregos afectan moi negativamente a nosa estabilidade laboral e precarizan o servizo mermando a súa calidade. Como lle transmitimos naquela reunión, aínda que neste pleno el manifestase todo o contrario, en ningún momento nos mostramos favorables ao contido destes pregos. O concelleiro mentiu aquí neste pleno. Estes pregos son fatais para o noso futuro e para o futuro dos centros. Somos unha plantilla de 61 traballadoras, 10 menos dos que había ca entrada de Ferrovial no ano 2018. Deses 61, só 11 teñen unha xornada completa. 30 traballamos menos de 20 horas á semana e destes a metade compatibiliza o traballo en centros con outros traballos para poder vivir. 15 persoas traballan menos de 15 horas á semana. Entre 15 e 20 somos temporais e temos actualmente 14 persoas en excedencia. Esta é a estabilidade laboral que nos ofrece unha institución pública nun servizo mantido con cartos públicos. Precariedade, pobreza e explotación. Estes pregos veñen a mermar aínda máis, que xa non era pouco, as nosas condicións laborais. Por que? 1. O cálculo das horas contempladas nos pregos non son suficientes para dar cabida a todas as traballadoras subrogadas e, por se iso fose pouco, exixen novas contratacións. Consecuencia, despedimentos asegurados. 2. A división do servizo en 4 lotes, 4 empresas xestoras, abócanos a unha descoordinación peor da que xa existe, tendo agora mesmo unha coordinación única. Consecuencia, perderemos a forza sindical para negociar melloras laborais car nosas respectivas empresas, o comité desintegrarase, e a maioría dos lotes quedarán con 1 ou 2 delegados, alén da descoordinación do servizo. 3. Ás novas contratacións non lle será aplicado o convenio propio, senón o sectorial. Así teremos persoas facendo un mesmo traballo, pero cobrando salarios distintos e con condicións distintas en canto a permisos, etc. Consecuencia, malestar laboral que repercutirá na calidade do servizo.
4. Requírense formacións moi específicas sin concretar como se homologará a experiencia para que as persoas que levando anos no servizo non teñen ditas formación, sen saber se poden despedir a alguén por esta razón. 5. Asignanse nas funcións contrarias ao que indica o noso propio convenio. Moitas veces incluso se trata de funcións que viña desenvolvendo persoal municipal e que nos estaban prohibidas ata o momento. Consecuencia, máis traballo por menos cartos e conflitos xudiciais laborais á vista. 6. Asígnaselle ao persoal municipal poder para pedir a sustitución de traballadores cando vexan conveniente. Consecuencia, unha clara cesión ilegal e a legitimidade para o mobbing laboral. A todas estas preocupacións engadimos que a oferta económica non debe ser moi atractiva cando a empresa adxudicataria actual non quixo presentarse a ningún dos 4 lotes, cando só 3 empresas se presentaron aos lotes 1 e 2, cando no lote 3 só unha empresa decidiu presentarse, unha ETT, por certo, e cando, e aquí ven o peor, o lote 4 quedou deserto. Pese á petición por correo electrónico e as moitas peticións por rexistro para reunirnos con Enrique Vázquez, o concelleiro Javier Fernández e incluso o alcalde, ningunha destas solicitudes foi respondida. O Concello néganos a nosa participación por outras vías. Por iso nos vemos obrigadas a vir aquí e formular as nosas preguntas que espero que sean respondidas despois de 6 meses preguntando ou 1 ano, como viña facendo o comité anterior. Vai seguir a empresa actual xestionando o servizo cunha nova prórroga cando leva xa case 2 anos de prórroga que farán maio? Van entrar en xuño as novas empresas? Se é así, que vai pasar co lote 4 de novas tecnoloxías? Quen se fará cargo del? É do persoal subrogable que corresponde a ese lote. Vais a sacar un novo prego para o lote 4? Se é así, para cando está previsto que saia? Neste caso deixamos constancia aquí da nosa solicitude de negociación para o procedimento e reelaboración do mesmo, que non pasou cos anteriores pregos. Que vai pasar se entran as novas empresas antes de que saia o novo prego para este servizo? Vais a votar ao persoal do lote 4? Nós, sabendo que os orzamentos actuais o teñen previsto, solicitamos que o servizo deserto sexa asumido polo Concello. Pedimos a remunicipalización do servizo, do lote 4 con urxencia, e dos demais lotes como medida para sacar o persoal da precarización a que nos teñen abocados. Solicitamos tamén que o Goberno municipal e os responsables da rede de centros en particular nos reciban, que nos escoiten, que é o mínimo, que oian as nosas propostas e que negocien con nós. Queremos formar parte da reformulación do novo prego do lote 4. Non temos nada que perder. Ante o despedimento e a folga, tede por seguro que escolleremos a segunda. Gracias. Moitas grazas, doña Carmen. E imos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria convocada para o día de hoxe e, desgraciadamente, como ven sendo habitual, comenzaremos con 1 minuto de silencio. Moitas grazas. Ben, como todos sabemos, o COVID aínda non está superado, polo tanto, como medida mínima de seguridade, faremos unha parada ás 12, que ademais coincide co minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero que gardaremos na plaza, faremos outra parada ás 2, continuaremos ás 4, e outra parada aproximadamente ás 6 da tarde. Ben, hai 2 temas que se solicita a aprobación por urxencia, entendo que están acordados. Que? Sí, sí. A toma de posesión de don Pedro como concelleiro. Serían os 2 temas que solicitamos a declaración de urxencia. Entendo que se declara
por unanimidade, polo tanto, pasaríamos como primeiro punto do orden do día. O de bomberos pasaría a ser o punto número 5, o número 1 sería a toma de posesión de don Pedro do Rei como membro da Corporación Municipal. Se é tan amable don Pedro, cando estime oportuno, podería pasar, señor secretario, de tomar a xuramento de o promesa do... Ben, moitas grazas. Damos a benvida novamente a don Pedro Rei a esta Corporación Municipal e deseámoslle o mellor durante este tempo que nos resta de mandato. Ora continuamos xa co orden do día ordinario. O segundo punto, que sería agora, sería a aprobación das actas das sesións do 15 de febreiro, 24 de febreiro e 21 de marzo. Se non se formula ningún reparo ou obxección, entenderíamos que quedan aprobadas as actas. Quedan aprobadas. O punto 2 e 3 se acordou que se debaterían conxuntamente, que son dous expedientes de suplemento de crédito. Ora serían puntos 3 e 4, un o 3 de 2022 e outro o 2 de 2022. Interviría a concelleira delegada de Facenda, doña Marta. Gracias, alcalde. Bueno, bo día a todas e a todos. Sometese a consideración do Pleno dúas modificacións de crédito. Por unha banda, ao suple 02, por importe de 27.610,05 euros. A finalidade desta modificación de crédito é a de dotar de crédito axeitado e suficiente a aplicación e proxecto que financia o contrato relativo á formación da acollida de bombeiros de nova incorporación para o Servicio de Extinción de Incendios e Salvamento, licitado a finais do ano pasado por un importe de 61.505,09 euros e pendente de axudicar na actualidade. Como se indica na documentación que se achega, se ven cando se licitou o contrato na aplicación e proxecto, existía crédito axeitado e suficiente para tal fin. De feito, chegouse a contabilizar o documento contable do expediente de contratación. Con motivo da incorporación de remanentes tramitaba recentemente, a Oficina Orzamentaria detectou que na bolsa de vinculación do proxecto que financia o contrato non existía financiación suficiente para incorporar todos os saldos, todos os remanentes de crédito afectados, entre eles o remanente de crédito en fase A da licitación mencionada, sendo necesario suplementar o proxecto en 27.610,05 para poder continuar coa tramitación do expediente de contratación que, insisto, está en fase dependente de adxudicar. Este suplemento de crédito financiase íntegramente con baixas por anulación do crédito disponible existente no momento actual nunha serie de aplicacións orzamentarias de capítulo 2 incluídos nos proxectos de gasto de UNESPA dos exercicios 2018, 2019 e 2020 e cuxo financiamento provén das actuacións especiais para o sostemento do Servicio Municipal de Incendios.
Por outra banda, o suplemento de crédito 2022 suple 03 por importe de 266.600 euros. Este suplemento de crédito afecta ao proxecto de gasto que financia a convocatoria das subvencións en especie para a mellora da accesibilidade en vivenda de barrios desfavorecidos no marco da estrategia EDUSI cofinanciada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional da Unión Europea. Ten unha doble finalidade. Por unha banda, mover do capítulo 6 o crédito que o ano pasado para esta actuación se consignou no capítulo 7, isto é, 85.259,89 euros, xa que segundo o informe da área de xestión económica e contable emitido a finais do ano 2020, dada a natureza da actuación, isto é, subvencións en especie, estamos ante un gasto que contablemente se debe reflectir no capítulo de investimentos e non no capítulo de subvencións de capital. Por outra, cambiar a fonte de financiamento da achega municipal de 181.340,11 euros prevista no orzamento para o ano 2022. Como saben, no orzamento para o ano 2022, esta achega municipal se prevé financiar con cargo á operación de préstamo a contratar durante o exercicio. Non obstante, e posto que de acordo coa normativa xeral de aplicación en materia de subvencións, para poder convocar a orde de axudas é necesario que todos os recursos estean dispoñibles, non sendo posible, neste caso, a tramitación por anticipado de gasto condicionada á efectiva consolidación dos fondos, propónse cambiar a orixe da citada achega municipal, de xeito que pase a financiarse con recursos dispoñibles, en concreto, con recursos existentes no proxecto que se indica no expediente que se achega de modificación orzamentaria. Ao cambiar a fonte de financiamento, desistiríase do crédito financiado mediante o préstamo previsto contratar no ano 2022 e o que é máis importante, a convocatoria da orde de axudas para a efectiva mellora da accesibilidade en edificios residenciais situados en ámbitos desfavorecidos poderase facer inmediatamente sen ter que esperar a formalización da operación de endebedamento prevista para o ano 2022. Nada máis pola miña parte. Moitas grazas, doña Marta. Turnos de intervencións. Doña Goretti. Sí. Moi bo día. Benvidas e benvidos a todas as persoas membros da corporación que había anos que non nos víamos, e tamén a Pedro Rei, antigo compañeiro tamén neste pleno, xa noutra etapa, e moita sorte para o futuro, e tamén os meus saúdos para Carme Iglesias e para Almudena Vega, que nos falaron ese dereito de poder intervir aquí diante de toda a corporación e poder expresar as súas preocupacións e inquedanzas. A respecto destes expedientes que veñen aquí, o que temos que comentar como grupo neste caso é a nosa preocupación pola continuidade con que estas cuestións teñen que vir ser tratadas como cuestións de urxencia, como cuestións de última hora, por algo que ten que ver ao final con falta de coordinación, con falta de planificación, con problemas ca intervención, con temas que nós entendemos que se traían, porque o certo é que hai que solucionalos, hai que darlles ao final unha solución, pero que teñen que ver con cambios de criterio, con problemas que teñen que ver con que se gasta todo o diñeiro das partidas, con problemas ao final que redundan nese problema importante de xestión que existe neste Concello e que está relacionado tamén con todo o que acontece e que sabemos e que sabe a sociedade de Compostela, con esas dúcias de subvencións do ano pasado sen pagar. A verdade, insisto, que nós non nos negamos a que estes temas se traian e que se solucionen, porque hai que poñelos en riba da mesa, pero teñen que ver fundamentalmente con unha falta, neste caso, de traballo no día a día, de estar en riba das cousas e de traballar de maneira coordinada todos os servizos da casa. Por esas cuestións, e xa digo, porque agora veñen dous, pero realmente xa sabemos que hai máis expedientes de modificación de crédito pendentes, cando acabamos de aprobar un orzamento, entendemos que isto non é o máis rigoroso, cando menos, nós ímonos abster nestes puntos, e xa anuncio o Bloque Nacionalista Galego vais abster nestas cuestións. Moitas grazas, doña Goretti, por Compostela Aberta. Doña María. Ben, moi bo día a todas e a todos. Antes de nada quería saudar as dúas persoas intervintes, a Almudena Vega e a Carmen Iglesias, en representación do Mercado de Abastos e de Centros Socioculturais. Saudar e agradecer a súa intervención. Estamos hoxe ante dous expedientes modificativos do orzamento, dun orzamento que foi aprobado de forma definitiva fai escasamente 2 semanas.
Eso, pasados uns días, uns poucos días da súa aprobación do orzamento, pois o Goberno estaba a traballar xa nestes modificativos e, como adiantou a voceira do Bloque Nacionalista Galego, en outros máis que sabemos que están en marcha, non? Uns expedientes que, ademais, chegaron tarde, chegaron parciales e chegaron con erros, non? Un día un expediente, un día máis tarde, pois ese mesmo expediente modificado. Unha vez máis, entraron por urxencia na Comisión de Facenda, incumplindo os prazos establecidos no regulamento. Son 5 días hábiles antes de cada comisión. Está claro que os prazos non están feitos para o Partido Socialista, non os cumplen nunca. A pesar de que quero recordar que foi o propio Partido Socialista quen propuso eses prazos de 5 días hábiles. Iso sí, no anterior mandato, cando non eran vostedes quen gobernaban, non? E daquela o goberno de Compostela Aberta, pois ese a quen acusaban diariamente de non saber xestionar, pois tiña ben cumplir eses prazos de 5 días hábiles. En 4 anos de goberno de Compostela Aberta, foron 3 expedientes por urxencia, repito, 3 expedientes por urxencia en 4 anos de goberno á Comisión de Facenda, e sempre completos, con toda a documentación requerida. E cantos expedientes introduciron por urxencia no que levan de mandato vostedes na Comisión de Facenda? A min gustaríame que me respondan a esta pregunta, porque sei que non é unha pregunta doada de responder, porque o número é tan elevado que é difícil levar a conta. Máis doado é contar os que tramitaron en forma e en prazo, señores e señoras do Partido Socialista. E se hai algo que destacar da Consellería de Facenda durante estes case 3 anos de goberno, é que fixeron vostedes o urxente o ordinario, do urxente o ordinario, do extraordinario o ordinario, e que incumpliron tamén sistemáticamente todos os prazos para levar expedientes ás comisións. Sen dúbida, outros virán que vos che farán. E díxenos a varias veces, teñen vostedes moita sorte de contar con unha oposición responsable. Unha oposición que, a pesar do seu mal facer, pois entende que por riba dese mal facer do goberno está o Concello e está a cidade, que se beneficiará en que estes expedientes se aproben canto antes para ter ese crédito habilitado e se podan realizar os gastos. Unha posición que entende que a tramitación dunha factura de bombeiros, como a que hoxe traen a ausencia por este pleno, da que acabamos de coñecer os expedientes e que onte o pasaron parcialmente, pois entendemos que hai que tramitalo, aprobar a urxencia e facilitar a súa aprobación canto antes, porque o proveedor non ten culpa da súa incompetencia e xa leva 8 meses esperando que se lle pague esa factura. E por iso, adianto, facilitaremos a súa aprobación. E tamén facilitaremos ca nosa abstención a aprobación dos expedientes suple 02 e suple 03 que veñen ao pleno, porque como podemos negarnos a que se habilite crédito nun servizo tan prioritario e necesario como o Servicio de Extinción de Incendios, ou como poderíamos negarnos que se habilite crédito, máis vale tarde que nunca, para a instalación de ascensores en barrios vulnerables, unha proposta que está financiada coa EDUSI, que, por certo, quero recordar, que tamén ten os seus prazos, e que nós aínda seguimos pendentes de que nos respondan a solicitude de información coñecendo a execución da EDUSI. Pero, bueno, ese é outro tema. Pero quero recordarlo porque está claro que o tema dos prazos pois non é o seu, non? E tamén facilitaremos este expediente e o suple 03, a pesar de que é unha mostra máis da súa falta de planificación económica. No seu vivir permanente de saltar dunha improvisación a outra. Parte do financiamento deste expediente ven de disminuir unha partida que estaba nos orzamentos do ano pasado, nos orzamentos do ano 2021. O ano pasado, fai menos dun ano, porque aprobaron os orzamentos en abril, o ano pasado introduciron unha partida de case 350.000 euros para investimentos no alumeado público da nosa cidade, que, por suposto, non executaron. E que menos dun ano despois resulta que xa non necesitan, porque agora decidiron introducilo na licitación do contrato. Nada que opinar ao respecto sobre introducilo na licitación do contrato. O que sí que estaría ben é que planificaran económicamente mellor a súa xestión, porque estamos a falar de cartos públicos. Máis nada. Moitas grazas, doña María. Don Ramón. Sí, buenos días, compañeiros, señor alcalde. Saudamos a Carmen Iglesias na intervención anterior, a Almudena Vega e, por suposto, o novo compañeiro Pedro Rey.
Bueno, se me cedo este turno, me desconta do seguinte. Hoxe traemos ao pleno novas modificacións de crédito en forma de suplementos, as cales son recorrentemente claros indicadores do que está a ser a xestión do goberno ao longo desta legislatura. A continua improvisación, os retrasos generalizados e as prisas de última hora. Claro, todo isto redunda nunha ineficaz xestión da cidade, por canto ao final os tributos recadados aos veciños non cumpren a súa función da mellora dos servicios. Non temos que recordar os anos que levamos esperando polo novo contrato do transporte ou da auga ou da adxudicación do lixo. E todo son constantes e continuos problemas de xestión que rematan en orzamentos que se aproban completamente fora de prazo e o que é peor, despois non se executan. E se non houbera recursos económicos, pois aínda podería ser comprensible, ou se a legislatura estivera no seu inicio, pero que nin unha cousa nin a outra. Levamos casi 3 anos completos de legislatura polo que tempo houbo de abondo. O gasto de persoal aumentou neste goberno 2,5 millóns de euros, que se di rápido, sen que houbera solucionado ningún dos problemas estruturais. Algo se debería poder arranxar con 2,5 millóns de euros de aumento. Os recursos financeiros son máis que abundantes, por non dicir que auténticamente desmedidos ou desproporcionados, rozando os 40 millóns de euros en superávit e os 41 millóns de euros en depósitos. Realmente, en términos mercantis, grandes beneficios, pero non se soluciona absolutamente ningún dos problemas. En canto a execución, xa sobradamente conhecida, non chegamos a un 20% na última aprobada do 2020 de 37 millóns de euros en investimentos, executáronse 8 millóns. A foto final que temos do goberno local é a dun goberno con dúas caras, a proporcionada pola Xunta de Galicia coa promoción constante da cidade, do Xacobeo e importantes obras, e a do goberno local que é a continua de xestión. Entrando en concreto nos expedientes, pois resulta máis do mismo. Expedientes que chegan tarde con pseudos mensaxes dun departamento a outro, dilixencias, erros a correxir, prisas que non urxencias de última hora, etcétera, etcétera. E todo isto non é achacable solamente á Consellería de Facenda, que é mera tramitadora dos expedientes, sino ao Goberno en xeral, en este caso a Consellería de Seguridade e a de Urbanismo. Pero a isto xa non os ten acostumbrados ao Goberno local, non son novos os expedientes que chegan a última hora as comisións informativas. A título de exemplo, na derradeira liquidación do ano 2020, que, por certo, a de 2021 xa levan un mes de retraso en presentala, se fixeron 70 modificacións de crédito por valor de 35 millóns de euros, é dicir, case un tercio do orzamento modifícase anualmente. E iso que quere dicir? Pois significa que non só facemos tarde, senón que ademais as diferentes concellerías despois autoenméndase continuamente ao seu propio orzamento, o cal supón unha evidente falla de planificación. E probablemente iso non pasaría se fixeran caso, como lle propuxemos, que comparecesen en comisión os concelleiros na tramitación do orzamento, cousa que rexeitaron en diversas ocasións. E continuando ca mesma dinámica da legislatura, traen agora novamente dous expedientes no que o primeiro é unha modificación de crédito por 27.000 euros que son necesarios para adxudicar o contrato de formación para bombeiros de nova incorporación. Este contrato licitouse no ano 2021 e estamos en marzo sen adxudicar, pero máis chamativo é que a adxudicación continuou a súa tramitación sen o crédito necesario, é dicir, se estaba tramitando un expediente para adxudicar un contrato para a formación de bombeiros por 60.000 euros e non tiñan o crédito para poder adxudicado. E a pregunta que nos facemos é: ninguén no Concello se dá conta que está tramitando unha adxudicación cunha licitación pública e que non teñen o crédito para poder adxudicar? Pois isto é unha pregunta que esperamos que nos podan respostar. E o segundo expediente é a mesma dinámica. Ben do ano 2016, lóxicamente non gobernaba o actual goberno, pero en 3 anos de legislatura pois tivo tempo de abondo de poder executalo. E agora veñen cas prisas de última hora, cunha planificación absolutamente inexistente. Se analizamos brevemente a documentación, observamos graves problemas de coordinación e planificación. Falamos dunha actuación que é importante, como é a accesibilidade en barrios desfavorecidos, cun orzamento de 1 millón de euros. Pero resulta que fallan 265.000 euros, dos cales 180.000 se iban a financiar con un préstamo que é inexistente, que non está formalizado, que é por importe de 11 millóns de euros e que está sin aprobar a liquidación do ano 2021 e, por lo tanto, non o poden formalizar. Ese préstamo, ademais, financia gran parte dos investimentos en todo o orzamento, financia 10 millóns de euros en investimentos, están sin formalizar e teñen a liquidación sen aprobar. E o que temos agora é un expediente non que non teñen o crédito para poñer en marcha unha actuación tan importante como é a accesibilidade en barrios desfavorecidos por importe de 1 millón de euros. Esperamos que nos podan dar unha resposta clara sobre tamén esta situación que teñen neste expediente tan importante
para diversos barrios da cidade, e por estes motivos, por esta falla de desplanificación absoluta e de descontrol, ímonos a abster. Gracias. Turno de réplica, doña Marta. Sí, nada, moi breve. Bueno, en primeiro lugar, agradecer que non o fixen antes na primeira intervención as intervencións de Carmen Iglesias e de Almudena Vega e, por suposto, dar a benvida a Pedro Rey. Bueno, en segundo lugar, decir que en absoluto hai falla de traballo, ao contrario, estáse traballando arreo insistentemente en todas as áreas do Concello, no caso que nos ocupa na área de Economía e Facenda. O orzamento é algo vivo, o orzamento é algo que está xuxeito a cambios e non debemos de estigmatizar as modificacións orzamentarias. A peculiaridade da facenda pública local é que, de acordo coa normativa xeral, modificacións orzamentarias que afectan a diferentes áreas de gasto pois requiren vir ao pleno da Corporación Municipal para a súa tramitación. Non ocorre así, por exemplo, en outras administracións, como, por exemplo, a Xunta de Galicia, no que as modificacións orzamentarias pois non teñen que ir ao Parlamento de Galicia para a súa aprobación. Con isto quero decir que agradezo, como non podía ser de outra maneira, que os grupos municipais viabilicen a aprobación destas modificacións orzamentarias, pero tamén lles vou a decir que sempre cando existan condicións de urxencia polas que lles debamos de pedir e tramitar por urxencia algunha modificación orzamentaria, pois permítanme decirlles que yo vamos a solicitar e evidentemente pois entra dentro do seu ámbito de discreción aceptala ou non. Finalmente, decir que, simplemente unha breve referencia ao incremento que xa por segunda vez fixo referencia o concelleiro do Partido Popular dos gastos de persoal. O incremento que se produciu no capítulo de persoal veu motivado esencialmente pola subida salarial acordada polas leis dos orzamentos xerais do Estado e, como entenderán, de obligatoria, de aplicación obligatoria, e por outro lado tamén, como non podía ser de outra maneira, da posta en marcha da carreira profesional, cuxo convenio colectivo, cuxo acordo foi aprobado durante a legislatura anterior, pero que foi este goberno o que a puxo en marcha. Nada máis pola miña parte, gracias. Gracias, doña Goretti. Sí, non pensaba intervir de novo, pero primeiro, por un lado, explicacións insuficientes por parte da concelleira. Creo que o que debería de comprometerse aquí isto non vai volver a acontecer, a que non teñamos que volver a ter unha cuestión de urxencia, que sexa todo pois coa suficiente coordinación. Pero por outro lado, creo que paga a pena reparar nalgún momento na política de propaganda do Partido Popular, porque o compañeiro do Partido Popular acaba de dicir que a Xunta de Galiza é un exemplo de compromiso coa promoción da cidade fronte ao que fai o Concello. E o certo é que podíamos poñer cada quen de nós, das persoas que estamos aquí, pois unhas cantas cuestións de débedas ao Partido Popular, de deberes que ten que facer e que leva anos. Compromiso co Estatuto de Capitalidade, cero, non? Incremento, a pesar das reiteradas cuestións postas en riba da mesa e a necesidade asumida tamén polo Partido Popular de que ese estatuto quedou absolutamente desfasada, non? Prazas de residencia ou de centros de día, pois aí estamos, non? Esperando por elas, con parcelas cedidas no seu espazo, absolutamente nada. Claro, compromisos co consorcio para que realmente poida haber unha política de rehabilitación, ou sumámonos á política de propaganda e fume certo do alcalde e do Partido Socialista dicindo que van vir millóns e millóns, poñémonos na foto, pero logo 0 euros consignados a maiores para que o consorcio poida facer a súa política. Xa non digamos, pois claro, compromisos con outras infraestructuras, porque hai pouco iso celebrouse o 20º aniversario da Escola Oficial de Idiomas, pero continuamos sin ter ese novo centro, a pesar de que a Escola Oficial de Idiomas non cumpre nin os requisitos que a propia normativa galega da propia Xunta pois ten a respecto de laboratorios, de espazos, de lugares, pero nada, ou seja, continuamos igual, ou ampliación do Conservatorio de Música, para que hai espazo. Claro, logo chegamos, como sempre, aos actos de celebración do aniversario e dicimos, no, xa vai haber, xa cedemos, a ver quen cede a parcela, son parcelas cedidas que logo acaban ocupándose para outras cousas, porque nada en riba da mesa. Compromiso coa necesidade de que haxa un conservatorio de danza en Santiago de Compostela. Dicir, cousas que facer, que promocionar,
funcionar da cidade da Xunta de Galiza en Santiago de Compostela ten unhas cantas, pero ten algunhas, sobre todo, que son absolutamente escandalosas. De elas, todo o tema relacionado cas prazas de escolas públicas, cas prazas de residencia, cos centros de día, ou, eu creo que a máis importante, porque é un clamor, o tema do Estatuto de Capitalidade. Entón, non aproveitemos calquera cuestión para poñernos medallas. Ainda falta un ano para as eleccións. Moita calma. Moitas grazas. Doña María. Sí, de forma moi breve. Este grupo municipal sempre facilitará as urxencias, por suposto, están contempladas no regulamento, pero non lle chamemos urxencia a falta de planificación, son cousas diferentes. Traer un expediente por urxencia para aprobar unha factura neste pleno, que a factura entrou, ten data de registro de agosto de 2021, é falta de planificación, non é urxencia. Traer expedientes que non cumplen o período que hai establecido no regulamento para convocar a Comisión de Facenda, unha Comisión de Facenda tras outra, é falta de planificación, non é urxencia. Urxencia é traer 3 expedientes urxentes en Comisión de Facenda durante 4 anos, non traelos todos, señora Val. Por favor, non confunda unha cousa coa outra e non nos faga aos demais pois decir cousas que non son así. Gracias. Grazas, doña María. Don Ramón. Sí, bueno, di a conselleira que na Xunta de Galicia se fan modificacións de crédito, pero que terá que ver as modificacións de crédito que se fan na Xunta de Galicia que as que se fan no Concello? En segundo lugar, di que o aumento de gasto de persoal de 2,5 millóns de euros obedece a aplicación da Lei de Orzamentos do Estado aos aumentos dos salarios. Eso non é certo. O sea, quixeran os funcionarios que se aumentara 2,5 millóns de euros os salarios en tres anos. Nos o que plantexamos é que o Goberno ten unha continua desplanificación absoluta na xestión dos tributos dos cidadáns, porque, como sabemos, a liquidación do ano 2021 tiña que estar presentada o 1 de marzo. Estamos en abril e non se presentou nin se aprobou no Concello. E iso, pois, que supón? Pois supón que hoxe estemos aquí no Pleno tendo que modificar o orzamento que xa aprobamos tarde mal e arrastras no mes de marzo. Eso supón que, por exemplo, os barrios desfavorecidos que teñen un investimento de 1 millón de euros non se pode poñer en marcha porque hai que modificar o orzamento. Hai que dotalo de crédito porque fallan 250.000 euros, non temos ese crédito porque no orzamento puxemos que se financiaba cun préstamo de 10 millóns de euros, que, por certo, financia todos os investimentos prácticamente que están neste orzamento, que ha suposto un aumento da débeda para os veciños que cos 10 millóns do ano anterior supoñen un aumento de débeda de 20 millóns de euros, e resulta que o préstamo non está formalizado porque non temos feita a liquidación e estamos fora de prazo para aprobar a liquidación. Por lo tanto, oiga, unha reflexión deberían facer, deberían recoñecer que teñen unha situación de desxestión absoluta, e iso axudaría a que o Concello vaya mellor. E o mesmo ocorre co expediente do curso para a nova incorporación dos bombeiros, que está en licitación e non ten o crédito presupostario. Bueno, pois, non sei, eu creo que alguna reflexión haberá que facer, porque adxudicar un contrato que non ten crédito, pois, é unha cousa bastante extraña. E, por último, rematando o que decía a voceira do BNG, co Estatuto da Capitalidade, a Xunta de Galicia xa pon preto de 3 millóns de euros para a capitalidade en Santiago, que eu saiba, cando gobernou o bipartito non aumentou ese crédito. A Xunta de Galicia fai investimentos no Concello por importes moi altos. O último exemplo, a estación intermodal, financiada prácticamente pola Xunta de Galicia con 12 millóns de euros, e múltiples obras que está facendo no Concello. Gracias. Grazas, don Ramón. Bueno, entendo que procede a votación. Votamos o primeiro expediente, que é o suplemento de crédito número 2. Votos a favor? Grupo Socialista? Abstencións? Todos os demais. Repetimos a votación agora con relación ao punto número 4, que é o suplemento de crédito número 3. Don Jorge, pase, si quer. Bueno, é verdad que non pode. Espere un segundo, repetimos a votación. Sí, se inició. Votos a favor. Grupo Socialista.
Votos en contra, ninguén, abstencións, os demais grupos. Moitas grazas, don Jorge, pode pasar. Pasamos ao novo punto número 5, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito relativo ao camión de bombeiros. Desean intervir en este punto ou pasamos directamente á votación? Pasamos directamente á votación. Esperamos a que se sente... Sinto que non lle poidamos deixar o posto da esquina, pero o noso concelleiro ten un problema de altura para colocarse no medio. Isto non está concebido máis que para un tamaño estándar. Ben, entón, ordenamos a votación. Votos a favor do reconocimento. Novamente o Grupo Socialista. Abstencións. Todos os demais grupos. Bueno, pois moitas grazas a todas e a todos. Pasamos ao capítulo de control político, as proposicións presentadas por os diferentes grupos municipales. A primeira é a proposición presentada por Compostela Aberta para o fomento da Plaza de Abastos. Quen vai intervir? Don Xan Duro, cando vostede queira. Don Xan, moi bons días. Había unha proposta de debate conxunto. Se debatiría conxuntamente a proposición de Compostela Aberta coa proposición do BNG sobre a Alameda. En que orden desean intervir? Primeiro Compostela Aberta, que é a primeira presentada, efectivamente. Don Xan, cando vostede queira. Grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. Un placer tervos de novo diante, que a verdade estábamos bastante fartos de pantallas a estas alturas. Primeiro tamén saudar a Almudena Vega e agradecerlle a súa intervención en nome dos comerciantes da praza, no que lembremos que no mes de abril do ano 2021, do ano pasado, o Pleno da Corporación aprobaba unha proposición que presentou Compostela Aberta, na que se acordaba peonalizar a Praza de Mazarelos, implementando unha proposta consensuada e pautada do estacionamento de alta rotación para atender o mercado de abastos. Se aprobaba tamén facer un estudo dos usos e dos perfis da clientela do mercado de abastos para que pudiera servir de base para futuras medidas de promoción e de protección. E, por suposto, contemplaba diálogo, comunicación e participación do tecido veciñal, asociativo, comercial, universitario, hosteleiro e, en xeral, con toda a cidadanía. Insistimos no tema no pleno de setembro dese ano, con outra proposición na mesma liña que tamén foi aprobada, e, en resumen, con estas dúas iniciativas, o que procurábamos era dar resposta á demanda de avanzar na necesidade da humanización do ámbito do Arco de Mazarelos, que creo que en iso estamos todos de acordo, ao ser a única peza urbanística intramuros que continuaba a padecer a circulación libre de vehículos motorizados, pero tamén puñamos o foco nas necesidades do mercado de abastos e que o espazo para tránsito e estacionamento resultante atendera especialmente as súas necesidades e complementariamente tamén a da veciñanza residente. Propuñamos un número importante de prazas de aparcamento no plano que presentamos, que podrían ser para uso de residentes da zona histórica fora do horario da praza, e propuñamos instalar un sistema de sensorización desas novas plazas de estacionamento que permitiran ver os datos de ocupación en tempo real e evitar o tráfico parásito pola zona. Esta proposta debería ser complementada ca elaboración dun estudo pormenorizado para coñecer realmente cales son as dinámicas do mercado, os perfis do usuario, horarios, días de máis uso, etc., que permitira ter unha base, como dixen antes, para impulsar medidas de apoio. O Goberno Municipal non ten executado na súa totalidade ata o momento ningunha destas medidas, a pesar de estar aprobadas no Pleno desde hai case un ano. E o que sí levou adiante, lamentablemente, este Goberno foi unha nefasta implementación dunha boa idea. A mediados de febreiro promoveu a alarma e a indignación entre as persoas que traballan e que teñen os seus postos no mercado de abastos, como ben indicou Almudena, cunha presencia policial intimidante e, sobre todo, cunha posta en marcha de penalización totalmente caótica e falta de sentido. Realizada, ademais, con unha atitude que nos teñen acostumados dunha certa prepotencia, sin cumprir ningún dos puntos de diálogo, consenso e acordo que se pedía por parte de todos os grupos nese pleno municipal, e demoraron máis dun mes
en baixar do seu pedestal e levar adiante e corrixir esa implementación levando adiante algunha das medidas que aprobamos en xuño do 21. E nós creemos que isto é un desprezo a unha das ollas da cidade histórica como é o mercado de abastos, e vai no sentido contrario, por suposto, por aposta por este tipo de comercio pequeno de calidado que fai que as ruas da cidade estean máis vivas e que sexamos realmente singulares. Un ecosistema tremendamente frágil que necesita urxentemente dun plan de preservación do carácter singular do mercado de abastos. Ben saben que a praza é o destino máis visitado de Santiago despois da catedral e o que non pode caer en unha hipermasificación turística como mercados de outras cidades ben coñecidos que lle faga perder o seu carácter de servicio á cidadanía desta cidade. Por iso, compra actuar conjuntamente coa asociación e coa cooperativa para ver as necesidades, a mellora dos servicios, ordenar os fluxos turísticos e promocionar o funcionamento da praza. E ademais, ten que ser a dous niveis, un máis inmediato e outro máis a medio prazo, no relativo ás necesidades de estacionamento e mobilidade vinculadas ao mercado. No inmediato, teñen que consensuar coa asociación os horarios, ordenación e novos espazos de carga e descarga de mercaderías, que é realmente o que está dando problemas de funcionamento, así como optimizar o uso das novas zonas de estacionamento. Tamén é necesario facilitar un acceso peonil ao actual aparcadoiro de Belvís a través da Ruela da Tafona, facendo a máis accesible pois que a propia pendiente que se usa actualmente para acceder ao parking. E a medio prazo, sen dúbida, co horizonte posto no vencemento da concesión do parking de Praza Galicia, é necesario planificar, asumir a remodelación deste equipamento e incorporar a súa xestión a empresa municipal TUSA e de aí usalo como esa ferramenta imprescindible que facilita o estacionamento para os usuarios da Praza de Abasto e do conxunto do comercio do casco histórico. Por isto é porque volvemos a instar ao Concello pois que implemente correctamente os acordos do plenario de xuño de 2021, que execute ese acordo a parte sobre a elaboración do estudo detallado dos usos e perfis de clientela do mercado de abastos, planificar a solución da xestión e estudiar as medidas propostas pola asociación para organizar ese estacionamento. Gracias. Moitas grazas a vostede. Turno de intervencións para o bloque, doña Goretti. Sí, o certo é que ao final todo o mundo sabemos de que falamos cando falamos dos problemas da praza de abastos, non? Levámoslo aquí discutido unhas cantas veces. Sabemos que existe tamén unha diminución das vendas importante e que hai uns cambios relevantes que non comezaron agora. Sobre todo eses cambios sabemos que eran anteriores aos procesos de penalización de mazarelos, anteriores a toda unha serie de crises motivados por diferentes causas en que agora non imos a afondar. O tema é ir cara adiante, facer cuestións en positivo, tamén deixando claro pois que o Concello non está axudando, como ben dixo Almudena Vega, como debera, leva anos sin axudar como debera a Praza de Abastos. Porque, claro, todo o mundo sabemos que é un elemento dinamizador por excelencia, do produto fresco, de referencia, dese produto local, de proximidade. Claro, temos que considerar, por tanto, o que son as peticións, as prioridades deste colectivo como algo absolutamente central. Lembremos, como ben dixo Almudena, que aquí traballan 130 comerciantes, máis que hai 57 postos baleiros e 4 usados como almacén. Todo iso dá conta importante da crise que estamos a vivir. E claro, non vale, como sempre, botar contas e dicir as cifras. Os sábados vai moita xente á praza, mirade a rotación de vehículos dos sábados, magnífica e tal, pero claro, a xente non dá vivido dun día só o ano. Entón, eu pidolle tamén aos membros desta corporación que non vayan á praza só os sábados, que intenten achegarse en algún momento, desde o Concello está próximo, pois iso, un martes, un mércores, mesmo un xoves, para ver cal é a situación agora e cal era pois hai 20 anos. Entón estamos nun momento que é un punto de inflexión. Ou temos que decir que sí, ou claro, non vale decir xa existe unha cooperativa, xa existe quen a xestiona, aquí nos despreocupámonos disto que acontece e ao mesmo tempo que nos despreocupamos da praza, que xa de por sí é importante e é un ben a preservar, despreocupámonos do comercio da cidade histórica, porque todo repercute. Se non conseguimos que ese sexa un elemento de dinamización, ao final, pois está todo relacionado. E por iso, despois de falar co colectivo en diferentes ocasións, nos propomos
temos varias cuestións na nosa moción, comezando por un plan de dinamización de compras, con esa fórmula dos bonos corazón que funcionou noutros casos, acompañado dunha campaña de difusión para que a xente vexa ese atractivo de ir a facer esa compra de produto fresco, saudável, de produto de proximidade. E logo intentar buscar cales son esas fórmulas, esas alternativas para o aparcadoiro, non? O que non vale, e aquí sí que o temos que deixar claro, é primeiro implementamos as medidas e logo falamos cas persoas afectadas, non? Nos acreditamos, dixémolo aquí e volverémolo a dicir as veces que faga falta, que é preciso reducir o tráfico e evitalo polo Arco de Mazarelos. Nos coincidimos con iso. Agora, o problema é que hai que poñer solucións, alternativas, hai que poñer propostas en riba da mesa que camiñen para aí. E entón, claro, hai algunha importante en que parece que estamos todo o mundo de acordo, pero que se comece a traballar por iso, recuperar a concesión do aparcadoiro da Praza de Galiza, encargar todos os informes xurídicos e económicos, ir traballando niso para que do 2025 sexa unha realidade, pero tamén realizar ese proxecto de aparcadoiro soterrado de xestión pública en Belvís, que está no plan especial de Belvís. Polo menos unha vez que se faga o proxecto, logo mirarase se o proxecto di que iso non é factível, tal, pero en principio o proxecto debería ser factível, está no plan especial, xa no anterior mandato puxemos en riba da mesa en varias negociacións e dixos en os que se ia facer, que estaba aí, pero logo ao final non é unha realidade. É estudar outras posibilidades e outras melloras que se poden ir facendo xa, buscar a posibilidade de dotar de prazas de aparcadoiro na rúa Vise da Cerca, nese horario de apertura do mercado de abastos, hai espazo suficiente porque hai varios lugares onde hai espazo para varios autobuses, ao mellor por reducindo iso e facendo algún, poñer consignas, intentar mellorar o que é a ruela da Tafona. Hai unha serie de cuestións que se puxeron en riba da mesa e tendo en conta a necesidade de preservar o patrimonio, tendo en conta a necesidade de reducir ese tráfico, máis ao mesmo tempo dando alternativas para que a xente poida acudir á Praza de Abastos e, sobre todo, non poñéndonos de costas ou non poñéndonos de perfil. Ás veces é algo que facemos como que este problema deles e, non sei, ás veces dá a impresión que hai xente que prefire que a praza desapareza. Porque, claro, o tema non é simplemente o que dicimos, senón o que facemos. Entón, por favor, a chamada de atención que están dando nestes momentos os comerciantes é o suficientemente importante como para que digamos hai que dedicarlle aquí pararse e ver se estamos facendo todo o que podemos facer. Desde logo, desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que non, traemos unhas propostas, poderían ser outras, pero temos que avanzar. Moitas grazas, doña Goretti, polo Grupo Popular. Don José Antonio. Pues muchas gracias, alcalde. Perdón. Bueno, me encanta saludarles también a todos ustedes. Desde luego saludo a Carmen Iglesias Vázquez, perdón, y a Almudena Vega Guillén, una placera que ha hecho un diagnóstico, a mi juicio, magnífico de cuál es la situación de este lugar tan absurdamente peculiar para nuestra ciudad e importante. Bueno, nadie puede estar más de acuerdo que nosotros en la necesidad de apoyar y proteger con decisión la actividad económica que se realiza en la Plaza de Abastos, que tras años difíciles necesita un empujón para remontar el vuelo y continuar interpretando con acierto los requerimientos de la ciudadanía respecto a la distribución, comercialización y consumo de alimentos frescos, que hay que recordar que son el 60% de los que se consumen en toda la ciudad se venden ahí. En este marco es momento de pensar qué comercio queremos, uno que priorice las calles vacías con una riqueza que se va fuera de nuestras ciudades o uno que lucha por mantener vivo nuestro casco histórico. La Plaza de Abastos forma parte de nuestra identidad como ciudad y es sin duda el mejor escaparate para nuestros productos que generan riqueza en Santiago, no como los formatos basados en grandes portales de venta online o grandes superficies comerciales. Apoyar la plaza estaría fuera de toda duda si consideramos también aspectos culturales, sociales e incluso nostálgicos. Sin embargo, su continuidad en el tiempo está cada vez más ligada a su viabilidad económica y al atractivo comercial que la convierte en un formato cómodo para comprar, original y desde luego diferenciado del resto. En este sentido, aprovechando la presentación de las proposiciones de Compostela Berta y BNG, les hemos hecho llegar unas enmiendas que entendemos que vienen a incidir en varios aspectos a nuestro juicio importantes. Coincidimos en la necesidad de implementar correctamente los acuerdos de junio del 20, abril y septiembre del 21, algo a lo que los señores del grupo de gobierno nos tienen poco o nada acostumbrados.
A propósito, en el texto de Compostela Aberta se incluye una errata y se habla por error de junio del 21. Dicho acuerdo del 20 se incluía una enmienda de nuestro grupo en lo relativo a la humanización y peatonalización del ámbito de la Plaza de Mazarelos, donde sugeríamos la oportunidad de realizar un estudio previo de la afectación de esa medida que identifique y pondere los problemas de servicio y de movilidad que traería consigo su implantación. Desde luego, de haberse hecho, nos hubiésemos ahorrado bastantes problemas. Sin duda, en lo relativo al servicio de la Plaza de Abastos, en todos los diagnósticos emerge la cuestión de la dificultad del aparcamiento como un hándicap para su desarrollo comercial. Por ello, ya en enero del 20, nuestro portavoz presentaba en este mismo pleno una proposición que defendía la oportunidad y necesidad de rescatar el parking de Plaza de Galicia para servir de apoyo a la actividad del comercio de proximidad y, desde luego, de la propia Plaza de Abastos. En una de las proposiciones que ahora debatimos se habla de construir un proyecto de aparcamiento subterráneo en Belvís, ya contemplado efectivamente en el plan especial. Desde luego no nos oponemos, pero entendemos que, dado que el aparcamiento es un problema global de nuestra ciudad, necesitaríamos partir de una estrategia global donde se priorizasen aquellos proyectos. Nosotros mismos en algún momento hemos traído a esta sesión de plenos la posibilidad y oportunidad de construir uno en el Campus Sur, donde, como digo, se prioricen aquellos más urgentes y necesarios, ya que no resulta posible construirlos todos. En este sentido, tal vez lo más realista sería rescatar el de Plaza de Galicia. Junto a la eliminación de obstáculos, la Plaza de Abastos necesita también acciones de apoyo y dinamización, que la pongan en valor. En este sentido, nos manifiesta algunas dudas fiarlo todo solo a los llamados programas de bono corazón. Pensamos que hay que ser más ambiciosos y completar esto, trabajando con la cooperativa de la plaza con un completo plan de dinamización y sensibilización social que sirva para potenciar y poner en valor la actividad comercial de la plaza, la importancia económica del consumo de proximidad, desde luego buscar nuevos públicos y también realizar nuevos y novedosos sistemas de venta para, como digo, esos nuevos públicos, ¿no? En este sentido, las enmiendas de modificación y sustitución que les hemos hecho llegar a los proponentes y que por economía de tiempo no reproduzco, lo que vienen es un poco a reafirmar esto que les he presentado. Muchas gracias. Muchas gracias, don José Antonio. Don Gonzalo Muñoz. Sí. Don Gonzalo. Bos días, alcalde, compañeiras, compañeiros de corporación. Un saúdo neste caso pois a Almudena Vega, a Carme Iglesias e tamén pois neste caso darlle a benvida nesta reintré de Pedro Rey, que xa fomos pois compañeiros na anterior corporación. Neste caso, vexo que nestas dúas proposicións pois estamos a falar de mobilidade e da xestión pura e dura en si do mercado de abastos. Eu nesta primeira pois intervención voume ceñir sobre todo pois o tema de mobilidade, non? Compre en primeiro lugar lembrar pois que o Grupo Municipal Socialista licitou e deixou en riba da mesa o PEMUS no ano 2011. Posteriormente, o Grupo Popular aprobou dito plan no ano 2012. Entre os anos 2015 e 2019, neste caso o Grupo de Compostela Aberta, goberna neste Concello cun PEMUS pendente de aplicación. Cabe resaltar que un dos eixos principais era, vou citar neste caso textualmente, pecho total do casco antigo coa prohibición de acceso motorizado á praciña da Universidade e Praza de Mazarelos. A vista de todo este proceso, creo que non é preciso pois aclarar o que fixeron vostedes, neste caso pois nada, non? Chegados a este punto, é importante lembrar pois a condición que ostentamos de cidade de patrimonio, non? En este caso particular, engadir pois que este entorno alberga a única entrada orixinal que a día de hoxe mantén a cidade. Con este proceso que fixemos este Grupo Municipal Socialista de peonalización, a maiores de recuperar espazos para uso e disfrute de toda a veciñanza, turistas, estudantes, eliminouse o paso de máis de 3.000 vehículos diarios, como se ten neste caso pois conquerido, non? Algo que non logro comprender por ser público e notorio é esa afirmación pois que se fai de falta de diálogo, non?
Aquí conxugáronse distintas sensibilidades. Por un lado, que a veciñanza da zona do casco histórico, que quería prazas de estacionamento, algunhas delas 24 horas, como así se fixo, cos decanos das facultades de Historia e Filosofía, que, por certo, é o centro de traballo con máis usuarios de todo o casco histórico, e que agora estánse a congratular coa imaxe das alumnas e alumnos movéndose e disfrutando dun espazo sen vehículos, tamén neste caso coa xerencia e presidencia da cooperativa da Praza de Abastos, donde xunto con todos os axentes implicados logrouse encaixar nun espazo tan reducido como a Praza de San Fiz e a travesía da Universidade todas as súas peticións. Dada a súa labor de fiscalización a este grupo de goberno, sabe perfectamente que este traballo vense desenvolvendo dende fai tempo, onde a toma e análisis dos datos foi fundamental, centrado principalmente nos datos de ocupación do aparcadoiro de Belvís, a rotación das prazas de hora e uso do transporte público. Pois ben, no caso do aparcadoiro de Belvís é notorio o seu incremento os sábados pola mañá, no que a pesar de completar en momentos puntuais, cabe dicir que esos momentos puntuais coinciden que a última hora da mañá onde os usuarios do mercado de abastos estánse a mesturar con aquelas persoas que estacionan ali tanto para desfrutar da restauración que se fai nos locais da zona, tamén incluso a xente que acude neste caso ás actividades deportivas programadas no campo de Belvís. No caso das prazas de rotación do sistema de hora, os datos son máis clarificadores se cabe, onde o día de máis rotación son os sábados, día de especial incidencia na praza de Abastos. Así, por exemplo, se estamos a falar de un lunes, a 100 os sábados, o cal damos así resposta a unha das peticións por parte da xerencia da cooperativa e da presidencia, que o que querían era unha alta rotación neste caso para os usuarios. Importante tamén dicir o que está a acontecer co transporte público, que non é alleo a esta situación, dado que, por exemplo, na última fase de implementación dentro do mes de febreiro, os usuarios do transporte urbano chegaron a 1000 na parada da Virxen da Cerca. Cabe destacar que se estamos a falar que un xoves, un venres, estamos a falar de 1200, 1300 personas, cando son días laborables, que a xente vai aos seus traballos, realmente un sábado é cando vai a xente ali. Cando fala desta nefasta implementación, quero seguir máis lonxe que os datos mencionados amosan a súa equivocación, a pesar disso... Don Gonzalo, vaya rematando, por favor. Remato. Gustaríame nada máis que dicir eso, cando se fala na exposición tamén de motivos que a policía está a intimidar, non. A policía non intimida. A policía municipal desenvolve o seu traballo, informa e colabora e, obviamente, se alguén infrinxe as distintas normas é cando ten que verse obrigado a sancionar. Moitas grazas, don Gonzalo. Turno de réplica. Continuamos, don Xan. Grazas, alcalde. Pois, señor concelleiro, realmente facer unha penalización é moi sinxelo, é simplemente colocar cartéis de prohibido e queda a penalización feita. O difícil e o complexo é facela, cando menos con un mínimo consenso ca xente afectada directamente. Dicimos falta de diálogo. Por que o dicimos? Pois porque acaba de afirmalo aquí a representante dos praceiros, que non existe ese diálogo, e nos contactos que temos habitualmente cos colectivos afectados, pois todos existen nese punto. Que teñen que entender a súa interpretación do diálogo non é maniobrar entre os veciños intentando facer o que lle das gana e enredando e aplicando ese trilerismo político que nos teñen acostumbados. Dialogar é sentarse con todas as partes e chegar a un consenso, ese é o diálogo. Outro é xogo político rayando no cutre. Eu son usuario da praza, non falo por oídas, nin falo polo que me conta. Son usuario andando, son usuario en bicicleta e son usuario a veces no propio coche. E teño que dicir que independentemente, tendo en conta os horarios que usas, en xeral por aparcar nunca tuve un problema. E o que máis se queixan non é tanto o aparcamento como a xestión da carga e descarga.
e do suministro de materiais que ten a praza, porque evidentemente son espazos moi pequenos, as casetas non teñen neveras grandes para poder manter o produto e necesitan un fluxo constante de vehículos. Eso o que hai que solucionar. Aínda que vexo que asume perfectamente o noso argumentario, o agradezo e felicito polo mesmo, pero quedanlle detalles por aplicar. Eu non entendo, nin lle atopo en explicación a que se permita aparcar para servizo da praza hasta as 2 do mediodía na praza de San Finz e logo a partir das 8 da tarde para os veciños, os residentes de casco histórico. Por que non se lle permite aos residentes do casco histórico, unha vez que se fai uso de automóvil nesa praza, permítalle a partir das 2 da tarde, e así a xente ten unha posibilidade ou máis facilidade para usar o vehículo. Esas 4 horas ou 5 horas que deixamos sin vehículos a praza non aporta nada a conservación de patrimonio, pero sí que dificulta moito a vida no casco histórico. Sobre a moción do BNG, en xeral concordamos, casi todo, excepto un punto, o do parking de Belvís. Nos opoñémonos rotundamente a excavar o parque de Belvís, é un parque patrimonial, histórico, é moi complexa a xestión das saídas e entradas no parking como para aumentar aínda a capacidade que poda ter. Para facer esa obra probablemente tiña que ser unha concesión privada, co cal, pois, vendo as últimas experiencias, por exemplo, do Chus, non creo que sea o máis acaído, e porque tamén temos unha serie de parkings lamentablemente privados ao redor e a posibilidade de recuperar o da Praza Galicia, que tamén inclúen na súa moción. Entón eu pediríalles poder votar por puntos a súa moción para poder axustar as distintas opinións. E o Partido Popular, e xa remato, alcalde, deme un segundo, eu creo que deberíamos instarnos a nós mesmos como grupos municipais a facer emendas cando aporte algo ou cambie algo en aras ao consenso, a chegar a consensos. E as súas emendas son, pois, de forma, máis que de fondo, son de estilo, non aportan nada novo á corda. A verdade resulta moi indiferente aceptarllas ou non, porque non cambia nada. Pero xa que estamos de novo todas xuntas para celebrar este evento, pois voullas aceptar. E confiando que no futuro as emendas poñan o foco nos acordos e non na literatura. Perdón, alcalde. Non, sei que vostede normalmente é moi metido no tempo, pero non é ese o caso. Moitas grazas. Don José Antonio. Perdón, doña Goretti. É que con o Partido Popular xa me despisto, doña Goretti, perdón. Ben, a verdade é que me causou unha impresión un pouco desalentadora a intervención do concelleiro, porque, claro, céntrase única e exclusivamente en 4 cuestións sobre mobilidade e en relatarnos de onde vimos. Claro, o peche total ao casco antigo de mobilidade que pon o PEMUS, xa se sabe que hai algunhas excepcións, porque ia haber non carga e descarga ou ia haber posibilidade de entrar non ao casco antigo para determinados usos, para determinados temas. Entón, o problema é que temos que decidir cales, en que horario e onde. Entón, se en iso estamos todo o mundo de acordo. O problema que non estamos de acordo é en como se fai e en se esas alternativas son suficientes. E vostedes fixeron cambios e mudanzas en que esas alternativas foron suficientes despois de implementar as medidas. E despois de implementar as medidas vamos a poñer dunha maneira un pouco caótica, porque eu aquí falaba Almudena de que 23 sinais. Eu cando cheguei a contar 17 xa parei. O certo é que son a loucura. Ou seja, ao final saber onde, como podes aparcar. Entón, claro, entre as cámaras e os sinais de aquí, realmente farán algo pola humanización, pero isto é unha complicación. Eu creo que é necesario tamén que fagan algo de autocrítica. Cando teñen o mercado de abastos en pé de guerra con moita xente enfadada, pois debe ser porque moito diálogo non houbo. Imos deixalo aí, non? E logo, claro, eu creo que falar de que hai que ter en conta pois todos o resto das cuestións, sí, pero tamén hai que ter en conta si queremos que o mercado de abastos continúe funcionando como unha peza fundamental ou non, si o sabemos. Claro, si pensamos que dá igual e que eles que se busquen a vida, pois xa se mirará, pero o certo é que o que din, porque insisto, non vale mirar só os datos dos sábados, hai que mirar os datos dos outros días da semana. E logo, a respecto xa do parking de Belvís, os sábados están moitas veces cheo. Vamos, eu paso e subo por ali polas trompas moitas veces e hai moitas veces en que está cheo. E aquí o único que se pide, digo tamén a respecto do que comentou Xanduro, é que se realice o proxecto, que se mire se iso é factível. E foi algo que se comprometera xa o alcalde anterior, xa Martiño Noriega dixera que sí, estudar se é factível. É exactamente igual que o que pedimos aquí. O sea, realizar o proxecto para ver se é factível, mirar se iso é factível, e que sexa, por suposto, de xestión pública. Nós non entendemos que iso, claro, por suposto, se ao final iso ten que ser unha
concesión privada, non imos a ningures con iso. Entendemos que é fundamental o de recuperar a Praza de Galiza, pero creemos que si esta é unha opción, habería que explorala. O que pensaba o plan especial era que todo fose soterrado e non fose justamente en superficie, non? Que é o que non ten lógica. E logo vou coincidir tamén co que dixo Xan a respecto das emendas, porque as emendas que fai o Partido Popular prácticamente deixa o mesmo, o único, que fon valorando a inclusión e logo que se terán en conta no resto das cuestións que pasen na cidade. Ao final, pois acaba sendo tamén o mesmo e tamén nós, en aras do consenso, tamén imos aceptar as emendas do Partido Popular, entendendo que prácticamente recollen pois todo o que nós dicíamos, simplemente poñéndolle un matiz mínimo. E tamén admitimos votar por puntos estas propostas. Gracias, don José Antonio. Muchas gracias, alcalde. Bueno, pues mire usted, no son tan inocentes los textos cuando uno se emplea en verlo con cierta objetividad. Este grupo lo que se caracteriza por algo es por la búsqueda constante de consensos, y cuando ustedes, la izquierda militante de este pleno, pues tiende a tener puntos de vista divergentes o que quizás no convergen de la manera, pues nosotros hacemos una labor de puente y facilitamos que ustedes no se lleven mal y puedan aprobarlo. Hay una pequeña diferencia, señora San Martín, en relación a su propuesta de resolución y nuestra enmienda. Usted habla de realizar el proyecto del parking de Belvís. Como somos conscientes de la actitud militante ecologista de Compostela Aberta, pues nosotros sugerimos que en lugar de realizar el proyecto se elabore un estudio, ¿no? que lo que permite ese puente, y lo que facilita, pues en cualquier caso, es que podamos aprobar esto por unanimidad, tengamos a la plaza, bueno, no es el PSOE, evidentemente, pero tengamos, cuanto menos yo al PSOE le dejo siempre en una segunda línea, ¿no? Porque es verdad que en esto no tiende a recoger los guantes que le lanza la ciudadanía, ¿no? Porque es verdad lo que decía el señor Duro, yo concuerdo con esto, y también la señora San Martín, que si algo nos ha dicho la placera que ha venido aquí, es un diagnóstico magnífico de la realidad de la plaza, una realidad que pone en peligro un elemento tan absolutamente tradicional e importante para nuestra ciudad como, insisto, es la Plaza de Abastos. Quiero también agradecer a la señora San Martín que recoja nuestras propuestas, se haga eco de ellas y las haga propias, y yo se lo agradezco mucho porque rescatar el parking de Plaza de Galicia era una magnífica oportunidad para esta ciudad, para potenciar el comercio de proximidad y desde luego el de Plaza de Abastos, y yo le agradezco mucho que se haga eco de esto, lo convierta en su bandera, y señora San Martín, en esa batalla nos encontrará con usted. En cualquier caso, ya para terminar y no alargarme más, yo lamento que el concejal de tráfico, como también han dicho mis compañeros de oposición hace un segundo, no se haga eco, y el grupo de gobierno le secunde, no se hagan eco de una realidad que, como decíamos antes, es cuanto menos anunciadora de terribles sucesos, ¿no? La Plaza de Abastos necesita ser apoyada con absoluta rotundidad. Como decíamos también, es un elemento de imagen corporativa de la ciudad, pero también es un elemento comercial de suma importancia. Por tanto, yo creo que cuanto menos tengan ustedes la elegancia de agradecerle, que no lo hizo en su intervención, a la placera sus reflexiones, pónganse a su disposición, trabajen con la cooperativa de la Plaza de Abastos para convertir ese elemento en algo mejor de lo que ahora es. Muchas gracias. Gracias. Con permiso de don Gonzalo Bollés a contestar eu. Mire, a Plaza de Abastos é un elemento fundamental da cidade que leva 30 anos en crisis permanente, utilizando a palabra crisis como un proceso de cambio permanente que se ven prolongando desde hai máis de 30 anos. E moitas das cuestións que se din agora se dixeron hai 20 anos, se dixeron hai 25. A plaza foi evolucionando, eu creo que hoxe é unha plaza moderna, transformada, con un servicio de gran calidad, e para este goberno municipal e para os anteriores sempre foi unha referencia absolutamente fundamental. É verdad que a plaza veu sufrindo de forma moi intensa as consecuencias da pandemia, non tanto porque o consumo de alimentos baixara, canto porque perdeu un cliente fundamental que foi a hostelería e o turismo, que, lóxicamente, afecta as ventas da plaza. En ese sentido, desde o Concello, articulamos políticas de apoio. Unha delas é o bono parking, por exemplo. Na Plaza de Abastos se lle dá tickets de parking gratuitos ás persoas que fan as súas compras. É verdad que no diálogo coa plaza temos un problema, sobre todo nos últimos tempos, que todos conocemos, inda que pretendamos ignorar, que é unha certa crisis entre a cooperativa e unha asociación que é a Suca. Nos negociamos coa cooperativa e todos os temas se acordaron coa cooperativa. Logo houve un conflito con a Suca.
Nas últimas reunións que tuvemos, concretamente o 8 de marzo, na que participaron a Cooperativa e a Suca, se adoptaron determinados acordos. Un deles é ampliar o horario de carga e descarga desde as 6 da mañán hasta as 21 horas. Outra é habilitar a plaza de Irmán Gómez. Outra é poñer en marcha os bonos corazón, inicialmente para o mes de setembro, agora se nos pide que o anticipemos ao mes de xuño. Por lo tanto, hai un proceso de diálogo e de apoio permanente. Tamén se acordou encargar un estudio para o futuro da plaza, de clientela, de todo, e ver cales son as súas perspectivas. Como queda pouco tempo, vou ir telegráficamente. Parking da Plaza de Galicia, todos temos claro que o máis probable que haya que mantelo e que o deba xestionar o Concello a través da empresa pública TUSA. Por lo tanto, eu creo que ese non é motivo de debate. Aparcamento de Virxenda cerca, non o vemos. Hai máis de 30 anos que se suprimeu ese aparcamento, é unha vía troncal de tráfico, autobuses, pasan por aí o 70% do transporte público da cidade. É moi complexo pensar en deixar ali unhas plazas de aparcamento poucas que xenerarían unha gran confusión e grandes problemas. De feito, hai máis de 30 anos que se suprimeu ese aparcamento e ninguén o cuestiona. Un parque de Belvis é moi complicado. Nos estamos dando voltas. Ten razón don Xan, a entrada e a salida hai que facela a través do parque de Belvis, porque desde a Tafona é imposible. Eso é un problema, e eu tampouco vexo outra solución máis que fora a través dun sistema concesional. Por lo tanto, realmente eu recoñezo que teño enormes dúbidas sobre a súa viabilidade, a súa operatividade e as consecuencias que tería sobre o parque de Belvis. Por lo tanto, remato xa dicindo unha cousa. Todo o mundo ten opinións, todo o mundo o faría moito mellor que nós, pero os únicos que peatonalizamos a Plaza de Mazarelos foi este goberno. E, sin máis, nós nos imos a abster. Díganme vostedes como queren que votemos. Por puntos. Entón, votamos por puntos. A de Compostela Aberta, empezamos por puntos ou desean? Compostela Aberta. Acepta as enmendas? Ben, entón, para que nos aclaremos, vamos a ver das enmendas que presenta... É dicir, entendo que serían os puntos tal como están formulados na enmenda de sustitución do Partido Popular. Na enmenda de sustitución do Partido Popular. Eso con relación á primeira que imos a votar, que é a de Compostela Aberta. Entón, señor secretario, ordena a votación de... Sí. Un segundo por sí. O tema esta da votación, o punto 2 da proposición do BNG recolle 3 apartados a leite. No, pero digo, estamos ora coa súa. Ora estamos coa súa coa enmenda do Partido Popular, que vostede aceptou. No, pero espere, que depois coa súa entramos despois. Ora estamos coa DCA, que a proposta DCA cos 5 puntos do Partido Popular. É así. Don Xan, o temos claro? Non. Sí, pero un segundo acaba de decir don Xan. No, pero entón que aceptan da enmenda do Partido Popular sobre a proposición de CA? Bueno, entón estaba eu ben. A votación é, primeiro punto, proposición de Compostela Aberta cos 5 puntos propostos polo Partido Popular. Votos a favor? Votos a favor deste punto. Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. Abstencións? Abstencións, Grupo Socialista. E agora vamos a do BNG. A do BNG, o Partido Popular formula 4 puntos. A do BNG ten 3. A ver, entón, cal é o punto onde hai que votar? O número 2, que é encargar os informes xurídicos e económicos para recuperar ao público a concesión do aparcadoiro de Gala. É ese.
No, claro que hai outra. É dicir, entón o que votaríamos separado, non, xa o teño, é a do PP. Perfecto. Vale, perfecto. Entón votamos os puntos 1, 3 e 4 da emenda do PP. Votos a favor dos puntos 1, 3 e 4 da emenda do PP. Compostela Aberta, Bloque, Partido Popular. Abstencións, Grupo Socialista. E ora votamos o punto 2 da emenda do Partido Popular. Votos a favor, Partido Popular e Bloque. Votos en contra, non hai, abstencións. Ben, perfecto. Queda sustanciado estos puntos. Pasamos a continuación a seguinte proposición que é formulada polo Partido Popular para a formalización dun plan que reduza a extensión e os efectos negativos. Non, me saltei. É a proposición presentada polo Grupo Popular para a adopción de medidas de mellora do aparcamento público. Quen vai defender esa cuestión? Don Alejandro. Yo mismo, alcalde, gracias, buenos días. Damos, lógicamente, la bienvenida, se la doy de manera especial a Pedro Rey, y en el caso del resto de las compañeras y compañeros no es necesario porque les tenía muy presente, aunque estuvieran en la distancia. Pero bueno, también se la doy. Bueno, en materia de movilidad, el Grupo Popular está muy anclado al principio del realismo, ¿no? Quiero decir que desde posiciones de izquierdas, bueno, se pretende la utopía y se pretende, pues al final, que todos resolvamos las relaciones de movilidad a través de lo que se conocen como los métodos blandos, pues a pie, en bicicleta o como seres alados, pero esto no siempre es posible, no es viable la utopía. Y el principio del realismo a lo que nos lleva es a reconocer pues unas necesidades de aparcamiento, unas necesidades de aparcamiento que a su vez nos llevan a ponerlas en la agenda pública municipal y también pues en la agenda presupuestaria. Tengo comentado en muchas ocasiones que el mercado por lo general asigna bien los bienes y servicios. Uno tiene que comprar una camisa y no viene al ayuntamiento, o tiene que comprar una barra de pan y no viene al ayuntamiento, o a un poder público. Esto lo asigna el mercado con unos precios razonables, pero en ocasiones se producen fallos de mercado y esos fallos pues son especialmente graves pues cuando afectan pues a un bien preferente y a un bien escaso como es el aparcamiento, ¿no? De ahí que se justifique, incluso desde una posición de centro-derecha, pues la intervención pública. La existencia de aparcamientos también es muy importante para racionalizar lo que es la movilidad y para evitar pues la congestión y para evitar lo que es el tráfico parásito. Así las cosas, nosotros planteamos 5 cuestiones. En primer lugar, entendemos que es necesario hacer un buen diagnóstico y caracterizar las necesidades de aparcamiento, tanto para los propios, para los residentes, como para aquellas personas pues que viven en el área funcional de Santiago, como para los que vienen de fuera, dada la condición de capitalidad de Santiago, a hacer gestiones, como también, por supuesto, pues para los turistas que nos visitan. Y que además es necesario conocer con detalle, bueno, pues cuáles son los motivos por los cuales la gente necesita aparcar, porque en función de cuál sea la tipología del usuario y sus motivos, pues así se pueden diseñar mejor o peor unas políticas de aparcamiento. Ya concretamente entendemos que es necesario mejorar los criterios de adscripción de determinadas calles a determinadas zonas de aparcamiento reservado, ¿no? Bueno, esta es una oferta, la del aparcamiento reservado a residentes, que se empezó a implantar en Santiago ya hace unos cuantos lustros. En el año 2011, ya con un gobierno del PP, se hizo una reforma que yo creo que mejoró lo que era la equidad y la racionalidad de aquel reparto, pero todavía yo creo que hay situaciones susceptibles de ser mejoradas, ¿no? Estos días conocíamos la reivindicación pues de algunos vecinos de Rodríguez de Biguri que no entendían porque viviendo pues justo enfrente del área de residentes de Altiboya pues no podían dejar sus vehículos allí. Parece ser que finalmente pues se va a resolver esa situación, pero esa adscripción a veces un tanto arbitraria de calles a zonas de residentes, bueno, pues se sigue manteniendo en Santiago, de tal manera que sería necesario revisar esas adscripciones. Ya un problema añadido es el de la optimización de las plazas de aparcamiento en zonas de residentes, porque vemos todos los días, bueno, que hay un porcentaje que puede rondar pues el 30% de plazas libres. Nosotros entendemos que efectivamente que hay que dar prioridad al residente, pero oye, cuando la plaza está libre habrá que buscar un mecanismo para que la puedan utilizar otros usuarios. Yo recuerdo que cuando
que cuando ensayamos en el 2015 el proyecto Aparcar, una de las soluciones que se vislumbraban y que eran relativamente factibles era precisamente una solución para optimizar esas plazas de aparcamiento en zonas de residentes, de tal manera que cuando no lo utilizara el residente, lo pudiera utilizar el público general, o se pudieran atribuir permisos de aparcamiento en función de la tipología del usuario, ¿no? En cuarto lugar, lo que planteamos es que se aborde una programación de los nuevos aparcamientos que son necesarios en Santiago. En este punto tengo que agradecer una vez más la unidad de acción de la izquierda en torno a la derecha, que saben que me motiva muchísimo, y que todos los grupos municipales, sobre todo, bueno, los dos grupos de izquierdas, en fin, de la izquierda más clara y contundente, se hayan sumado a la idea del rescate del aparcamiento de la Plaza de Galicia. Pero junto a esta idea, pues está también la de crear pues aparcamientos disuasorios. Se ha hablado pues de aparcamientos disuasorios pues en la zona de San Lázaro, en el crucero de La Coruña, y por supuesto está también la idea pues de construir aparcamientos, bueno, ex novo, pues nosotros dejamos el anteproyecto, me acumulo el tiempo, alcalde, dejamos el anteproyecto del Campus Sur, y se habla, pues también habla el BNG pues del aparcamiento de Belví, y se manejan otras opciones de aparcamiento. Y en último lugar, lo que sí plantearíamos es la aplicación, como decía antes, ya lo apuntaba, de las nuevas tecnologías a la gestión del tráfico y a la optimización del aparcamiento. Nos estamos gastando un montón de millones de euros en el proyecto SMART, bueno, y es de esperar pues que alguna solución en este sentido también se plantee. En definitiva, como decía al principio, de lo que se trata es de situar la necesidad de aparcamiento a precios asequibles, y en este caso no hay problema en que la gestión sea pública, de situar esa necesidad en la agenda política y, si es el caso, en la agenda presupuestaria de la ciudad de Santiago. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Abrimos los turnos de intervencións. Doña Navia vai intervir. Sí. Doña Navia. Ben, moi bo día, compañeiros, compañeiras de corporación, saudar tamén as intervencións feitas polas nosas veciñas ao inicio do pleno e, por suposto, darlle a benvida a Pedro Rei. Ben, sobre esta proposta, pois, efectivamente, como xa é coñecido, o BNG defende o modelo de mobilidade que tamén coincide co que se defende desde os colectivos sociais, que prioriza pois as persoas que van a pé en bici, e logo, pois, o transporte público, que require unha mellora para que funcione, todo iso xa o sabemos, e logo, pois, en último lugar, os vehículos privados. E isto non é unha deducción lóxica matemática formal, pero case como unha consecuencia lóxica, ou cando menos como unha consecuencia empírica, este modelo pois require que haxa onde deixar o coche. Iso é así. Entón, pois, tamén coincidindo coas demandas da veciñanza e co analizado no contexto das xuntanzas da Axenda Urbana tamén recentemente, pois isto pois require a existencia de máis prazas de aparcamento a prezos asequibles para que as persoas poidan deixar o coche, facer os recados ou continuar o seu traxecto a pé por outro ou con outros medios máis sostibles. Sen ánimo de estenderme no tempo, aquí o Grupo Popular trae a proposta de estudar diversas medidas dirixidas a mellorar o aparcamento público e a planificar a mobilidade sustentable. Parecennos razoables que se estuden estas cuestións, e sen máis, pois, o BNG apoiará esta proposición. Moitas grazas, doña Navia. Don Jorge, moi bons días. Moi bons días a todos e a todas. Darlle a benvida a Pedro Rei, antigo compañero no mandato anterior, e tamén saudar as intervintes anteriores a Almudena Veiga da Praza de Bastos e tamén a Inés Blanco, que ven hoxe precisamente a reivindicar precisamente Carmen Iglesias. Vale, tiña aquí unha pequena confusión, vale. A Carmen Iglesias, que vou aquí reivindicar tamén precisamente o tema das reservas de aparcamento e... que? No. Vale. Renunciou a vir doña Inés Blanco. Pois entón, pido disculpas, pero tamén matizo unha cousa. Había 3 solicitudes de intervención e como unha delas era precisamente para falar do aparcamento. Efectivamente era así. Pensei que era así, cheguei tarde, perdón pola confusión porque non estaba naquele momento. Non se preocupe, Jorge, siga. E aproveitando diría que é unha pena que habendo cidadáns que queren intervir no pleno, que ao final non podan facelo porque o regulamento impide e non ser un pouco máis flexible nese punto. Tampouco foi o caso, é que retirou ela a petición. Sí. Pero siga, siga vostede. Señor alcalde, esa media hora do principio foi un pouco... Bueno, vai a la mitad da intervención, pero vou centrarme porque realmente eu quería decir sobre esta proposta que
coincidimos máis ou menos en casi todo o que nela se di, non? Pero a min gustaríame recordar parte do traballo que se fixo no mandato anterior e, sobre todo, ver claras cales son as prioridades. No mandato anterior traballouse no Pacto Local pola Mobilidade, nos que entre os seus obxectivos poñía que era fundamental implementar políticas de regulación de aparcamento na vía pública en edificación que disuadan o uso do automóvil mediante control da oferta ou políticas tarifarias, promoción dos aparcamentos de borde, mellora das súas condicións de intermodalidade con transporte colectivo e modos brandos de transporte, así como o estudo e avaliación de posibles ampliacións tanto en número como en capacidade. Entendendo que este era un obxectivo que se aprobou por unanimidade no mandato anterior, entendemos que, partindo dese pacto local pola mobilidade, deberíamos traballar primeiro nun plan de mobilidade que creo que eso que pon no primeiro punto de facer ese estudo, creo que debía de estar xa elaborado ese pacto pola mobilidade. Por desgraza, nestes 3 anos de goberno do Partido Socialista, estamos por segunda vez na licitación, a ver se algún día vemos ese PEMUS. Nos entendíamos que era prioritario primeiro pacto local, segundo PEMUS, e dese PEMUS sairían esos estudios de aparcamento. Pero, evidentemente, nós estamos de acordo ca regulación do aparcamento na vía pública, priorizando sempre os residentes, pero creemos que sí é importante delimitar esos usos alternativos, definir claramente que primeiro están os residentes, e cando non haxa ese uso por parte dos residentes, hai que optimizar ese espazo. Por lo tanto, estamos de acordo nesos puntos. Durante o mandato anterior afondouse nesa medida, de tal forma que en todo o perímetro do casco histórico creáronse plazas para residentes, porque nos parecía que era un obxectivo fundamental, pero igual que era nese ámbito do casco histórico, no resto da cidade tamén se crearon, e sí que é posible que sexa necesario sempre seguir asustando. Falaba antes o señor Alejandro Bruneta así como da esquerda ecoloxista, non sei que, a mí o que doulle a benvida, bueno, foi con Stenla, e despois agora tamén fixo unha pequena referencia ao señor Brunete, eu deulle esa benvida a que formen parte da esquerda revolucionaria da que falan, porque realmente ecoloxista da que falan, bueno, porque realmente a nós gustanos moito cando vostedes propoñen a xestión directa do aparcamento, por exemplo. Nós sempre estuvimos a favor de recuperar a xestión do aparcamento da Praza de Galiza, da Praza de Vigo, e sempre ter medios de control de aparcamento a través da xestión pública directa. Estamos falando de aparcamento, pero todos ustedes saben que poderíamos estar falando da auga ou de moitos servicios municipais. Por lo tanto, damoslle esa benvida, e espero que tamén, cando se fale da xestión pública da auga, por exemplo, podan ter a mesma opinión. Falamos de todo eso e falamos tamén da creación de aparcamentos públicos no espazo intramuros. Para nós, no espazo consolidado da cidade, perdón. Para nós esas medidas nunca deben de potenciar que haxa máis vehículos no centro da cidade. Así, nós temos moitas dúbidas, ou realmente creemos que non é a mellor solución, por exemplo, ampliar Belvís cun aparcamento soterrado. No noso mandato fixemos un plan para reordenar, pero posiblemente non sexa a mellor solución. O da Avenida da Coruña o vinculábamos ao uso que pudera darlle a universidade e, sobre todo, os residentes, e tamén de algunhas plazas de xestión pública. Entonces entendemos que os espazos da cidade consolidada, os aparcamentos, na actualidade hai bastantes, e se se fan cun obxectivo de xestión pública potenciando ou priorizando residentes e despois prezos vinculados ao uso comercial, pois nos parecería ben, pero sempre despois do PEMUS, nunca antes. Estamos totalmente de acordo nos aparcamentos de borde, era un dos obxectivos que marcaba claramente o Pacto Local pola Mobilidade. Entendemos que é prioritario esos aparcamentos de borde e unha millora da conexión co transporte público. E despois, con respecto á tecnoloxía, para min é o último punto de todo isto, pero o primeiro é ter as plazas reservadas de residentes, ter o resto das plazas con tarifas que podan ser disuasorias e, por último, aplicar tamén a tecnoloxía. Como entrar a votar por punto sería un lío, e creo que no fondo coincidimos todos, hai algunhas das medidas nas que estamos máis ou menos de acordo, creemos que vamos a apoiar a moción, e tamén o digo tamén como última reflexión, sei que ao principio pasei, me o quitas da seguinte intervención, que a veces estamos nunha postura de emendar tras emendar. Nos aquí estamos máis ou menos de acordo no fondo, habría algún punto que poderíamos matizar, pero creemos que o espírito da proposta é importante, solo priorizando que primeiro o PEMUS e o resto das actuacións, para nos apoiamos a proposta. Teño que quitar do seu seguinte punto este minuto, Sí. Moitas grazas a vostede, don Gonzalo Muñoz. Sí,
Bos días de novo, alcalde, compañeiras, compañeros de corporación. Como me imagino que imos ter un pleno non sei se tenso, agardo que non, pero si moi intenso, porque vai ser, é sobre todo moi denso, non? Imos entrar, pois, neste caso, polo miúdo, na súa proposición. Como ben sabe, pois, a práctica totalidade dos municipios, independentemente, pois, da súa cor política, pois, están a traballar para facer as cidades, obviamente, pois, máis sostibles e habitables. Algo que choca frontalmente pois ca presencia masiva do vehículo privado. Claro que este pois non é o único inimigo pois a bater, non? Pero non é menos certo pois que se debe traballar para que o reparto modal dos desplazamentos se equilibre, que peóns e modos de transporte poidan estar á mesma altura dunha xerarquización do viario e do espacio público de xeito equitativo. Con esta proposta coidamos pois que cada vez escapa máis de conceptos como a micromobilidade e as solucións de última villa. E como ben vostede sabe, pois o PEMUS que temos, o PEMUS actual, recollía que unha gran cantidade de usuarios collía o seu vehículo para desplazamentos inferiores a kilómetro e medio. Concretamente estamos a falar do 70%. Kilómetro e medio, é importante. Entonces, non sei se debemos traballar para darlle unha solución a este tipo de desplazamentos ou debemos apostar, neste caso, por o uso de desplazamento de transporte público, de transporte en sí, pois, que sexa o peón ou que de xeito ponil ou de outros modos brandos pois, de transporte, non? Como ben dixen antes, xa na primeira proposición, o Grupo Socialista deixou pois ese PEMUS no 2010, licitou un PEMUS e comezou a establecer un sistema de anéis ou filtros para os vehículos que entraban na cidade, establecendo así aparcadoiros de borde como de Santa Marta, Meixón Frío ou Salgueiriños. A anterior corporación pois iniciou tamén pois ese novo estacionamento como foi o de Pastor Horta, que nós neste caso pois ampliamos o seu funcionamento pois polas tardes, tanto pola súa cercanía, neste caso o ensanche, como a nova estación intermodal, non? Xa indo entrando pois nos puntos, vostede insta este goberno municipal pois o seguinte, non? Realizar un estudio sobre as necesidades de aparcamento en Santiago e a revisar os criterios de adscripción das zonas de reserva de aparcamento con criterios de proximidade e equidade para o seu reparto. Como vostede entenderá, estas conclusións, e de aí pois, obviamente, coincido plenamente co compañeiro Duarte, debe sair pois, dun estudio xeral e logo dun importante esforzo na diagnosi, tal como plantexa pois, o PEMUS que temos en proceso de licitación. Fala de levar a cabo unha optimización das prazas de aparcamento reservadas das rúas da cidade, garantido en todo caso pois, o acceso prioritario dos residentes, para evitar o mantemento das prazas libres. Coñecedor que dende o mes de novembro este Concello conta con eses vehículos de control de estacionamento, os cales pois nos van a axudar a traballar en dúas vías, non? Por un lado, o control e o uso pois desas prazas reservadas e tamén pois nos va a aportar pois eses datos para tomar medidas tanto a curto como a longo prazo e colaborar, pois, neste caso, na toma de decisións pois, co PEMUS, porque coidamos pois, que ten que ser pois, esa ferramenta fundamental. Non? Se lle podo avanzar, pois, imos poñer en marcha distintos cambios de estacionamento regulado que permitan, por exemplo, en zonas de uso xeral obligatorio de rotar, como son Dr. Maceira, Avenida de Ferrol, se manteñan na tipoloxía de zona xeral, pero sin esa obriga de rotar, non? Garantindo así pois, un maior tempo de estacionamento regulado, sobre todo para que permita, porque somos coñecedores, que os traballadores e traballadores do ensanche poidan permanecer, neste caso, pois, estacionadas ao longo da súa quenda de traballo. Pois, esta medida tomámola ao longo de observar pois, os distintos patróns de mobilidade, estimando que non estando na parte con máis presenza de peós e desplazamentos e modos brandos como é o centro propiamente da cidade, podemos adoptar neste caso pois, esta medida sin incrementar os desplazamentos nas zonas máis sensibles do centro. Con respecto pois, o punto 4 xa lle foi neste caso pois, contestado antes o que se quere facer neste caso para os distintos aparcamentos da Praza de Galicia e Praza de Vigo.
No tocante a abordar a programación de novos aparcamentos públicos a construir, tanto no interior da cidade como os disuasorios nos accesos, coa previsión do seu financiamento, insisto, no comentado co anterioridade a esa permeabilidade ao vehículo privado. E por último, estou xa fora de tempo, xámolo para a segunda quenda. Gracias. Don Alejandro, nuevamente. Brevísimamente. Don Jorge, nosotros creemos en el Estado cuando falla el mercado. Cuando el mercado no falla, dejemos el mercado. En este caso, efectivamente, falla el mercado y de ahí la necesidad de alguna intervención pública. Lo que se propone con la iniciativa es que el Gobierno municipal tome conciencia de la importancia del aparcamiento para la movilidad y, por lo tanto, para el desarrollo socioeconómico y que entienda, además, la demanda social que hay en ese sentido, ¿no? Claro, no podemos esperar al PEMUS, porque es que llevamos 8 años esperando al PEMUS. Esto es como lo de esperando a Godot. No nos vamos a acabar suicidando todos si esperamos el PEMUS, ¿no? Ustedes mismos, señor Gonzalo, han fracasado en la contratación del PEMUS. Creo que también es muy importante esta iniciativa por lo que contiene de llamamiento a la priorización o a la programación. Lo digo porque también es una contradicción que aquellos que están todo el día pues hablando de la bicicleta o de los métodos blandos, al mismo tiempo estén proponiendo aparcamientos en todas partes. Quiero decir, no podemos proponer aparcamientos como setas, el Campus, Belvis, después en Peleteiro, después la Plaza de Galicia. Oiga, en fin, ni presupuestariamente todo sería viable al mismo tiempo, ni tampoco todo sería bueno, y por lo tanto de lo que se trata es de priorizar. Y por último, al margen de la construcción de nuevos aparcamientos o de aparcamientos subterráneos, quiero insistir en la idea de que hay que optimizar mejor y repartir con más equidad las plazas de aparcamiento en superficie. En todo caso, agradezco el apoyo de los grupos que secundan la moción. Nada más. Gracias, don Alejandro. Doña Ana Vianón e don Jorge, tampouco. Don Gonzalo. Lembrar, pois, neste caso, pois, que a veces falamos de facer aparcamentos, pero actualmente, pois, na cidade estamos a falar xa de entre aparcamientos públicos, aparcamentos concesionales, privados, zona de hora, de máis de 9.000 prazas, o cal é un dato importante. Revisando en sí pois, os datos dos distintos aparcamentos que hai, e ainda pois queda algún privado pois importante, non? Que a veces realmente o que temos que apostar neste caso pois é o que falamos sempre. Falábamos dese 70% da micromobilidade, deses traxectos de menos de kilómetro e medio, non? Hai que apostar por a pé, transporte público, e logo pois haberán pois outros modos de transporte, non? Entonces, de aí o que dicía un principio, imos agardar pois a ter esa ferramenta, ter ese PEMUS, o cal ten que ser algo totalmente pois indispensable para esa toma de decisións. De aí que o noso voto é de abstención. Gracias. Gracias. Don Gonzalo, eu tamén quería añadir algo sobre isto. Desde logo, a cuestión da mobilidade é unha cuestión central e troncal para o futuro da cidade, para o modelo da cidade e para a calidade de vida dos ciudadanos. Eso é algo que é imprescindible asumilo así. E tamén é certo que desde o punto de vista da calidade medioambiental e das indicacións que recibimos de Europa e do Goberno de España, todos imos a ter que afrontar un futuro no que necesariamente imos a ter que priorizar a mobilidade peonil, imos a ter que priorizar o transporte público, imos a ter que priorizar o transporte blando desde o punto de vista das emisións como pode ser a bicicleta, e iso nos vai obligar a cambios de enfoque moi importantes, que desde logo non contradín para nada o que decía don Alejandro, no sentido de que temos que racionalizar e optimizar a utilización das plazas das residentes. Isto se puxeron en marcha no ano 2010, despois se continuaron estendendo, pero é certo que hasta ahora non tiñamos un instrumento de control eficaz para saber se os coches que estaban ben ou estaban mal. Bueno, agora xa o temos, e iso nos vai a permitir axustar o número de plazas e o mellor e optimizar a súa utilización. Por tanto, agradecemos esta proposición, nos abstemos como é habitual, pero tomamos nota. Non quere decir que non seamos insensibles ao que aquí se discute, as cousas que se nos din. Escoitamos con atención e atendemos. Señor secretario, ordena a votación. Ao rematar, pararemos a sesión
durante 20 minutos aproximadamente. Ordena a votación, señor secretario. Gracias. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PP para a adopción de medidas de mellora do aparcamento público no marco dunha planificación de mobilidade sustentable. Votos a favor? Grupo Popular, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra, ningún. Abstencións. Grupo Socialista, quedaría aprobada. Moitas grazas. Seguiríamos ás 12:10, 12:15, se lles parece ben.
Moi bons días, señores concelleiros. Don Ramón, que vostede ten que intervir, séntese. Moitas grazas. Estamos coa proposición formulada polo Grupo Municipal Popular para a formalización dun plan de acción que reduza a extensión e os efectos negativos da contratación menor. Quen vai... don Alejandro. Interpretei equivocadamente outra cousa. Don Alejandro, cando vostede queira. Que pensei que iba a ser don Ramón, me equivoquei. Cando vostede queira. Yo mismo di la rueda de prensa el otro día, precisamente pues para dar a conocer un interesante informe de la intervención municipal sobre la contratación menor en el Ayuntamiento de Santiago, y no solo para dar a conocer el informe, sino también para impulsar las recomendaciones que se contienen al final del informe. La verdad es que es un documento, bueno, que yo creo que está bien sistematizado, aunque, bueno, en esta casa realmente sobre la contratación menor pues ya estaba prácticamente todo dicho, pues tras un exhaustivo trabajo de indagación y de reflexión que el Grupo Popular hizo durante el pasado mandato y al que no me voy a referir. En todo caso, yo creo que fui muy objetivo y muy contenido en la rueda de prensa, y me llamó un poco la atención la contestación que después dio el alcalde, como si le hubiera molestado, porque de hecho llegó a decir que sacábamos pues el tema del informe para fastidiar, dijo literalmente, nada más lejos de mi ánimo. Ha sido, pues oye, pues con un clarísimo afán constructivo de mejora. No entiendo, y no, lo digo en serio, no me haga reír, lo digo en serio, porque además yo reconocí en la rueda de prensa que en el informe se alude a una situación que es estructural, pues porque lo es en la casa desde hace años, porque se van generando inercias, y a una situación que también se da en otras administraciones públicas, ¿no? Bien, es cierto que en el Ayuntamiento de Santiago, en vez de ir a menos, pues con ustedes vamos a más en cuanto a las cantidades, pero ya digo, reconozco que es una cuestión que es estructural, y en todo caso tenía yo tampoco ánimo de fastidiar a nadie, que ni siquiera aludí pues a los aspectos más polémicos de la contratación menor, que son los que pueden dar lugar, digamos, a situaciones de nepotismo, porque no aludí a eso, ¿no? La contratación menor es una opción contractual absolutamente legal, lícita, no se tiene por qué abrir un debate de legalidad. Bien, es cierto que a veces, oye, se estira demasiado el chicle y ya se entra en el campo de la ilegalidad, pero en principio es una opción perfectamente legal que está pensada, bueno, pues para contratar bienes o servicios por menos de 15.000 euros o obras por menos de 40.000 euros. Por lo tanto, desde el punto de vista de la legalidad, en principio no hay nada que objetar. Yo creo que el debate hay que llevarlo al terreno de la oportunidad, al terreno, por una parte, de la eficiencia y de la eficacia, ¿no? Porque, como nos cansamos de decir durante varios años, y como también se refleja en el informe de la intervención municipal, el abuso de la contratación menor, pues a lo que lleva es a situaciones de clara ineficiencia. Por ejemplo, una cuestión que es muy clara, ¿no? ¿Cómo se fijan los precios? Claro, en la contratación menor, pues los precios se fijan al show. No es lo mismo que un contrato más elaborado, es decir, que viene antecedido de un procedimiento donde hay un estudio de los precios que hay que pagar por el servicio, por el suministro, por la obra. En un contrato menor, pues es muy típico ver 14.995 al máximo del tipo, cuando uno sabe que en el mercado pues se hace mejor por la mitad, ¿no? Después, la contratación menor es también una invitación a pues a la contratación de prestaciones que son innecesarias, porque es tan sencillo otorgar un contrato menor que pues a mucha gente pues se le va la mano así como así. Y después hay pues algún problema también relacionado con la eficacia, que deriva del hecho de que no exista un pliego de condiciones previo, porque en otro tipo de contratación pues hay un pliego de condiciones al que se tiene que comprometer el adjudicatario. En el caso de la contratación menor, ¿cómo se controla la calidad del servicio? Y después, por supuesto, hay, aunque no quiero incidir mucho en esto, un problema estético, un problema de competencia, desde el punto de vista de que la contratación menor es, como se suele decir coloquialmente, pues una contratación a dedo, y eso lo que implica pues es una merma del principio de libre concurrencia y de oportunidad de todos los licitadores. Por lo tanto, yo creo que lo que procede pues es seguir las recomendaciones que formula el interventor en su informe, ¿no? Cuando dice, oiga, pues planifiquemos mejor las necesidades que tenemos. Hay necesidades que sabemos desde hace muchísimos años que son recurrentes, pues si son recurrentes pueden ir a una fórmula de contratación abierta. Incluso pues apunta el interventor, pues acudía a un procedimiento abierto, simplificado, sumario, por poner un ejemplo, ¿no? Trabajemos en elaborar también pliegos de condiciones para los contratos menores, reconsideremos la oportunidad de volver a pedir 3 ofertas. Bueno, yo creo que algo hay que hacer. El interventor pues nos plantea unas recomendaciones que yo creo que pueden ser perfectamente asumidas, y de lo que se trata pues es de asumirlas, y como dice él al final de su informe, en que el alcalde pues elabore un plan de acción pues para adoptar pues las medidas necesarias a fin de subsanar las debilidades, las deficiencias, los errores y los incumplimientos que se pongan de manifiesto en el informe, en el resumen referido en el artículo anterior. Bueno, simplemente es esto.
Moitas gracias, don Alejandro. Turnos de intervencións, doña Navia. Sí, grazas. Ben, somos conscientes no grupo do BNG que o uso excesivo da contratación menor pois ten os seus riscos e resulta unha práctica, bueno, cuestionable se se realiza de forma recorrente. Algúns deses riscos foron apuntados polo portavoz do Grupo Popular, tamén, bueno, sen ánimo de suscribir toda a súa intervención, evidentemente, pero sí que é certo que non nos parece mala idea que se estudie a cuestión, que se, bueno, que se leve a cabo iso de pedir un plan para reducir a súa extensión e efectos negativos no caso de que isto se produza, polo tanto, pois, imos apoiar esta proposición, nada máis. Moitas grazas, doña Navia. Doña María. Ben, bo día a todos de novo. Eu non vou ser tan breve como... Lamento que non vou ser tan breve, porque a verdade é que teño que recoñecer, se son sincera, que me costou moito preparar esta intervención. E costoume porque sei que vostedes pois sempre nos afean, o Grupo Municipal de Compostela Aberta, utilizar o retrovisor, que miramos moito para atrás, non? Dicía o alcalde fai uns días, falaba e utilizaba expresións de vinganza, feridas abertas, en fin, e custoume moito tamén porque, aínda que o señor Brunete ten recoñecido neste pleno que está nunha diferente fase, é evidente pola súa intervención e a súa rolda de prensa, moi contenida tamén, comparto eu, esa rolda de prensa, é evidente tamén porque faltalle ese apoio de diagrama que trouxo pois, en ocasións anteriores, cando falou de contratos menores. Ou se trae aquí esta proposición na que foi pois, un dos seus temas preferidos no anterior mandato, non? O dos contratos menores. Eu teño curiosidade, señor Brunete, se non estará hoxe vostede un chisquiño frustrado. Digo porque cada vez que no pasado mandato falaba de contratos menores, tiña aseguradas páxinas enteiras de xornais, con 5 columnas, titulares enormes, minutos e minutos nalgúnas radios, na televisión, na nosa televisión, e non sei se cando dou esa rolda de prensa o pasado 30 de marzo, pois esperaba que a resposta ia ser esta, que foi, non? Que foi moi diferente ao que acontecía fai uns anos, non? Eu teño que mirar polo retrovisor, non podo facelo de outra forma, porque os 4 millóns de euros que o Goberno de Compostela Aberta gastou no ano 2018, ano no que entraba en vigor a nova lei de contratos, pois deron para moito, Bueno, xa que vostede non trouxo ningún apoio documental, eu sí que me molestei a imprimir unha nota de prensa dos 4 millóns de euros no ano 2018 de Compostela Aberta, que, como poden ver, pois era unha nota de prensa completa. E tamén me molestei a imprimir a nota de prensa que lle sacaron o Partido Popular da súa rolda de prensa do 30 de marzo, cando o Partido Socialista gastou 8 millóns de euros, o doble que gastaba Compostela Aberta no 2018, pois pode ver que o que ocupou no xornal é bastante menos. E dai, o que dicía eu antes, que o mellor está vostede un pouco frustrado, non o sei, co resultado. En calquera caso, señor Brunete, eu agradezolle que faga o intento que trae este tema a pleno e non vou ser breve. Non é a primeira vez que o traen, tamén é certo, tamén o señor Quiroga xa ten falado, xa ten posto o foco en contratos menores en reiteradas ocasións. Eu tamén o denunciei en rolda de prensa esas cifras dos contratos menores do señor Bugallo xa fai bastantes meses. E o señor alcalde, pois, asiste interpérrito a este debate, porque se algo nos ten demostrado o señor alcalde nestes 3 anos de mandato é que é dos que pensan que as palabras as leva o vento. Porque, señor alcalde, hai que ter ben pouca vergoña, e perdoe que sexa tan dura, pero hai que ter pouca vergoña para decir en rolda de prensa que isto dos menores, pois, non son máis que cuestións que utilizan os grupos da oposición para desgastar o goberno. E que as cousas fanse así porque sempre se fixeron así. Eu, que dunha das cualidades que teño é que teño moi boa memoria, pois recordo esas declaracións nas campañas daquela lideradas polo Partido Popular e polo señor Brunete sobre as súas declaracións sobre contratos menores que poñían en cuestión a honestidade de Compostela Aberta. E hai que ter pouca vergoña tamén para decir que os 8 millóns de euros dos contratos menores que vostede fixo no 2020 son pola COVID.
Pouca vergoña, porque os datos están publicados na página web para quen os quera consultar. E os contratos relacionados coa pandemia non explican que se duplicara ese gasto en contratos menores, de 4 millóns que gastaba Compostela Aberta a 8 millóns que gastaron vostedes no ano 2020. Non explica que o 33% de todas as contratacións que o Goberno fixo no 2020 foran por contratos menores. E, de feito, no informe da intervención municipal, a que fai referencia, a que fixo referencia o señor Brunete, pouco se fala da pandemia. Se a intervención non lle vale de excusa, ao noso grupo municipal tampouco. E, por favor, o tempo que me pase, pois estamos da segunda intervención. A pandemia, señor Bugallo, non explica que o seu goberno gastara no ano 2020 medio millón de euros en protocolo. En protocolo, nun ano marcado, como vostede dixo, pola pandemia. E tampouco explica os 150.000 euros que gastou nese ano de pandemia en comunicación, en propaganda. E sí, estamos a falar do 2020 porque non temos os datos detallados do 2021. É certo que no 2021 cortáronse vostedes un pouquiño e dos 8 millóns de euros pasaron a 6 millóns de euros de contratos a dedo, pero que seguen sendo 2 millóns máis dos que vostedes, ao Partido Socialista e ao Partido Popular e aos outros poderes fáticos tanto lle escandalizaban no ano 2018 e agora teñen unha intervención pois tan contenida. Permítame que lles lea unhas liñas. Transparencia e prevención da corrupción. Crearemos un rexistro de estudios financiados con fondos públicos encargados a terceiros externos á Administración, de acceso público cos datos do expediente de contratación que non están suxeitos ao secreto comercial. Crearemos base de datos de acceso público onde poda consultarse todas as subvencións polos organismos, institucións, empresas, sindicatos ou particulares, permitindo a busca tanto por emisores como por perceptores. Saben onde aparece isto? Pois no seu programa electoral, señor Bugallo. E sabe o que dixo vostede na campaña electoral cando presentou estas medidas? Que todo o que se paga con diñeiro público debe ser transparentado, que non podía ser que os contratos menores só se publicaran as empresas a que se encargaban, o título do encargo e o importe, que eso, que vostede iba a ir moitísimo máis alá. Sabemos, 3 anos despois, foi moitísimo máis alá. Pois nisto, como case en todo, señor Bugallo, como case todo no que aparece o seu programa electoral, é papel mollado. Porque a estas alturas é evidente que a súa palabra non vale nada, que non lle importa dicir onde antes decía branco, agora decir negro, que non lle preocupa en absoluto poñerse en evidencia pola maldita hemeroteca. E sabe por qué? Porque nada do que dixo antes nin do que di agora o fai pensando no ben desta cidade. Mais nada. Moitas grazas, doña María. Doña Marta, cando vostede queira. Vale, gracias, alcalde. Bueno, bo día de novo a todas e a todos. Considero oportuno comezar a defensa da posición do Goberno en relación con esta proposición do Partido Popular, pois facendo referencia ao último parágrafo da páxina 21 do informe da intervención xeral. Nos cálculos efectuados nos cadros que se achegan, dice o informe da intervención xeral, tivose en conta para a determinación do número total de contratos e o seu importe, non só os adxudicados e formalizados no ano 2020, senón tamén aqueles vixentes no devandito exercicio que foran adxudicados en exercicios anteriores, pero tomando en consideración o importe da anualidade correspondente ao exercicio de referencia. Non se tiveron en conta, continúa o informe da intervención xeral municipal, aquelas prestacións que, por carecer da cobertura contractual, as correspondentes obrigas foron recoñecidas e os pagos efectivos feitos a través dos procedementos excepcionais de omisión da función interventora e de recoñecemento extrajudicial de crédito. Da lectura deste parágrafo do informe da intervención xeral pódense deducir dúas conclusións importantes. En primeiro lugar, que para o informe da intervención xeral se tiveron en conta non só os contratos formalizados durante o exercicio, os contratos menores formalizados durante o exercicio 2020, senón tamén os contratos formalizados en exercicios anteriores pero pagados no ano 2020 e, en segundo lugar, que se excluíron do seu ámbito aquelas prestacións que, por parecer da cobertura contractual, as correspondentes obrigas foron
recoñecidas e os pagos efectivos feitos a través dos procedementos excepcionais de omisión da función interventora e de recoñecemento extrajudicial de crédito. Isto é, as prestacións periódicas e recorrentes do Concello. En efecto, con carácter xeral e de conformidade co disposto na Lei de Contratos do Sector Público, para concertar coa Administración Pública calquera prestación de servicios ou entrega de bens que teña carácter periódico e recorrente, deben seguirse os procedementos de licitación pública. E a aposta do Goberno municipal pola licitación pública é clara. Foi este Goberno municipal o que introduciu a planificación contractual na xestión pública municipal mediante a aprobación do primeiro plan de contratación, no que, entre outras, se relacionaron as prestacións precisamente periódicas e repetitivas que é necesario regularizar. E foi tamén este Goberno, non nos olvidemos, o que creou o Servicio de Contratación, servicio, por outro lado, fortemente reforzado no cadro de persoal do ano 2022 con 2 prazas de técnico de xestión. Estas medidas, a todas luces necesarias, permitirán, sen dúbida, acadar un dos obxectivos principais do Goberno municipal en materia de contratación para a presente legislatura, regularizar a situación contractual do Concello de modo que as prestacións periódicas e recorrentes se contraten mediante procedementos de licitación pública. Non obstante, no sector público e tamén, dende logo, no Concello de Santiago de Compostela, existen determinadas necesidades non recorrentes ni periódicas de produtos ou servizos cuxa contratación pode facerse de forma rápida e áxil mediante a figura do contrato menor, sen ter que poñer en marcha complexos procedementos de licitación pública. En efecto, precisamente foi a figura do contrato menor a que nos permitiu durante o ano 2020, insisto, obxecto de informe e da intervención xeral, facer fronte a diversas necesidades derivadas da pandemia da COVID-19. Así, tal e como poden consultar no portal de transparencia, no segundo, terceiro e cuarto trimestre do ano 2020, hai contratos menores relacionados coa pandemia da COVID-19 que suman en total máis de 1,3 millóns de euros. Polo tanto, permítanme concluir esta primeira intervención poñendo de manifesto que a figura do contrato menor, sempre cando se empregue para facer fronte a prestacións non periódicas nin recorrentes como fai este equipo de goberno, resulta un instrumento de contratación pública e válida e axustada a dereito. Grazas, doña Marta. De novo, don Alejandro. Gracias, alcalde. Doña María, mi actitud con los contratos menores, claro, es distinta a la actitud que tuve en el pasado por motivos diversos. Algunos formarán parte de mis memorias, pero hoy explicitaré 2. Primero, que yo he querido ser elegante con Compostela Berta y no, recrearme en lo que sucedió o reprocharles todo lo que ustedes montaron en torno a la contratación menor. Y en segundo lugar, porque objetivamente yo creo que no concurren los mismos motivos a la hora de enjuiciar críticamente a este gobierno y al anterior gobierno, ¿no? Dice usted que la respuesta mediática ha sido distinta. Bueno, con independencia de que concurran otros factores que pueden concurrir, yo creo que es lógico que la respuesta mediática haya sido distinta, porque la gravedad del problema también ha sido distinta, ¿no? Es cierto que es la misma gravedad en lo que se refiere a la ineficiencia de la práctica, incluso se ha ido a más. Me he referido antes a que el contrato menor lo que supone es contratar prestaciones innecesarias, inflar los precios y no controlar las prestaciones. En cuanto a la ineficiencia, estamos donde estábamos o hayamos ido un poco a más, pero no concurre la misma gravedad, el plus de gravedad que concurría en el pasado mandato, porque en el pasado mandato concurría el problema de la adjudicación a dedo a un entorno muy familiar y muy militante, ¿no? Muy próximo al propio gobierno, ¿no? Aunque ahora, efectivamente hay ya algunos casos, empiezan a vislumbrar algunos casos, pero yo procuro ser un hombre ecuánime y ya dije en su momento, cuando me ocupé de la contratación menor del anterior gobierno, que un caso o 2 casos de personas vinculadas no nos pueden llevar a la conclusión de que se está montando un sistema de favorecimiento de los propios, 1 o 2 casos. Claro, si empiezan a subir los casos, tendremos efectivamente una pandemia y tendremos que expresarnos en unos términos semejantes a los que nos expresamos entonces. Hoy, los casos no son los mismos, hay algunos,
pero no son los mismos. Yo a las 12:30 del 5 de abril todavía no he hablado de nepotismo. Esto no quiere decir que no hable de nepotismo mañana a las 12:30, pero ya digo, no es la misma situación. Y respecto a la concelleira de Facenda, decía ya el otro día en los medios de comunicación que, bueno, que abordarían esta cuestión, pero que primero estaban intentando resolver las contrataciones o los servicios que estaban fuera de contrato. Yo creo que usted tiene capacidad suficiente para abordar los dos problemas, señora Val, al mismo tiempo, sobre todo porque este problema, más que depender de usted, depende de cada uno de los centros gestores, y es una voluntad de cada uno de los centros gestores. Y por último, lo que sí quería advertir, y esto es preocupante, y esto es preocupante e inquietante, es lo que yo les advertí con ocasión del presupuesto. Ustedes en el capítulo 2 consignan 55 millones de euros, en sus planes de contratación solo hay 45 millones de euros, el capítulo 2 es un capítulo para contratar bienes y servicios, y por lo tanto hay 10 millones de euros que, si no están previstos en el plan de contratación, se van a materializar a dedo. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Doña Navia. Sí, nada, moi rapidamente, facía a concelleira de Facenda referencia ao plan de contratación. Hai que dicir que é un plan de contratación pois incumprido, pensemos no caso do transporte ou pensemos no caso da auga, e polo demais o dos contratos menores é un procedimento legal que ás veces é necesario, do que se trata é de que non se debe abusar del. Todos e todas sabemos o que pasa cando se abusa deste procedimento. Todo o demais pode ser un maravilloso, é super divertido, repaso de hemeroteca, e podemos estar aquí vendo un partido de tenis moi interesante, pero en calquera caso eu creo que o que deberíamos facer era centrar os esforzos en pensar no ben da cidade, nada máis. Grazas, doña Navia. Doña María. Ben, de forma breve, está vostede seguro, señor Brunete, que non concurre? Tal vez estea que non concurre, que non hai nada que vostede non deba investigar. Non yo digo eu, digo yo simplemente desde a oposición como compañeira de pleno, non? Tal vez este vostede un pouco apático e deba investigar algo máis, e comprobará que aqueles contratos menores aos que vostede poñía o dedo no mandato anterior agora siguen contratando eses mesmos proveedores co Concello de Santiago, e que hai algúns máis moi interesantes que estou segura que se vostede tivera interese de chamarían a atención para facer uns cartaces ben bonitos. Tal vez o que concurre, o que pasa nesta ocasión, esa remato xa, é que non ten tanto interese na caza de brusas que si tivo no anterior mandato. E o resumo é moi claro, de 4 millóns de euros a 8. Hai moito que investigar aí, nada máis. Moitas grazas, doña María. Doña Marta. Sí, bueno, moi brevemente, o grupo de goberno vaise a abster porque, bueno, a figura do contrato menor é un mecanismo válido para a contratación pública. Indicar que, atendendo ás recomendacións feitas pola intervención no seu informe, algunhas recomendacións xa foron adoptadas. De feito, nas bases de execución do orzamento acabouse coa dispersa regulación existente de contratación en materia de contratación menor, e en particular acabouse coa diferenciación de contratos menores de menos e de máis de 3.000 euros. Despois tamén, bueno, a planificación, o goberno xa levou a cabo introduciu a planificación da contratación na dinámica da xestión pública municipal, pero hai outras recomendacións, e por eso nos temos que abster, que resultan a corto plazo difíciles de cumplir. En particular, a recomendación relativa á introducción de pregos de prescripcións técnicas nos contratos menores, sobre todo porque xa mediante as memorias xustificativas que de algún modo se exixen na normativa de contratación, en particular no artigo 118 se establecen nesas memorias xustificativas o obxecto do contrato e os traballos a realizar. E outro aspecto que a corto plazo, dende logo, resulta difícil de cumprir é involucrar o servicio de contratación na tramitación de menores. Como lles dixen anteriormente, este goberno municipal fixo unha forte aposta pola licitación pública, creou o servicio de contratación e ven de reforzar recentemente o servicio de contratación, pero sí que é verdade que facer pasar todos os contratos menores polo servicio de contratación pois sería, cando menos, lastraría, se cabe, a veces xa dificultosa tramitación municipal. En conclusión, o goberno municipal vai abster porque o contrato menor é unha
figura lícita, como tamén foi unha figura lícita para anteriores gobernos, para o goberno do Partido Popular ou para o goberno de Compostela Aberta. Sí que é verdade que en termos da conta xeral, a contratación menor representou no ano 20 o 31,75% do total axudicado, pero esta contratación menor representou no ano 2017, ano no que estaba gobernando, por certo, Compostela Aberta, o 35,54% do total axudicado. Remítome ás contas as contas xerais. En conclusión, vámonos a abster, porque, bueno, consideramos que é un mecanismo lícito e consideramos tamén que estamos dando pasos, esas incorporaron algunhas das recomendacións feitas pola intervención xeral no seu informe. Moitas grazas. Obviamente non me podo resistir a decir algunha cousa. Con relación a don Alejandro, a ver, o término fastidiar é un término coloquial. Non hai que interpretarlo nin darlle outro contido, e non tería inconveniente en sustituílo por calquer outro que poida parecer menos desagradable. En segundo lugar, con relación a doña María, mire, é que o que non se pode estar, na miña opinión, é mirando todo o día para atrás, todo o día respirando pola ferida. Bueno, pois o que queira facer eso é cousa súa estar todo o día con eso. En todo caso, os ciudadanos xa avaliaron os gobernos de Compostela Aberta no ano 2019 e nos volverán a avaliar, incluído Compostela Aberta e o Partido Socialista, no 2023. E xa nos dirán a todos que é o que pensan de uns e de outros. En todo caso, con relación aos temas de protocolo no 2020, parece mentira que vostede me diga eso. Sabe perfectamente que son partidas vinculadas, que no 2020 non houbo prácticamente gastos de protocolo e que foron a comunicación. E, por certo, os gastos de comunicación do 2020, con todas as campañas de sensibilización e de información sobre o COVID, foron idénticos aos gastos de comunicación nos 5 primeiros meses de 2019, sin que houbera ningún COVID, nin nada polo estilo. En fin, orden a votación. Proposición presentada polo Grupo Municipal Popular para a formalización dun plan de acción que reduza a extensión aos efectos negativos da contratación menor. Votos a favor? Grupo Socialista. Perdón. Grupo Popular BNG e Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista quedaría aprobada. Pasamos á proposición que se trata con o número 9, que é do BNG, sobre a xestión directa do mercado de gando de apio. Vale, teño un obxectivo inicial, ser capaz de mover a abstención, aínda que sexa sensível, neste caso do Grupo Socialista. Tres cousas simplemente, porque creo que é unha proposición de doada explicación e en que deberíamos de concordar todo o mundo. Simplemente, facendo un pouco de memoria, houve un intento no seu momento de que o mercado de gando de amio deixase de ter a súa sede en Santiago de Compostela e pasase para o recinto feiral de Silleda. Foi na etapa en que Alfonso Rueda era conselleiro de Presidencia da Xunta e presidente da Fundación Semana Verde de Silleda, pero houve unha dura pelexa por parte do sector e conseguiu que ficase en Compostela, e demostrouse que era lóxico manter ademais a marca Santiago como un elemento de referencia, como decían, importante para continuar sendo pois o primeiro mercado de gando de Galiza e estar entre os 3 primeiros do Estado e mover cantidades pois importantes, case 30 millóns de euros, non, neste caso. É, desde logo, un elemento absolutamente fundamental de dinamización da economía local. E, ademais, que temos que impulsar máis, porque se vivemos vendo cada ano, conforme imos descendendo, tanto nas explotacións gandeiras que temos, como nas cabezas de gando que temos. Na actualidade, temos en Santiago de Compostela 265 explotacións gandeiras, 4.885 cabezas de gando bovino, pero se miramos, pois hai pouco máis de 10 anos eran 473 explotacións e 6.000
14.228 reses, e se nos imos hai 20 anos, pois 767 explotacións e 7.758 reses. Non fai falta tampouco poñer en riba da mesa, todo o mundo sabemos a crise que está atravesando justamente o sector, o encarecemento dos custos, realmente unha falta de apoio moitas veces por parte das administracións públicas e a necesidade e a importancia de apoiar con máis medidas non este sector. Pero aparte diso, AMIO ten outras posibilidades para o goberno local e para o Concello de Santiago de Compostela en xeral, e é que ten pois esa área expositiva de 14.000 metros cadrados con moitísimas posibilidades de uso, as que non sempre se lles tirou todo o partido que teñen. É certo que teñen algúns problemas tamén para tirarlle ese partido, pero que son de fácil solución, creemos nós nestes momentos. E podería ser realmente, a través de todo ese espazo expositivo, facer moito e decidir que facer conxuntamente. Tamén nós non quixemos aquí, o Bloque ten a súa proposta neste caso posible, pero creemos que o bo é que se debata, que se teña en conta pois, todos os sectores da cidade, todas as distintas forzas, e que cheguemos a un acordo sobre cales serían os elementos fundamentais para facer aí, non? E por iso facemos unha proposta de resolución moi sinxela, facer un informe económico e xurídico, estudar o procedimento para recuperar a xestión directa, tendo en conta xustamente que en novembro de 2022, por tanto este mesmo ano, dentro duns meses, conclúe o período de concesión dos 25 anos que houve até o de agora. E ir estudando xa outros usos alternativos para potenciar o calendario de eventos deste recinto feiral, falando co sector comercial, co sector turístico, tirarlle o maior rendemento posible a estas instalacións públicas, desde unha perspectiva, xa digo, de debate conxunto de cal sería o seu uso. E, aparte diso, aparte desas cuestións, crear unha comisión con participación das organizacións agrarias para impulsar as actividades do sector primario, evitar o peche das explotacións e favorecer a diversificación económica local cun maior aproveitamento das instalacións do recinto. Estas son as cuestións que poñemos en riba da mesa e para as que pedimos, neste caso, que haxa un acordo a poder ser unánime do conxunto da corporación. Moitas grazas. Abrimos turnos de intervencións. Por parte de Compostela Aberta, doña Marta. Si, moi bo día a todos e todas. En primeiro lugar, tamén en nome de Compostela Aberta, aproveitar para saudar as dúas persoas, a Carmen Iglesias, de Centros Socioculturais, e Almudena Veiga, da Praza, pola súa intervención no pleno, e, por suposto, para dar a benvida tamén ao compañeiro Pedro Rei, que é un placer estar hoxe e xuntarnos todos nesta sesión presencial. Ben, en relación á proposición do Grupo Nacionalista do BNG, xa adiantamos que a nosa posición vai ser de apoio, porque entendemos que efectivamente se abre unha xanela de oportunidade no mes de novembro deste mesmo ano para asumir a xestión directa da xestión da instalación do mercado de gando de Amio tras 25 anos de concesión. En este sentido, pues consideramos acaído que se realice ese informe económico e xurídico para avaliar e cal é o mellor procedimento e valorar a recuperación da súa xestión directa, que, por certo, antes do 97, cando estaba en Salgueiriño, xa era unha xestión directa. Tamén creemos que é relevante valorar e reflexionar sobre os usos alternativos para impulsar o recinto ferial, eses 14.000 metros cuadrados, eses 3 pabillóns. En este caso, nos matizaríamos que máis alá de dinamizar aspectos comerciais e turísticos, creo que é unha oportunidade tamén para pensar en actividades vinculadas á economía social e á economía circular, como teremos ocasión de falar esta tarde nas mocións. E, por último, tamén consideramos acaído precisamente a creación da comisión coa participación das organizacións agrarias que aposten de maneira decidida polo sector primario. Dito isto, gustaríanos falar do presente. Está o alcalde dicindo todo o rato que poñemos o retrovisor, pois agora gustaríanos falar do presente deste mandato, e a min gustaríame falar ao fío desto da falta absoluta de interés deste goberno, en particular tamén do alcalde polo mercado de Amio. Nestes case xa 3 anos de mandato, nunca houve unha visita do alcalde, que ten as competencias en esta área. Tampouco houve ninguna visita de ningún concelleiro ou concelleira. Non houve ningún só investimento tan necesario para o mercado de Amio nestes últimos 3 anos. Non houve investimentos para mellorar o benestar animal, como pode ser o rallado do chan, non houve investimento para os procedementos de desinfección de vehículos, 0 investimentos, 0 visitas, 0 interés, nin un só euro do Concello.
como decía, eso xa dá conta do pouco interés que ten o mercado de amio, que estamos falando que o primeiro mercado de Galiza é o terceiro mercado de gando máis importante do Estado español en volumen de reses de vacún fundamentalmente. Ben, o mercado de amio é un exemplo nidio da diversificación da economía local, da aposta polo sector primario e de mantemento da memoria histórica de Compostela, que sempre estivo ligado a esta actividade tan importante. Aos datos que aparecen na exposición de motivos desta proposición do BNG sobre o valor económico, da actividade gandeira, sobre o canon, podemos sumarlle outros datos interesantes en relación ao que xera con esta externalización, con esta xestión indirecta do mercado de amio. Por exemplo, a empresa da concesión, por esta xestión do recinto, recaudou no ano 2020 máis de 316.000 euros só pola entrada de gando e camións. En 2019, máis de 410.000 euros. En este primeiro trimestre, recaudou máis de 81.500 euros. Recaudación só por esa actividade. Sen embargo, o número de traballadoras e traballadoras fixos nese recinto son 2 persoas, un home e unha muller, con longas xornadas de traballo que a maiores a propia concesionaria ten que subcontratar para a feira servizo de limpeza e de vixianza para as xornadas de feiras. É preciso avaliar todo isto, é preciso ver se se están cumplindo as condicións do prego e as obrigas que estaban incluídas nese prego. É preciso que haxa vontade real para impulsar esta actividade, pero moito me temo que este goberno socialista e moito me temo que o Partido Popular preferirían pechar este mercado en Compostela, porque, reitero, en 3 anos, cero interese, pero estou convencida de que nas festas da Ascensión subirán a feira a cabalar de amio e ese día daránse un baño de multitudes, precisamente o alcalde, e ese será un momento publicitario que lle interesará ao goberno, pero non por interés do mercado de amio. Remato, en calquera caso, volvendo á proposición, o voto de Compostela Aberta será un voto a favor desta iniciativa. Máis nada, grazas. Moitas gracias, don Alejandro. Sí, nada, brevísimamente. La verdad es que en este mandato vivimos un furor municipalizador. Lo municipalizamos todo, vamos, en cuanto a las intenciones. Nosotros saben que no tenemos una postura priorística y decidida, en todo caso, en contra de la internalización de determinados servicios públicos, pero, hombre, yo creo que tienen que concurrir pues algunos motivos pues para que nos decidamos a estudiar un procedimiento de internalización. Esto es lo primero que se tendría que poner sobre la mesa, ¿no? Es decir, la mala gestión externalizada del mercado de amio. Y la verdad es que choca un poco con lo que ustedes mismos acaban de decir, porque claro, dicen que el mercado de amio se consiguió situar como el primero de Galicia y el tercero de España. Coño, y la respuesta a todo esto es municipalizarlo. Hombre, pues no debió de funcionar tan mal. Probablemente haya un margen de mejora, pero ese margen de mejora pues se puede obtener mejorando los pliegos de condiciones y exigiendo otras condiciones a la empresa, efectivamente, pues para optimizar o para aprovechar el recinto más allá de la actividad ganadera. Nosotros esto no lo vemos en estos momentos procedente o indispensable y por lo tanto pues nos vamos a abstener, nada más. Moitas gracias, don Alejandro. Voulles a contestar eu, e tamén brevemente. Mire, no ano 1995-97, cando se plantexou o traslado de Salgueiriños a Amio, se expropiaron 250.000 metros cuadrados por parte do Concello de Santiago, pagados polo Concello de Santiago, a razón de 2.555 pesetas ao metro. Por tanto, é un recinto pagado e expropiado polo Concello de Santiago. Logo se acometeu un investimento de 2.000 millóns de pesetas para facer o recinto feiral, no que contamos cunha subvención europea, creo recordarme, de 400 millóns de pesetas. Por lo tanto, o Concello de Santiago puxo de fondos propios máis de 2.000 millóns de pesetas para ese recinto feiral, coa idea de que fora un espacio multiusos, é dicir, non de que se dedicara só ao gando. O que é certo e que todo eso se revelou moito máis difícil do que parecía. A realidade é que tamén o uso polo gando e polos gandeiros cambiou. Eu lembrome de cando era primeiro na Alameda, en Santa Susana, e despois cando eran salgueiriños, e viñan os gandeiros co seu gando e o vendían.
Eso non hai, eso ahora non pasa. Eso ahora veñen uns señores con uns camións tratantes, non gandeiros, que traen 30, 40, 50, 70 cabezas de ganado que as venden a outros señores que son de Madrid, de Castela, de Barcelona, e que se levan ese gando de ali. Por lo tanto, toda esa vida que había ao redor non hai, porque os que veñen a vender o gando non son gandeiros, son tratantes, comerciantes de gando que legitimamente desenvolven a súa actividade e ademais a desenvolven nas mañás dos mércores. E ese recinto feiral espléndido, no que se invertiron máis de 2.000 millóns de pesetas, na práctica está dedicado a esa misión. Efectivamente, acaba a concesión no mes de novembro. Nós non ímos a votar a favor, xa lle digo, por dúas razóns. A primeira, a nosa intención é prorrogar este contrato un ano. A segunda, imos a encargar un estudio. Eu creo que esa é a parte que está ben. Pero imos a encargar un estudio sin prexuicios e sin predeterminacións para que analicen ese espacio, para que analicen a utilidade posible dese espacio e para que, sin descartar nada, poidan abordar cal é o máis interesante, o máis rendible e o que máis lle vai aportar o municipio de Santiago. E iso é o que imos a facer. O próximo goberno municipal, o que entre no ano 2023, esperemos que para que ela poida dispoñer de ese estudio e poida tomar a decisión que considere máis acaída en orden a manter o sistema concesional, en orden a asumir a xestión directa, en orden a cambiar ou modificar ou ampliar os usos que hoxe ten o mercado de gandos. Ora, o ter unha instalación na que o Concello invirteu máis de 2.000 millóns de pesetas de fondos propios para utilizala os mércores pola mañán é un luxo asiático que ninguén nos podemos permitir. E, por certo, é unha instalación na que creo que hai que facer un investimento de certa relevancia. É dicir, é un tema que debe ser avaliado porque despois de 25 anos sufre un certo deterioro. Esa é a posición que mantemos, por lo tanto nos imos a abster, pero explicando con claridade cal é a nosa intención. Doña Goretti, cando vostede queira. Si, dúas cuestións simplemente. A primeira, se querían ao final facer un estudo sen prexuizos e indeterminacións e tal, puideran o facer antes, sin necesidade de chegar aquí para agora ter que prorrogar este contrato un ano, porque temos experiencias do que significa prorrogar un contrato un ano para moita xente, que logo, claro, non hai investimentos, non hai tal, non hai nada, e todo é absolutamente accidental, e ao final eso sabemos que ten que acabar rematando ou noutro tipo de concesión, ou ten que acabar rematando nunha xestión directa, sí ou sí. Entón, claro, que non vale agora, porque o poñemos aquí, agora falan do estudo e tal, eso tiñano que facer antes, estamos a uns meses de que isto se produza. Resulta que agora imos ir a outro modelo, cando se podía facer perfectamente, xa digo, con tempo. Vostede dixo ao inicio do seu mandato que o que non se facía nun ano xa non se facía, entón daquela que temos que decir é falta de previsión absolutamente total, moito plan de contratación, moito tal, pero ao final nada. Segunda cuestión, eu non entrei a cuestións de mirar outras valoracións, non, que se fixo Marta, non? Pero ao final vou acabar concordando por completo con ela. Interese neste tema absolutamente cero mata cero, porque non sei se serían intercambiáveis, non? Vostede e Alfonso Rueda cando quiso cambiálo para Silleda, pero casi di que nos leven isto porque nos estorba. Prácticamente na súa intervención o que ven dicir é só está ocupado os mércores e isto non o podemos facer, aquí houve moito investimento e temos que buscar un cambio de usos. Por favor, temos, é certo, que un mercado ao que lle vai ben, como dicía o portavoz do Partido Popular, porque é un mercado que está moi ben situado, pero está moi ben situado, mas vai en declive a respecto de que pasaba aquí hai 10 anos e hai 20 anos. E, polo tanto, temos tamén un elemento de dinamización e diversificación económica que sempre estamos dicindo, que Santiago non pode dedicarse única e exclusivamente a servizos, única e exclusivamente a turismo, que ten que mirar outras fontes de diversificación. Unha delas, clarísimamente, moi ben, estupendo, todo o que ten que ver coa investigación, co que ten que ver coa tecnoloxía, o que ten que ver coa industria, pero hai outra do sector primario que a temos aí e non a estamos apostando. E en vez diso, eu diríalle polo menos que na segunda intervención que me diga claramente, pero vostede aposta porque o mercado de gando siga estando en amio?
ou quere levalo a Silleda, porque é o único que me falta por preguntar despois de escoitalo, non? A verdade que quedo preocupadísima despois desta intervención do alcalde. Grazas, doña Marta. A verdade é que eu non quedo preocupadísima porque a resposta, que non a vai a decir explícitamente, pois se deriva, digamos, do interese cero destes 3 anos. E ademais acaba agora de pechar o mandato. Xa dixo que unha prórroga patada para adiante, desinterese absoluto, e os que veñan. É dicir, en 4 anos, 0 investimentos, 0 visitas, e 0 valoración política dentro do Concello de Santiago do primeiro mercado de gando de Galicia e do terceiro mercado de gando do Estado español. Está máis que claro que o Partido Popular, que en este momento utiliza o argumento tamén de que se é un dos mellores mercados do Estado, entón é que ten boa xestión, se pon de perfil, e tampouco en esta iniciativa do Grupo Nacionalista se fala de un informe, como falamos no seu momento, dun informe tamén para a xestión da auga. Outro aspecto importante que me gustaría poñer sobre a mesa é a importancia de recuperar ese espazo no que está vinculado tamén para o transporte público que usa a TUSA, valorar tamén a recuperación dese espazo de xestión directa. É importante recuperar ese espazo que non está vinculado ao mercado para a próxima licitación. Pero, bueno, sabemos aquí que o interés é que se vaya a este mercado de Amio, que algo que forma parte da memoria histórica desta cidade, que esta cidade non solamente son peregrinos, non solamente o xacobeo e o turismo, non solamente o biopolo, non solamente é falar da cidade, sino de elementos importantes que diversifican a nosa economía, que poñen a pegada na nosa memoria histórica do que fomos e do que somos. Pois, bueno, os feitos falan por si mesmos, máis nada. Moitas grazas, don Alejandro. Bueno, mire, este mercado o construiu un goberno socialista. É importante decirlo, non era un goberno de coalición siquiera, era un goberno solo do Partido Socialista. Pero as cousas mudaron en 25 anos, porque me están falando dos nosos gandeiros. Cantos gandeiros hai coas vacas en Salgueiriños, vendendo vacas? O normal é ningún. O normal é ningún. Ali chegan 100 camións, 110 camións, conducidos, elevados por profesionales da compraventa de gando, que ellos venden autos, pero non é toda esa historia de cando viñan os nosos paisanos coa súa vaca e que logo iban a tomar o pulpo e que logo estaban, todo eso xa desapareceu, eso non existe. E máis, aí había unha oficina bancaria ao principio que pechou, porque ninguén ingresaba o produto da compraventa en esa oficina bancaria, pechou, porque non tiña clientes, porque ninguén os ingresaba aí. As operacións se facían, supoño que en efectivo ou en talón, non sei como, pero ali non se ingresaba. Bueno, eu creo que a cidade debe abordar en ese espacio extraordinario 250.000 metros, dos cales aproximadamente 170.000 están ocupados polo recinto feiral, incluindo a parte que ocupan os autobuses, quedan outros 62.000 que están a monte, que están sin utilizar, e quedan outros 16.000 que a parte que dá a carretera que era onde nós teñamos previsto montar o aparcamento de borde. Bueno, e que onde seguramente se traslade a dársena de autobuses. É un espacio extraordinario, con unha ubicación extraordinaria, e que temos a obligación de rentabilizalo en beneficio da economía da cidade todos, sin ideas preconcebidas. Eu non descarto que siga o gando, eu que si descarto é que eso poida ser un recinto que solamente se siga a utilizar os mércoles pola mañá, porque eso é un desastre para todos. Mais aló de que me parece moi ben que siga sendo, foi o primeiro mercado de gandos en unha época, agora siga sendo, este na terceira posición. Bueno, eu creo que temos que analizar todo eso con absoluta tranquilidade, e me parece moi ben que sea un goberno no inicio do seu mandato o que este en condicións de tomar con unha certa libertad as decisións que mellor sirvan os intereses
xerales da cidade de Santiago e do municipio de Santiago. Dixo moi ben vostede que temos 265 explotacións gandeiras. Bueno, e en Galicia haberá como 9.000. Cando eu tiña 20 anos había 440.000 explotacións. Ora hai 9.000 porque cambiou o modelo completamente para Galicia, para Santiago e para todos. Por tanto, nós non votaremos a favor desto, prorrogaremos un ano, encargaremos o estudio. Esa é a nosa posición e aquí vamos a manter. E creo que foi suficientemente claro. Mais nada, orden a votación, secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para iniciar o procedimento destinado a recuperar a xestión directa da concesión do mercado de gando daimio que caduca en 2022. Votos a favor? BNG, Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista e Grupo Popular quedaría aprobada. Pasamos á proposición seguinte que é formulada por Compostela Aberta para impulsar un hub de sustentabilidade local no Palacete do Espiño. Pido disculpas para que se me empañan os cristales e me costa ver a veces. Quen vai defender por Compostela Aberta isto? Don Xan, cando vostede queira. Grazas, alcalde. Ben, como ben saben todos vostedes, a finca do Espiño é un dos tesouros patrimoniais naturais e arquitectónicos que ten a cidade. Nos últimos anos, con distintos gobernos, se teñen iniciado distintos procedimentos para conseguir rehabilitar este edificio. A súa contorna non foi un proceso fácil. No anterior mandato se rescindiu o contrato de obras porque se acreditou na necesidade de que había que introducir modificacións no vello proxecto, elaborouse un novo, no que dábamos cabida a actual programación do CIAC, así como dependencias vinculadas a medio ambiente. No 19, en setembro de 19, o noso grupo municipal presentou tamén neste pleno unha moción para urxir ao goberno municipal para que planifique e instale un centro asesor de sustentabilidade para Santiago neste palacete e que vaya un pouco máis das tradicionais funcións que un centro de interpretación ambiental ten. Esta moción foi rexeitada polo goberno municipal, aínda que na memoria descriptiva do proxecto, que ao final demorou máis de ano e medio en licitarse, aparece recollido que no primeiro andar se instalarán a oficina de medio ambiente, non sei en que consiste exactamente, cuxo uso esténdese a si mesmo o segundo autor. Ben, está previsto que a finais do 2022 teremos este palacete nas ribeiras do Sarela a nosa disposición, a disposición do municipio. É un espacio ideal para establecer este necesario centro de interpretación ambiental da cidade. Temos que darnos conta que nestes últimos 2 anos, acusadamente, e por se alguén aínda non se enterara, tanto a pandemia como a crise enerxética como as consecuencias da guerra de Ucraína evidencian que o mundo tal como o coñecíamos está cambiando e que estamos obrigados a cambiar con el. Mesmo onte salía a nova que o panel científico de cambio climático alertaba sobre que estamos ao límite de poder intervir na mitigación do mesmo. Falamos do límite, estamos poñendo fronteiras do 2025 para facer unha intervención científica. Estamos nun momento, desde este punto de vista, dramático. E sen poñer de ninguna maneira no mesmo rosante a responsabilidade individual que a responsabilidade, chamámoslle, político-corporativa sobre os impactos ambientais no mundo, é certo que a diferencia entre que este cambio obligatorio que imos ter sexa ordenado e dentro de parámetros de xustiza social e ambiental ou seña caótico, condicionado por chamémoslle un darwinismo social, é a intervención en todos os frentes, e un deles é o frente persoal e comunitario. E unha das ferramentas que podemos e debemos empregar neste proceso é a educación e o asesoramento en transición ambiental e resiliencia. Por iso, entendemos que é necesario este renovado centro de interpretación ambiental, que non pode limitarse a ser un simple espazo expositivo, senón que ten que dar un paso máis alá nas súas funcións como centro de educación ambiental. Deberá incorporar funcións de asesoramento en materia de sustentabilidade, de transición enerxética e de resiliencia, e transformarse nun punto de referencia para a cidadanía ao respecto. Por todo isto, presentamos esta proposición que indica que solicita convertir a finca de Espiña nun centro asesor e dinamizador da sustentabilidade do municipio,
e que se crea esa oficina de medio ambiente incorporando estas funcións de asesoramento e que evidentemente pois todo eso se desenvolva pois cas necesarias canles de diálogo, comunicación e participación tanto da veciñanza como do tecido asociativo veciñal e particularmente pois ambiental e ecoloxista. Moitas gracias. Moitas grazas, don Xan. Doña Navia. Sí, grazas. Ben, parecenos no xeral unha boa proposta de que a finca do Espiño sexa ese centro asesor e dinamizador da sustentabilidade e tamén ir máis alá das funcións de centro de educación ambiental e aproveitalo para dar esa visión máis ampla que se comenta na proposición, non? Desde logo, termos un centro de interpretación ambiental en Santiago que funcione adecuadamente é positivo para o noso concello en materia de educación ambiental e de sensibilización da poboación, así como para asentar e estender prácticas respetuosas co medio ambiente e a necesidade de pensarmos nun medio e nun planeta que as xeracións vindeiras poidan herdar, algo que sabemos que non está garantido e menos cos datos que vimos de coñecer nos últimos anos e nos últimos días, como tamén comentaba o compañeiro do Compostela Aberta. Hai que lembrar como apunte que o CIAC de Santiago foi un centro que no seu día impulsou o BNG con Elvira Cienfuegos con fondos europeos e que se mantivo tamén na época do Partido Popular, pero que logo se deixou esmorecer co goberno de Compostela Aberta ata acabar sen contrato e botar o peche, algo que o BNG denunciou no 2018. No relativo aos outros dous puntos da proposta, 2 e 3, de crear a oficina de medio ambiente ali con funcións de asesoramento a sustentabilidade e de que os contidos sexan deseñados incorporando a participación da veciñanza e o tecido asociativo, con ese foco na educación e na pobreza enerxética, parecenos razoable e positivo, así que sen máis apoiaremos esta proposición, xa que sen dúbida o Centro de Interpretación Ambiental, que no seu día tiña milleiros de visitas ao ano, debe ser unha peza importante na educación ambiental no noso concello e poñer precisamente isto, educación e sensibilización ambiental como un dos focos principais da política tamén no ámbito municipal non só é necesario, senón que cada vez máis é urxente. Nada máis. Moitas grazas a vostede polo Partido Popular, entendo que doña María Castelao. Sí, grazas, señor alcalde, bos días a todas e a todos, especialmente ao meu compañeiro Pedro Rei, que, alégrome moito de que xusto no primeiro pleno presencial poida tomar posesión e acompañarnos no que queda de legislatura, os meus mellores desexos para este tempo. Desde o Grupo Popular, lóxicamente, así o temos demostrado, somos sensibles coa necesidade de incorporar as políticas medioambientais o Goberno Municipal e precisamente, recordaba a compañeira Navia, nos impulsamos a dinamización do Centro de Interpretación Ambiental de Santiago incorporando unha actividade ordinaria ao mesmo e unha planificación de actividades destinadas a todas as idades e dotando de contido. No relativo ao Palacete do Espiño, o seu ámbito, no mesmo sentido, iniciamos os traballos de rehabilitación do mesmo, todos os grupos teñen mostrado o seu interese cando tiveron oportunidade de gobernar esta cidade en que se recuperase este espazo e o singular palacete para a cidade, e digo recuperar para a cidade porque creo que os espazos municipais, sobre todo coa singularidade co que conta o Palacete do Espiño, deben de ser disfrutados por todos os cidadáns e non que queden no ostracismo de unha planificación errada. Digo unha planificación errada porque creo que incluso esta iniciativa se podría debatir de forma conxunta cunha moción que defenderá máis adiante a miña compañeira María Antón sobre o uso dos espazos rehabilitados e reformados polo Concello, porque corremos o risco de que, despois dunha importante inversión necesaria, por suposto, sobre todo cando falamos dun espazo cun importante valor patrimonial, un importante valor natural, corremos o risco de que despois de levar a cabo un importante investimento completamente necesario, aínda que o contido despois non acompañase, porque non podemos deixar esmorecer máis aínda, corremos o risco de que non conte cunha axeitada planificación e programación. Creemos neste caso que este uso que plantexan desde Compostela Aberta, que xa debatimos neste pleno con anterioridade, pode ser un dos usos previstos, pero pode haber moitos outros, e tamén consideramos que, cando falamos da Oficina de Medio Ambiente para este espazo,
empezar a casa un pouco polo tellado, porque temos un departamento de medio ambiente no Concello absolutamente mermado, cunhas competenzas amplas para moi pouco persoal, e creo que cando falamos de competencias no ámbito de medio ambiente no Concello debemos empezar primeiro por aí, por dotar a ese departamento de máis persoal que poidan abarcar as competencias coas que conta o Concello neste ámbito. Nos, por suposto, a favor da recuperación da Finca do Espiño e a favor dunha planificación e dunha programación que permita a toda a cidadanía desfrutar dese espazo e dese edificio. Nos ímonos a abster, nada máis. Moitas gracias. Grazas, doña María. Doña Mercedes Rosón. Sí, moi bo día a todas e a todos, a todas aquelas persoas que nos siguen por streaming, a Carmen Iglesias e a Almudena Vega, e tamén unha aperta especial ao meu compañeiro Pedro Rei. Vostedes no goberno tiñan un plan para a Finca do Espiño, e nós temos o noso, que é igual de lexítimo que o da vosa legislatura. Como moi ben senalou, o palacete da Finca do Espiño foi construído para a familia do senador Ramón Gutiérrez de la Peña, Quiroga, polo arquitecto modernista Jesús López do Rego, moi importante para a nosa cidade. Pois aí se empezou a obra, creo que no ano 1910, nesta época pois había xa tempo que non se construían a tipoloxía habitual de verdadeiros pazos en Galicia, e, sen embargo, pois recupérase esa tradición constructiva moi acorde coa ideoloxía modernista que imperaba nese tempo. A posta en marcha da rehabilitación do Palacete do Espiño, creo que se asinou o acta de replantexo en novembro do ano pasado, 12 de novembro, supón pois cumprir un feito longamente esperado pola cidadanía de Compostela. 16 anos despois da presentación daquel proxecto en maio de 2006 de Jean Nouvel, pasando por intentos nas seguintes legislaturas, na legislatura 2011-2015, varias licitacións en anteriores mandatos, como decía, pois hoxe a cidadanía pode ver como esta actuación é unha realidade, as obras van moi ben e están sendo moi ben executadas, é un feito do que toda a corporación debería congratularse. Eu reitero a postura do noso grupo municipal de setembro do ano 19, entrando un pouco na materia da proposición en relación ás iniciativas que o concelleiro Xan Duro aporta na exposición de motivos. É un pouco contradictorio. Vostede mesmo establece que tipo de actividades se ten que facer, di textualmente, funcións de asesoramento en materia de sustentabilidade, transformarse nun punto de referencia da cidadanía na consulta e asesoramento sobre a sustentabilidade, con actuacións específicas en centros educativos e cun plan especial foco da mitigación da pobreza enerxética. E no punto 3, pois dunha forma confusa, contrariamente propón que as funcións deste novo equipamento sexan deseñadas a través das necesarias canles de diálogo, comunicación e participación coa veciñanza e o tecido asociativo. A pesar desa contradición, as iniciativas que o señor Edil poderíanse desenvolver claramente, pero nos temos, como dixen ao principio, entendemos que a veciñanza deste tipo de actividades se poden desenvolver a través de todos os nosos equipamentos que temos no Concello, centros socioculturais e outro tipo de equipamentos, que permita, ademais, unha maior aproximación coa cidadanía nos seus barrios. Nos non consideramos que existan hoxe razóns ou unha urxente necesidade para instalar un punto de referencia diaria ás actuacións que se propoñen. Repito, paréceme máis axeitado falar de todas estas cousas nos espazos compartidos que temos ca veciñanza en todos os puntos do noso territorio do Concello. Estamos moi acostumados aquí, por parte dos grupos da oposición, que se propoñen de forma bastante reiterada pois a creación dunha nova oficina específica por cada iniciativa que ven a este pleno,
Vostedes foron goberno, saben moi ben cales son as nosas limitacións que temos todas as administracións locais no que a recursos se refire e a dificultade que existe para crear novas oficinas ou servicios, polo que pediría pois máis seriedade nestas cousas. Dende logo, dende este goberno estamos a facer un análise moi racional e deso, efectivamente, como moi ben dito dixo antes María Castelao, vamos a debatir dentro pola tarde unha proposición que ten que ver con os bens do uso dos bens inmobles que ten este Concello e o uso que queremos darlles. Dende logo, o uso deste espazo vai a ser polivalente e multidisciplinar e como moi ben dixo tamén antes María, pois é un espazo que temos que recuperar para toda a veciñanza de Compostela, para todos e cada uns dos veciños da nosa e veciñas da nosa cidade. Moitas grazas. Grazas, dona Mercedes. Abrimos de novo turno de intervencións. Don Xan, gracias, alcalde. turno de réplica. Compañeros do BDG, bueno, agradecer o apoio, simplemente quería precisar algo ao respecto do antigo CIAC e ese suposto esmorecemento que fixemos nos do seu funcionamento. Ese centro máis antigo se aberto até que as propias instalacións xa non tiñan as condicións mínimas para poder soportar un centro dese tipo. Por iso se trasladou o proxecto a Finca do Espiño e se iba a instalar ali a unidade de desenfogarismo do Concello, pois que finalmente non se tal. Foi unha cuestión arquitectónica, porque eu creo que vendo os resultados de Tropa Verde ou de Descarboniza, que non é pouco, ou todos os restos iniciativas que levou adiante este grupo municipal, pois como de non atender o medio ambiente non creo que se nos poda acusar, pero de calquera xeito agradezco o apoio ao Partido Popular. Por suposto que o Departamento precisa persoal, eso sen dúbida, non vexo en que é incompatible iso con esta proposta. Evidentemente, se implementa esa oficina, hai que dotala, porque por poñer un cartel na porta non funciona. Entonces, evidentemente que necesita persoal, eso é indiscutible. E o Partido Socialista, pois unha intervención das que estamos acostumbrados así, sin concretar, sin decir, teñen un plan, nosotros, evidentemente, ahora mismo estamos na oposición e a nosa obriga é facer propostas neste pleno. Di que é contradictorio facer unha proposta pero logo apelar ao diálogo, é dicir, o normal é ter pensado algo e xuntarte ca veciñada ou ca xente afectada, presentarlle a tua proposta, debatir e consensuar. Non vas a chegar a dicir que queredes que fagamos aquí. Podes levar unha proposta e logo discutila, porque é incompatible iso. E, bueno, o de decirme que unha función dunha oficina de asesoramento e de sustentabilidade se pode facer nos centros socioculturais, estamos falando dun punto de referencia onde se fale de aspectos técnicos tamén, de enerxías renovables, do que queira, non só de educación nin de obradoiros para a ciudadanía. Estamos facendo de unha cousa que realmente contribúa no aspecto técnico e de asesoramento ás mudanzas que necesitamos, e iso non se pode facer a través da rede de centros socioculturais. E logo, bueno, claro, apelan á súa seriedade, aos análisis, estudos fan, eso non teño ninguna dúbida, hai que ler a lista dos contratos de tarifa plana, teñen estudos para todo, e todos son polivalentes e multidisciplinares. Gustaríame que por fin algún desos estudos se concretara en algo que fora en beneficio da ciudadanía. Gracias. Grazas, don Xan. Doña Navia, non. Doña María, tampouco. Doña Mercedes. Bueno, como está claro, neste punto ímonos a abster, agradecemos, por suposto, a xuxerencia, señor Xanduro, pero é o goberno municipal quen debe tomar as decisións. Se vostedes tiñan claro o que había que facer, pois podían o ter feito. Pasou o ano 16, o 17, o 18 e o 19, e o único que fixeron foi demorar tanto a rehabilitación, que se agravou o deterioro da estrutura de forma bastante evidente, houbo que habilitar pois novos recursos para a súa recuperación. Como dixen e repito, estamos a facer esa análise de todos os bens inmobles dispoñibles neste Concello. Acaba de decirse aquí claramente, por unha parte foi o goberno de Compostela Aberta quen pechou no ano 18 o antigo CIAC, situado en Belvís, en darlle algunha alternativa. Foi o goberno de Compostela Aberta o que deixou non morrer, e, por certo, pois non xa temos unha alternativa para o espacio abandonado de Belvís, e que próximamente anunciaremos.
Neste sentido, podese estudar se é máis racional ou máis acaído utilizar ese antigo curtidoiro das trompas rehabilitado no ano 2014 co proxecto dos irmáns Óscar e Iván Andrés Quintela, que hoxe acolle o CIBS para acoller tamén ese CIAC. E como ben se dixo aquí, se esmoreceu, tamén vostede o acaba de recoñecer. Dende logo, repito o que dixen antes, a recuperación do Palacete do Espiño supón a rehabilitación física dun inmoble catalogado con unha protección patrimonial importante que estaba en estado absoluto de ruína e con período de agravamento do seu estado co paso do tempo. Esta actuación pois vai a incorporar ao patrimonio municipal un espazo polivalente e multidisciplinar que permite, xunto con esa maravillosa finca que hoxe é parque público, pois a recuperación deste fermoso lugar que forma parte do noso ADN de Compostela para todos os veciños e veciñas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ordenamos a votación. Punto, proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para impulsar un acto da sustentabilidade local no Palacete do Espiño. Hai unha emenda do BNG que foi retirada. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular, Grupo Socialista, quedaría aprobado. Moitas grazas, señor secretario. Ben, o punto 10-12 ahora sería corrección de erro en aplicacións orzamentarias. Se entende por unanimidade unha corrección. Hai que votar. É unha corrección de erros, non? Si sabe que maioría relativa. Non, é maioría simple, si, nada. Ordena a votación. Ben, é corrección de erro en aplicación orzamentaria do expediente de Orzamento Municipal do Exercicio 2022. Votos a favor? BNG, PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Compostela Aberta, PP, quedaría aprobada. Ben, o punto 11, agora 13, dar conta do Plan Anual de Control Financiero. O punto 12, agora 14, é dar conta do informe de intervención sobre o procedimento extraordinario de financiación. O punto 15, agora, é dar conta do informe anual de queixas e reclamacións. O punto 16 é dar conta da resolución da Alcaldía de Delegación de Funcións. O punto 17 é dar conta de resolucións da Alcaldía das Consellerías Delegadas e atas da Xunta de Goberno Local. O punto 18 é solicitude do Grupo Municipal Popular de comparecencia do Concelleiro responsable que queda aprobada e se verificará no próximo pleno ordinario. E pasamos ao punto 19, rogos, preguntas e interpelacións. Temos a interpelación formulada polo Grupo Municipal do BNG sobre a articulación de medidas para contribuir a crear zonas de baixas emisións. Quen vai, doña Goretti, cando vostede queira. Sí, o Bloque Nacionalista Galego está preocupado pola aplicación da Lei de Cambio Climático e as directrices para crear zonas de baixas emisións que fixo o Goberno Central. E non porque esteamos en contra de reducir as emisións nin de combater as consecuencias evidentes do cambio climático. Por iso, quero comezar por poñer en riba da mesa que o BNG leva demostrando desde hai anos que é referente noutras políticas de mobilidade, na reducción de gases, así como tamén en políticas de seguranza viaria que moitas veces están interrelacionadas. Aí temos o caso de Pontevedra, unha cidade vanguardista que leva anos apostando pola reducción de tráfico e que conseguiu reducir máis dun 75% de emisións de gases na cidade, sendo premiada pois a nivel internacional. De aí que no seu día o alcalde de Pontevedra declarase que ia definir como zona de baixas emisións o conxunto da cidade. Mais é evidente que cando facía estas declaracións falaba dun modelo que non é o que se deduce das directrices que publicou o goberno do Partido Socialista, que son unhas directrices que desde a nosa perspectiva van en contra das economías máis vulneráveis e non están deseñadas para cidades do tamaño das galegas, evidentemente non para cidades como Santiago de menos de 100.000 habitantes. De feito, como lembramos nesta interpelación, o inicio desta normativa está na sanción da Unión Europea ao Estado español pola contaminación de Madrid e Barcelona, cuns índices que teñen moi pouco que ver coa nosa realidade.
E é por iso que nos preocupa coñecer se teñen ou non teñen un modelo desde o goberno local, se lles parece ben a indicación de ter que restringir o paso de vehículos sen distintivo cero, eco ou C a determinadas zonas ou pagar peaxe por circular por elas, se xulgan que todo se soluciona quitando vehículos a gasolina ou diésel e sustituílos por coches eléctricos, e se creen que este ademais o momento máis adecuado para facelo. Queremos lembrar que en Santiago hai 68.387 vehículos inscritos no parque móvil, pero deles só un 0,5% son híbridos ou eléctricos, e ademais hai un embellecemento claro dos que están en circulación. Hai 7.365 vehículos de máis de 25 anos, non? Entón, claro, non vale que nos digan agora que isto non vai afectar a ninguén porque só se vai aplicar na cidade histórica. Entón, non sei se daquela é unha brincadeira, porque se é un brinde ao sol, que na cidade histórica. Entón, é que non acreditan nesta norma para nada e que non vai afectar a residentes, porque vostedes saben ben que a vontade desta normativa é estender este modelo ao conxunto da cidade. Para 2023, se é que se decide, que nós non entendemos esta decisión, que só fose a cidade histórica, pois sería en 2023, pero o certo é que o que se entende que progresivamente deberá de irse agrandando e cubrir todo o territorio urbano. Por este tipo de cuestións, insisto, porque nós creemos que non vale decir isto xa se fará, non está agora, parece que en discusión, xa se verá cando, non, nós creemos que cando hai que aplicar unha norma en 2023, nestes momentos é cando hai que debater, saber e coñecer cales son os plans de goberno, e por iso facemos as seguintes preguntas. Si ten previsto o goberno local unha estimación do que vai significar no plano económico para a veciñanza e empresas composteláns a adecuación ao disposto nesta legislación, ou implicar a compra de vehículos novos nun momento de crise como actual, aínda que sexa progresivamente, pero hai que mirar non só o principio, senón o final. Si considera o goberno local que o establecemento de zonas de baixas emisións contidas na Lei de Cambio Climático e Transición Enerxética e no anteproxecto de Lei de Mobilidade Sustentável se corresponden coa realidade galega e, fundamentalmente, en particular, coa realidade de Santiago de Compostela. Si ten previsto o goberno local manter a idea inicial de restringir o tráfico na cidade histórica aos vehículos que non dispoñan de etiqueta correspondente ou pagar peaxe por circular por ela, esas son as dúas posibilidades que marca a normativa, esas son as dúas opcións que marca. O problema é que habería que modificalas e incluir outras, que fose pois, esa reducción de tráfico a partir de outros modelos, pero que de momento non está incluída na normativa. Para cando vai estar o plan de mobilidade, evidentemente relacionado con iso, cales son os prazos e as previsións que manexa o goberno local para establecer as zonas de baixas emisións e cal é a previsión que fai o goberno local da aplicación de todas as fases desta legislación e non nos diga que queda para o novo goberno. Agora tocalles vostedes gobernar e nestes momentos hai que facer unha aplicación e polo menos unha temporalización do que pode significar agora. Igual que estamos falando da Senda Urbana 2030, o normal é estar falando da aplicación desta normativa de aquí a 2030 e intentar chegar a un acordo conxunto a respecto de cales son as medidas, cales son as propostas e como se vai facer e non intentar fuxir do tema porque agora non interesa e xa o trataremos noutro momento. Moitas grazas, contéstalle o concelleiro don Gonzalo Muñoz. Bos días de novo, alcalde, compañeiras, compañeiros. Aínda que xa son unha realidade nas dúas grandes cidades españolas de Madrid e Barcelona, as zonas de baixas emisións iránse ampliando ata un total de 149 municipios españois de máis de 50.000 habitantes e territorios insulares a partir do 23, segundo establece a actual Lei de Cambio Climático. A nova legislación tamén afecta a outros 410 municipios, cunha poboación de máis de 20.000 residentes que estarán obrigados a desenvolver os seus propios protocolos contra a contaminación atmosférica durante os períodos nos que se superen os límites de emisións de algúns gases contaminantes. É certo que a mobilidade supón máis do 30% das emisións de gases efecto invernadoiro lanzadas á atmósfera, unha porcentaxe que aumenta o 35% nas contornas urbanas e alcanza o 70% nos traxectos curtos. A isto hai que sumar o impacto económico e a perda de produtividade nos atascos, a contaminación acústica, ademais da siniestralidade e as vítimas provocadas polos accidentes de tráfico.
Para analizar o impacto destas políticas públicas e a importancia do transporte público e as novas formas de mobilidade, celebráronse o pasado 17 e 18 de marzo en Oviedo unhas xornadas sobre a digitalización da mobilidade urbana e o despliegue de zonas de baixas emisións. Foron promovidas polo Concello de Oviedo como presidente da Rede de Ciudades por unha mobilidade con baixas emisións a que pertence Santiago de Compostela. Nese foro, cidades como Madrid, Barcelona, Valencia, Benidorm ou Valladolid deron a coñecer as súas experiencias na implantación das zonas de baixas emisións e se compartiron tanto as posibilidades de actuación como os principais problemas que os municipios debemos abordar. As conclusións das xornadas expresadas de xeito sintético serían as seguintes. As zonas de baixas emisións son unha das medidas máis eficaces para reducir simultaneamente as emisións de gases contaminantes. Aínda que existe esta obriga legal que afecta aos municipios de máis de 50.000 habitantes e territorios insulares, non hai unha normativa que establece os criterios obrigatorios para armonizar as zonas de baixas emisións entre todos os municipios, polo que sería desexable contar alo menos cun marco común mínimo para todos os municipios que evitaría situacións como a que está a vivir agora mesmo a cidade de Barcelona tras o varapalo xudicial a súa regulación da zona de baixas emisións. O único criterio que comparten as zonas de baixas emisións de toda España é o sistema de etiquetas aprobado pola Dirección Xeral de Tráfico. A elaboración dun modelo tipo ordenanza municipal axilizaría o traballo de implantación nas distintas zonas. Existen alternativas para unha mobilidade persoal máis sostible. A pirámide de solucións no transporte ten que empezar pola mobilidade activa, continuar co transporte público e logo evolucionar cara á mobilidade compartida, como paso prioritario sempre pois ese uso de vehículos. Cidades que contan xa con zonas de baixas emisións en funcionamento centran a súa operatividade nos controis de acceso e aplicación de sanción aos infractores. As directrices para os concellos afectados que emitiu o pasado novembro o Ministerio para a Transición Ecológica non determinan unha extensión mínima para estas áreas, que dependerán de cada municipio. O documento, aínda así, sinala que a extensión debe ser significativa e suficiente para o cumprimento dos obxectivos. Ao mesmo tempo, identifica distintos modelos, tanto estruturais, que poden ser uniformes en áreas concretas, ou graduais por áreas concéntricas, como complementarios, ao poder afectar, por exemplo, a campus universitarios, parques empresariais ou ben a rúas específicas onde concorran determinadas circunstancias. Tampouco se detalla que tipo de vehículos estarán restringidos. De novo, dependerá de cada caso, debendo deseñarse as restriccións de modo que fagan posible alcanzar os obxectivos. O anteproxecto de Lei de Mobilidade Sostible, aprobado polo Consello de Ministros a principios de marzo e o que aínda queda un longo percorrido para entrar en vigor, contempla a posibilidade, pero sin ningunha obrigación, de que os concellos cobren unha taxa aos vehículos que entren nas zonas de baixas emisións, unha medida que non extraña, neste caso, o ámbito europeo. As grandes urbes nórdicas, como Estocolmo ou Oslo, xa aplica, e tamén o fan cidades como Londres ou Milán. Con respecto á realidade de Santiago de Compostela, debe ser o plan de mobilidade o que estableza as bases e as liñas de actuación do sistema de transporte e mobilidade para os próximos anos, partindo da diagnose da situación actual. Por tanto, a determinación dos obxectivos a alcanzar é o deseño das medidas encamiñadas ao cumprimento dos obxectivos previamente definidos que están definidos no PEMOS. Con respecto ao estado de licitación do plan, polos propios prazos de tramitación dos concursos públicos, é seguro que non poderán iniciarse os traballos antes de xuño de 2022, dado que, como é de sobra coñecido, tivemos que iniciar de novo todo o procedimento tras declarar deserta a licitación anterior. Non obstante, aínda sen PEMOS, si podemos avanzar en certas medidas en materia de zonas de baixas emisións, de xeito máis tranquilo que outras cidades, posto que como a nosa calidade de aire, como ben sinalaba antes a voceira do BNG, é boa. Estamos de acordo en que a mellor forma de reducir emisións é reducindo o número de desplazamentos en calquera tipo de coche, pero no casco histórico de Santiago, tal e como sucede noutras cidades, o número de coches en circulación xa está restringido. Por iso consideran que a misión de conseguir emisións baixas neste ámbito está xa realizada con fartura. Sentada esta base, compre dicir que aínda coa efectiva implementación da primeira fase das zonas de baixas emisións garantirase o acceso aos residentes, vehículos de servizos, vehículos de persoas con mobilidade reducida e cantas excepcións atopen justificación en atención á finalidade do acceso máis que etiqueta do vehículo, dado que se tratará de accesos puntuais.
Neste sentido, o que non procede é alarmar a veciñanza con anuncios de restriccións que non se van a facer efectivas. Os elementos básicos que debe ter unha zona de baixas emisións son un marco legal ou regulatorio, uns obxectivos definidos, unha fórmula para planificar a súa implantación, un sistema para medir a calidade do aire a escala local no punto de partida, o cal condicionará a implantación permanente, estacional e horaria, e que resulta necesario determinar a área da zona de baixas emisións, que pode ser un ámbito fixo ou ampliable en función das fases que se estableza. A limitación tecnolóxica aplicada na restricción, un sistema de avaliación, a categorización dos niveis de contaminación, sistemas de control, excepcións de acceso, fases de implementación, normalización da señalética e a forma de funcionamento, os mecanismos de gobernanza e participación pública necesarios. Resulta evidente, pois, que a implementación das zonas de baixas emisións eficaces constitúe un proxecto complexo que non rematará nesta legislatura. Moitas gracias. Doña Goretti. Sí, a verdade é que o concelleiro non quiso responder ás preguntas, simplemente respondeu do plan de mobilidade e logo lanzou unha serie de valoracións e resumo dunha reunión que houbo onde fundamentalmente o que nos fala, claro, aquí volvenos a falar de Madrid, de Barcelona, de Valencia, incluso de Oslo, de Londres, de Milán, claro, centrémonos en Santiago de Compostela. Eu pregunto sobre todo se considera que está ben o que nos está poñendo en riba da mesa ese anteproxecto de lei de mobilidade sustentável, que é certo que ten que facer un percorrido, pero se están ben estas directrices que nos están marcando e se ten estimacións económicas do que van supor para a veciñanza. Claro, decir que é alarmista, decir que estas medidas pois que están en riba da mesa, o certo é que esa data de que hai que aplicalas en 2023 xa están nas directrices para a creación de zonas de emisións desde novembro de 2021. Entón, están aí. Non nos digan que son alarmistas e falen, como agora iba a comenzar a decir, pois os seguintes gobernos, non? Houbo ano e medio transcorrido xa e houbo tempo para que o goberno local do PSOE, que lles puxese o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, que tamén é do PSOE, se estaban desacordo ou non con que estas medidas previstas para cidades como esas, Madrid, Barcelona, Valencia, as que queiran, se teñan que aplicar en cidades como Santiago, que non teñen eses problemas, que son distintos, que hai que reducir o tráfico, sí, pero non se fai desa maneira, ou esa non é a lóxica, ou non ten sentido nestes momentos cobrar peaxe ou pedir que só circulen vehículos eléctricos, non? E tempo houbo tamén para adoptar as medidas que se estimen necesarias para aplicalas. Digo eu, o que quixera saber eu para concretar é: está de acordo o concelleiro en que se teñan que aplicar estas medidas antes de 2023 en Santiago? Está ou non está de acordo? Está de acordo ou non en que ese modelo que se fai non é o modelo máis adecuado para Santiago de Compostela? E claro, tamén, agora resulta que todo van ser restriccións, ou seja, vamos a poñer que na cidade histórica que non se poida, pero vai haber todas as excepcións do mundo, excepcións a residentes, a carga e descarga, excepcións a todo o mundo. Claro, entón, é contradictorio, parece que están de acordo co criterio, pero claro, ao final estas directrices, pois ao final van a permitir o paso de residentes tamén nas zonas de baixas emisións en Madrid, en Barcelona, sen esa distinción ambiental. Discrepa niso co Ministerio de Transición Ecolóxica que dirixe o PSOE. Cal é a súa posición? Non sei se a posición é isto mándanolo e non temos máis remedio que cumprilo, pero non creemos nel, temos outro modelo, non o temos. O certo é que en 2022, coa crise que entra, non é o mellor momento para facer cambiar de coche, que parece que é, porque o que está detrás moitas veces das propostas que se nos fan aquí é cambien de coche e atendan tamén o que nos din, non, algúns determinados lobbies, non? Estas van prexudicar as economías domésticas e nós o que dicimos é: ten previsto o goberno unha estimación do que vai significar? E insisto, non do que vai significar só para 2023, porque cando vostedes nos poñen a discutir, a debater sobre a axenda urbana, ou ben tamén é un paripé, ou dignos de aquí a 2030. Díganos de aquí a 2030. Moitas grazas, doña Goretti. E don Gonzalo. Sí, eu deben lir mal a primeira intervención, porque estuve falando que realmente pois garantizase o acceso aos residentes, vehículos de servicios, vehículos de persoas con mobilidade reducida e cantas excepcións atopen xustificación en atención á finalidade do acceso máis que a etiqueta do vehículo, dado que se tratará de accesos puntuais. En ningún momento pois estamos a alarmar, sino máis ben todo o contrario. Penso que neste caso é pola súa banda que sí que quiso xerar neste caso esa incertidume, pois neste caso na cidadanía, na veciñanza,
de que realmente se lle iba a ter que facer mudar e cambiar de coche. Penso, en conclusión, pois dicir, non, penso que contestei xa na primeira intervención. O PEMUS será o documento que realizará unha diagnose da realidade de Compostelá, a partir de que se definirán as liñas estratégicas e os objetivos da mobilidade en Santiago para os vindeiros anos. Dado que aínda non dispoñemos dese PEMUS actualizado, nunha primeira fase a zona de baixas emisións quedará circunscrita ao ámbito do casco histórico. Coincidirá coa área que xa funciona con acceso restringido de vehículos, pero se garantirá o acceso dos vehículos de residentes e servizos que o precisen atendendo o criterio da función do vehículo e non a súa categoría ambiental. A completa implementación das zonas de baixas emisións en Compostela materializase no seguinte mandato, dado que a mobilidade está afectada por numerosos aspectos como a demografía, o uso de chan, planificación urbana, gobernanza, cultura urbana, economía local, donde obviamente haberá esa participación cidadá e realmente así o marca obxectivos neste caso do PEMUS, que en obxectivos xerais son mellorar a calidade do aire urbano en liña co establecido pola Lei 34/2007, reducir esa contaminación acústica urbana, reducir a contaminación atmosférica e acústica e protección da biodiversidade das áreas urbanas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, don Gonzalo. Ben, nos queda xusto o tempo de tramitar 4 rogos antes de rematar esta parte da sesión da mañán ás 2. O primeiro está presentado por Compostela Aberta sobre o contenedor de lixo no interior do IES Eduardo Pondal. Doña Marta, que non vostede queira. Sí, moi breve. Este rogo ten que ver, con unha petición que surdiu no Consello Escolar do IES Eduardo Pondal o pasado 3 de marzo, que a equipa directiva trasladou xunto co colectivo de traballadoras da limpeza. Trátase dun contedor de lixo e o rogo, pide o Goberno Municipal de Compostela que se poña en contacto coa empresa Urbaser para que se poda repoñer ese contedor, porque durante estas semanas as traballadoras da limpeza teñen que sair cargadas coas bolsas do lixo ata o final da rúa. máis nada, grazas. Grazas, contestalle dona Mira Castro. Grazas, señor alcalde, e aproveitar esta primeira intervención pois agradecendo as intervencións desta mañá por parte de Almudena Vega e de Carmen Iglesias, e tamén darlle a benvida a Pedro Rey, que xa nos coñecemos e que é un placer que volva a estar aquí con nos. Este rogo xa está coberto, presentouse o rogo o día 16 e o 18 repúxose o contedor. O único que pasou, hubo un erro por parte da empresa. Nesa rúa había carga traseira e pasouse a carga lateral. Como o contedor que estaba dentro era de carga traseira e o sacaron para fora, como fan habitualmente, para a rúa, a empresa entendeu que había que retiralo tamén, ese por ser de carga traseira. Pero bueno, xa está solucionado e o día 18, desde o 18, xa teñen o contedor dentro do centro. Grazas. Grazas. O seguinte rogo é formulado polo Grupo Municipal do PP sobre as empresas que provocan colas nas rúas. Don Alejandro. Muy brevemente, alcalde, como saben ustedes a través de los medios de comunicación, al menos en una calle de Santiago, una céntrica calle de Santiago, todos los días se forman colas de ciudadanos que acuden a una comercializadora de energía, a formular las reclamaciones o a pedir las informaciones pertinentes en respecto a un servicio que saben que presenta una facturación muy compleja y unos costes absolutamente devastadores para las economías domésticas. La verdad es que la imagen que se percibe en la calle es una imagen que refleja una deshumanización de este tipo de servicios, una enorme desconsideración. Me decía un vecino, yo creo que con la palabra precisa, que es denigrante, ¿no? Todo lo que no es o hay cuestiones que no son de propia competencia municipal, pero que sí se son de su incumbencia, al margen además de que, en fin, está haciendo la empresa una ocupación muy intensiva del dominio público, ¿no? Como la pueden hacer los cajeros de los bancos. Pero ya al margen, sin entrar en ese tipo de consideraciones, yo creo que en términos estrictamente políticos, yo creo que o el alcalde o algún concejal,
bueno, pues bien podría ponerse en contacto con la empresa a fin de que corrijan esta situación. Bien, es cierto que hay empresas todavía peores porque hay algunas que ni siquiera tienen servicio de atención al público, con lo cual la atención es incluso más precaria, pero es que en este caso, como digo, es una situación denigrante y yo creo que habría que de alguna manera pues persuadir a la empresa pues para que dimensionen sus locales a fin de atender a la gente o para que articulen pues sistemas de cita previa que sean efectivos, pero no que tengan sobre todo a personas mayores en días de lluvia esperando allí, ya digo, conformando unas colas que son muy poco presentables para el decoro público y para la dignidad y el respeto que merecen las personas, nada más. Gracias, don Alejandro. Contesta don Xino Guinarte. Moitas grazas, bos días, señor alcalde, compañeiros, saúdo tamén as persoas que interviron antes do inicio da sesión e tamén doulle a benvida a Pedro Rei. Somos compañeiros no outro ámbito que temos fora do Concello e agora tamén me alegro de que os sexamos aquí neste salón de plenos. Bueno, efectivamente os problemas derivados do incremento seguramente dos prezos e da complexidade que ten, en fin, a comprensión das propias facturas das empresas suministradoras de enerxía levou a que nos días pasados, case semanas, houbera un incremento moi notable, un incremento da demanda dos servicios de información nas empresas suministradoras. De feito, o alcalde, cando detectamos eso, e detectámoslo de xeito inmediato, obviamente, porque era palmario, o alcalde puxose en contacto con Julio Gonzalo García, que é o delegado de Naturgy en Galicia, para facerlle ver esa situación e solicitarlle que poña remedio a ela. Realmente, dentro do ámbito municipal, non podemos facer moito máis, porque, en fin, efectivamente, vostede fala no seu rogo de que, ocupa o espazo público, efectivamente, por tanto, en fin, todo o que acontece no espazo público, pois, algo que ver ten con nós. Pero fala vostede, quero aproveitar para decirlo, non podo non decirlo, fala vostede de que ese trato que se lle dá ás persoas consumidoras demostra desconsideración e deshumanización das empresas a respecto desas persoas. E é verdade, pero é que a Lei de Protección Xeral de Persoas Consumidoras e Usuarias de Galicia, no seu artigo 11, di que un dos dereitos básicos dos consumidores é ser tratados con corrección, consideración e respecto nas relacións de consumo. Pois, si están sendo desconsideradas, é que non están sendo tratadas con consideración. E, obviamente, a Xunta de Galicia corresponde facer cumplir a Lei Xeral de Consumo de Galicia. Bueno, cada un ten as súas competencias e o presuposto da Xunta é 100 veces o do Concello. Pasamos ao rogo seguinte, que é formulado tamén polo Partido Popular sobre un encorro de auga nun paso de peóns entre as rúas Galeras e García Sabel. Muchas gracias, alcalde. José Antonio Candoqueira. Gracias. Bueno, señor concejal responsable, así de manera muy breve, deje que le plantee este luego de manera lo más concreta posible para exigirle a usted la misma concreción y que yo sea capaz de trasladar su respuesta a los vecinos, unos vecinos que cada vez que llueve en Santiago, algo que por usual no resulta extraño, pues no pueden usar como debieran un paso de peatones que se encuentra en las calles Galeras, en la confluencia de calles Galeras y Domingo García Sabel. Que precisamente el agua se acumule de manera muy notable justo en el centro del paso de peatones donde está la rampa que facilita la accesibilidad, pues hombre, como usted comprenderá, no parece lo mejor para unas personas que viven en esa zona y transitan por esa calle. De manera muy breve, como le digo, nuestro ruego lo que viene es a pedirles, a pedirle a usted que dé las instrucciones convenientes, pues para colocar una reja a modo de embornal que facilite la evacuación de esa agua, de ese acúmulo de agua, ¿no? Y por favor, no me conteste usted que ya están trabajando en ello, ¿no? Porque esto al final no me supone ningún consuelo, ¿no? O que existen en la ciudad más pasos de peatones en idéntica situación. Dígame usted cómo, cuándo y si es posible quién pues va a afrontar esta obra que por pequeña no deja de ser necesaria. Gracias. Gracias, don Javier. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día
Acérquese, que non se... Non se escoita? Sí, non se escoita. Vale. Bo día, señor alcalde, compañeiros, concelleiros, concelleiras. Bueno, antes de nada, bueno, agradecer a comparecencia tanto de Carmen como de Almudena, ¿no?, que nos trasladaron aquí, bueno, pois esas inquedanzas que teñen no día a día da cidade. E, bueno, dende logo... Ahora, non sei. Sí. Non sei, bueno, nada, darlle... Usa esta, paga. Se non baixo e coloque o seu carón, porque... Sí, nada, pois darlle a benvida, neste caso tamén a Pedro Rei, que se acaba de incorporar. Bueno, en canto ao rogo, efectivamente, eu creo que somos conscientes de que hai algúns pasos de peós, bordes de rúa, onde existe un problema de acumulación de auga. Trae en concreto o da zona de Galeras, pero, bueno, este problema está detectado en moitos puntos da cidade, Fontiña, Rosalía de Castro, Castiñeiriño, e ímolo solucionando dentro das posibilidades e disponibilidades orzamentarias. En ese camiño seguiremos, pero, como vostede sabe, son moitas as demandas e moitas as prioridades que, ao final, somos nós os que temos que ir decidindo, non? Ademais, podo asegurar que estamos a atender as peticións das entidades sociais, que son moi importantes para nós, porque son os que sofren de primeira man todas estas incomodidades. E tamén son coñecedores destes dos outros problemas que hai de accesibilidade na cidade. Por suposto, vamos intentando solucionando pouco a pouco. Son moitos os puntos, bueno, que sobre os que actuamos e varios sobre os que estamos actuando. Para iso contamos con esa planificación de que lle informo periódicamente en roda de prensa, tanto a vostede como a todos os veciños, e como non, desas actuacións de urxencia que van surdindo e que tamén compre arranxar. Sobre o seu rogo, igual que o do BNG, que falaremos logo dese desnivel nun paso de peós na Costa Nova de Arriba, bueno, pois trataremos e os teremos en conta para futuras actuacións. Moitas gracias. Está don Javier. Gracias. Ben, pasamos ao seguinte rogo, que é formulado por Compostela Aberta sobre o arranxo da rúa Vagalume, no tramo lateral do Colexio Apóstolo Santiago e a entrada ao Centro Xove da Almacega, que tamén lle vai a tocar a vostede por Compostela. Doña María, é que entre que temos a máscara se non fai máis xestos, solo co movimento dos ollos me resulta cando que ir. Tereno en conta para a próxima vez facer así máis xestos máis visibles. A ver, presentamos este rogo porque o Grupo Municipal de Compostela Aberta teñenos chegado queixas tanto da comunidade escolar do CEIP de Apóstolo Santiago como de outros usuarios desta zona sobre a situación na que se atopa este espazo, non, que se utiliza para a entrada do equipamento municipal do CEIP, pero tamén para a entrada do Centro Xove da Almáciga. Actualmente, polo que nos trasladan, despois de unhas obras de canalización que quedou o espazo todo cheo de fochancas, xa estaba mal antes, pero agora está peor, os días de choiva pois agrávase a situación, non? Este espazo temos fotos no rogo para localizalo ben. Este espazo trátase do espazo que está incorporado no CEI, pero que está aberto e dá acceso ao centro Xove, non, da Almáciga. Por lo tanto, presentamos o rogo para que na maior brevidade posible pois arranxe este sitio, xa que ademais agora é un espazo que se utiliza polo protocolo COVID para o acceso ao centro dos cativos máis pequerrechos. Está doña María. Ok, don Javier, voy de novo. Bueno, dende logo, María, si falaran co Concelleiro de Educación ou ben comigo, xa non terían que traer este rogo, porque, sobre todo ao pleno, non? Esta actuación de asfaltado da entrada ao centro Xove, pois está prevista cando a climatoloxía pois non lo permita.
É unha actuación prevista dentro da planificación de obras da Consellería de Educación para este ano 2002 e que levará o propio, bueno, pois como sempre, que é o servicio transversal por parte do Departamento de Obras que se fará. Debería saber que esta actuación que nos propoñen é de asfalto, non vai a ser que no próximo pleno nos critiquen porque asfaltamos a rúa como ocorreu no pleno pasado. Dende que comenzamos o mandato, pusemos en funcionamento o Centro Xoven de Almáciga e realizamos unha actuación na rede eléctrica do edificio, xa que estaba a dar, bueno, pois eses problemas que nos trasladaron tamén. Somos coñecedores perfectamente onde está o espacio, como non podía ser de outra maneira. E agora, pois está planificada, bueno, pois como ben dixen, esa actuación en canto a climatoloxía non lo permite. Como poden comprobar, nós sí que estamos a facer os deberes, pero polo visto, nese papel de control do goberno municipal, descoñecen moitas das actuacións que estamos levando a cabo. Moitas gracias. Bueno, xa está. Non habrá debate. Levantamos a sesión da mañán, continuamos ás 4 da tarde. Moitas grazas a todas e a todos. Moi boas tardes, señoras e señores concelleiros. Vexo que estamos casi todos. Desde logo, quórum temos. Entón, comenzamos a sesión de tarde. Imos contestando os diferentes rogos, os 5 rogos que nos quedan. O primeiro é formulado por Compostela Aberta, relativo ao mapa literario. Bueno. Sí, non, de Bagalume quedou contestado. Hoxe pola mañán, don Javier Fernández. Sí, sí.
pero o volve a explicar se fai falta. En todo caso, imos a seguir, se lles parece ben, na que quedamos que a actualización do mapa literario. Doña Branca, entendo, non? Sí. Cando vostede queira, Dona Branca, boas tardes. Moi ben, moi boa tarde, benvido Pedro, que, bueno, vamos a falar do mapa literario, e penso que Pedro xa estaba na corporación, así que colle o ritmo rápido, benvido. Mire, para que non saiba, non sei se todo o mundo aquí sabe que é o mapa literario da cidade, tamén para a xente que nos escoita. O mapa literario foi un proxecto elaborado no anterior mandato, é unha ferramenta web que recolle a historia literaria da cidade e tamén recolle ferramentas para vivenciar a memoria histórica vencellada á literatura na nosa cidade. Nese mapa decidiuse ir adiante con el, coincidindo co ano europeo do patrimonio cultural e tamén cun convite moi especial que foi a cidade convidada, Santiago de Compostela, a Feira do Libro de Bos Aires, e o Concello pois foi o proxecto, non, co que presentou inicialmente na feira, e logo quedou esa web, que é un repositorio que pensamos que ten moito interese, pero como todas as webs, necesita actualización. Entón, dende o ano 2018 cambiaron moitas cousas, e o mapa do libro e o sector do libro necesita pois que se atenda a certos recursos que temos dende o Concello, como este mapa literario, e que consideramos que a web ten que tense que actualizar os contidos. Lembremos que hai contidos que de diferentes apartados que teñen que ver con autores, tamén con itinerarios literarios, con espazos xeolocalizados vencellados á memoria histórica. Entón, o que pedimos é unha actualización dos contidos. Pedimos que se vencellen canais de redes sociais para que se use, para que teña visibilidade nas redes sociais e que poida utilizalo moita máis xente, porque hoxe día está moi invisibilizado. E, por último, consideramos que é necesario que se elaboren unhas unidades didácticas para que a xente de diferentes espazos educativos, tanto CEIPs como institutos de ensinanza secundaria. Si, non teño tempo. Bueno, pois era o último que quería contar. Bueno, que é un tema que me interesa, por eso quero contalo ben, para que non se escoita. Bueno, pois eran esos 3 puntos e nada máis. E quedaba para unha moción, creo. Moitas grazas. Contéstalle, dona Mercedes. Bueno, a todas nos interesa. Moi boa tarde de novo. Acción Cultural Perceda Branca xa ten previsto actualizar ese mapa literario, incluso darlle un novo formato web que incorpore pois contidos que se foron quedando obsoletos xa, desactualizados, e que se foron desenvolvendo tamén nestes últimos anos e que axudarán pois claramente a enriquecer aínda máis esa diversidade de oferta literaria da nosa cidade. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Pasamos ao rogo seguinte, que é formulado polo BNG sobre o aparcadoiro na Avenida Rodríguez de Viguri. Doña Goretti. Sí, é un rogo que tamén xa se fixo referencia esta mañá, non? E polo que ia vir a falar unha veciña, non? E polo problema de diminución de prazas de aparcamento na Avenida Rodríguez de Viguri e a necesidade de que no aparcadoiro de Altiboia, onde hai espazo reservado para residentes, pois que se habiliten que as persoas que residen nesta avenida poidan xustamente aparcar nestas zonas de residentes. De maneira inexplicável quedaron fora do que sería a área 3 para que poder estar neles, e ás veces todo o mundo pasamos por ali e vemos as prazas de residentes baleiros, mentras que as persoas residentes en Rodríguez de Viguri ten que andar dando voltas por un lado e por outro para buscar o seu espazo. Entón, que se inclúa a Avenida Rodríguez de Viguri na área 3 de residentes do aparcadoiro de Altiboia, creo que xa están niso, espero que sexa así, non era sen tempo porque creo que hai xa pois bastantes meses que lle solicitaron que se levase a cabo esta medida. Moitas grazas, don Gonzalo Muñoz.
Boa tarde a todos, alcalde, compañeiras, compañeiros. Mantivemos xa algunha xuntanza, pois neste caso, pois tamén ca representante veciñal que presentou pois unha serie de firmas para ver se se podía resolver a súa situación, e tamén mantivemos, obviamente, como fomos quen de ampliar o que é a zona 3, neste caso para o aparcamento de Altiboia, tamén mantivemos unha xuntanza pois cos membros da asociación, a xuntanza, valga redundancia. Neste caso, pois xa quedamos de que íbamos, obviamente, a optimizar o espacio que hai, que íbamos a aumentar o que é a zona de residentes 3 a ese ámbito dos residentes veciñanza de Rodríguez de Biguri. Estamos pendientes de como estivo, neste caso, pois a xefa de servicio de vacacións, pois estamos a elaborar o informe, leválo á Xunta de Goberno e despois abrir ese prazo para que realmente a xente pois solicite a súa tarxeta de residente e optimizar, pois neste caso, pois moito mellor pois as plazas que hai, tanto aí en Altiboia como o posteriormente será o aparcamento de Tracastela. Grazas, don Gonzalo. O seguinte rogo é formulado tamén polo BNG sobre a convocatoria dos Consellos Municipais de Participación Cidadán. Dona Navia? Sí, ben, eso, o grupo do BNG ves obrigado a traer de novo a cuestión dos Consellos Municipais de Participación Cidadá, nesta ocasión ligado á documentación da Axenda Urbana, non? Aí no apartado 10.2.3, relativo á gobernanza municipal, faise referencia ao traballo dos Consellos Municipais de Participación Cidadá, que terían, pois, a función de, como sabemos, fomentar a implicación da veciñanza nos asuntos de interese público co seu carácter consultivo e de asesoramento, mas ese traballo é un suposto traballo porque a efectos prácticos non hai tal, non? Neste período compre lembrar que se convocou unha vez o de saúde en outubro do 20 e o económico e social cando xa pasaran 3 anos de mandato. O BNG trouxo a pleno en novembro a necesidade de pôr en marcha porque se convocou de saúde antes de despois de nos registrar isto. Vale, dúas veces, sí. Son, bueno, o que dicía, que son ferramentas que axudan a participación democrática, o cal foi recoñecido polo goberno local e mesmo se anunciou que se ian constituir os LGBTI e de cidade histórica, que, bueno, de momento pois non tivo lugar, e logo hai casos clamorosos como o da obra da EDAR, que na opinión do grupo do BNG debería terse convocado para dar a coñecer o proxecto e explicalo, por exemplo, non? Pois iso. O que solicitamos é, unha vez máis, que o goberno local proceda a convocar de xeito iminente estes consellos para que así a veciñanza e colectivos sociais podan ser partícipes das decisións en as materias que lle competen. Nada máis. Entendo que se refiere ao de medio ambiente, porque de edar non hai ningún, pero... vale, non sinto que de vostede queira. Sí, boas tardes. Bueno, nós seguimos pensando que os consellos de participación cidadá son un instrumento para profundizar na participación democrática, sen dúbida. Non son o único instrumento que, en fin, que posibilitan esa participación democrática. Houbo algunhas reunións máis das que vostede cita. Eu creo que houbo alo menos 2 reunións do Consello de Saúde, 2 reunións tamén do Consello de Persoas Maiores, e a relación que se cita nese documento de traballo da Axenda 2030, que eu creo que recolle en fin, consellos que xa non están operativos dende fai moito tempo ou que responden, digamos, a un ámbito que non está regulamentado desa maneira, pois, en fin, inclúe algúns que realmente non existen, ou polo menos eu, na investigación que fixen cos correspondentes concelleiros, cheguei a esa conclusión. En todo caso, hai que decir que, por exemplo, o Consello Económico Social, que é o Consello de Participación Cidadá máis transversal que hai na cidade, pois se ten reunido con, eu diría que con máis asiduidade que nunca, precisamente para traballar na Axenda 2030, e que continuamos con
con esa idea de constituir algún novo Consello de Participación Cidadá, e ademais podo dar en fin, fechas ou datas. A idea é que o Consello de Participación Cidadá do Casco Histórico estea funcionando ou constituído no mes de maio, e o que ten que ver coa problemática LGTBI no mes de xuño. Gracias, Rosindo. 5 veces se reuniuse o CES, que son 5 máis das que se reuniu nos 8 anos anteriores. Seguimos. A seguinte tamén é formulada polo BNG para arranxar o desnivel na Costa de Nova de abaixo con Xoán 23. Que doña Navia tamén? Non do atendido todo, que sí, que efectivamente, pero hai outros que non se reuniron nunca. O rogo do desnivel. Iso tratase dun desnivel pronunciado que se sitúa na embocadura da Costa Nova de Abaixo coa avenida de Xoán 23. Está na unión co paso de peóns, cunha fochanca que, bueno, que se ven nas imaxes do rogo, que podedes consultar, que provoca problemas a moitos vehículos ao baixar pola pendente. E, ademais, cando chove a auga empoza aí e hai dificultades para sacar os coches que mesmo baten coa defensa contra o asfalto. Ademais, hai un colector de residuos que ocupa parte do paso de peóns e dificulta o paso nunha zona que, como todas e todos sabemos, é moi transitada por estudantado, sobre todo en certas horas, e que habería que reubicar ese colector. Entón, o rogo é que o goberno local realice as obras necesarias para arranxar este desnivel e así mellorar a seguranza viaria e peonil dali. Grazas, doña Navia. Contéstalle don Javier Fernández. Boa tarde, de novo. Bueno, realmente o que nos trae aquí son dúas demandas, non? Por un lado, unha posible fochanca longitudinal e a colocación dese colector noutra ubicación. Bueno, dende logo nos estudiaremos esas demandas, pero realmente despois de velo ali, esa fochanca que nos comenta, verdadeiramente non lle encontrou ningún problema, non? Dende logo hai outras zonas que están bastante peor, pero ao mellor o problema é que o coche baixa demasiado rápido ali e efectivamente choca o que a defensa co asfalto. Dende logo, se baixa despacio, que o lóxico que deberían de baixar despacio, non lle ocurriría eso. En canto ao colector, bueno, eu, por parte da concelleira, está a estudiar a súa nova ubicación, se é o que o consideran apropiado por parte do departamento. Non hai nada. Todo, don Javier. Sí, gracias. Sí. Ben, pasamos ao último dos rogos do día de hoxe, que é formulado polo Partido Popular sobre o entorno da Igrexa de Barciela. Vai a intervir doña María Castelao. Doña María. Grazas, señor alcalde, boas tardes a todos. Facémonos con este rogo das demandas dos veciños da parroquia de Barciela, que nos solicitan que traslademos a este pleno algunhas deficiencias que se atopan no ámbito da igrexa parroquial. Fundamentalmente solicitan que se completen os traballos xa realizados por eles mesmos para a poda das árbores que se atopan nese ámbito, e tamén que se dote de nova iluminación na zona do aparcamento e do campo da festa, xa que, sobre todo no inverno, hai moita falta de visibilidade. E por outra banda, solicitan acondicionar o muro que se atopa entre a igrexa e a estrada, xa que está en mal estado e corre risco de derrube sobre a propia estrada. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Pasamos ás preguntas de resposta oral. A primeira é de... hai que contestar. Perdone, xa iba eu lanzado. É que como ese tema sacamos a licitación na Xunta de Goberno do pasado luns, xa dame eu por respostado. No, pero é algo diferente. Perdone, don José Manuel. Boa tarde a todos e todas, compañeros, compañeiras. Mandalle unha aperta grande a Almudena e a Carmen, e tamén de dar a benvida a Pedro Rei. Tres cousiñas. Son a que a poda, quero entender que son os carballos. A mí me dixeran as mimosas, pero podamos os carballos. Está planificada así no Departamento de Parques e se acometerá ao longo deste mes, esperemos. En canto o que as luminarias, se está estudiando para poñer ali un par de luminarias
e tan pronto se poida se farán. E por último, en canto ao muro, ali dos temos un que é o taluz e outro que é o muro que está, digamos, pola parte alta do muro e no peche perimetral da igrexa, non sei a cal te refieres exactamente. O taluz eu non o tocaría, non lle vimos problema, e o que é o muro en sí, teño dúdas de que sea do Concello, entre que será o que facer a igrexa, entendo que é un muro baixo de pedra, que está pola parte de arriba, digamos, das acacias que eu che comentaba agora. De todas maneiras, se vai a mirar e se procederá a facer o que acabamos de facer. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ahora sí, pasamos ás preguntas de resposta oral. A primeira é de CA sobre as figuras da senda mitolóxica do Monte Viso. Quen vai a... Quen? Don Xan. Grazas, alcalde, boa tarde, compañeros e compañeiras. Todos sabemos, porque estou seguro que todos pasemos por ali, que en decembro de 2020 abriuse a coñecida como senda mitolóxica do Monte Viso, co que se completou a recuperación do conxunto do monte e das sendas que iniciamos no noso mandato. Esta ruta, formada por 10 figuras de seres mitolóxicos de Galicia, deseñados polo artista José Manuel Méndez, a verdade que foi unha iniciativa que tuvo moi boa acollida entre a veciñanza e siga a ser moi concorrida polas familias de Compostela. De feito, aínda que estaba concibida como unha exposición temporal, converteuse en estable, supoño que por mor deste éxito. Non entanto, nestes 15 ou 16 meses que levan desde a súa inauguración, o estado das figuras ten provocado bastantes queixas entre os visitantes. Xa só 2 semanas despois da súa inauguración tiveron que ser arranxadas por diferentes actos católicos, pero logo é certo que non son figuras ou materiais pensados para un sitio climatolóxicamente difícil como é o Monte Viso. De feito, o propio autor, José Luis Méndez, nunha entrevista de marzo de 2021 no Correo Galego, indicaba a necesidade de pasalas, di el literalmente, a outros materiais máis resistentes como as resinas ou o ferro. Nesta liña, é a nosa pregunta: que medidas ten previsto levar a cabo o goberno local para garantir o correcto do mantemento e para atender a petición que lle fixo o propio autor sobre as figuras? Grazas, vou a contestar moi rapidamente no propio tempo. Efectivamente, o material empregado é fibra de vidro, que efectivamente é un material que é o habitual que se emplea en este tipo de obras en parques, pero que realmente non é un material excesivamente resistente. E ademais tuvemos algún problema de vandalización, tanto das figuras como de roubo de algunha das mesas que tiñamos ali para que a xente poidera ir a merendar, e, houve quen se levou a mesa, supoño que para a súa casa ou para o seu xardín. En principio, están restaurados. Por lo tanto, de feito, teño as fotos, podes mandar se vostede quere, que se ve que están restaurados, pero é difícil saber canto tempo durarán. De momento non temos disponibilidade presupostaria para facer un cambio ou outro tipo de material máis resistente, por lo tanto, de momento nos dedicamos a restaurar na medida en que poidamos estas figuras, que é a segunda vez que se restauran desde a reapertura desa ruta. Por a miña parte, máis nada, paso o turno de réplica. Mire, voulle dar aí unha suxerencia ou suxestión gratuita en aras da colaboración intergrupo municipal. O Parque de Belvís ten unha serie de figuras nel. Temos unha escola de artes e oficios dun nivel moi alto, que eu creo que se podía intentar artellar algún tipo de convenio que seña cos estudiantes dali para que propuxeran actuacións que se poderan instalar nesa liña. Non creo que o custo para o Concello fora moi alto, alén dos materiais, e pode ser unha vía de colaboración a explorar. Grazas. Moitas grazas a vostede. Valoraremos a suxerencia que nos fai. Pasamos á seguinte pregunta, que é formulada polo Partido Popular sobre as horas extras que o Concello lle debe á Policía Local. Don Ramón Quiroga, cando vostede queira. Sí, pois boa tarde. En primeiro lugar, temos que saudar o persoal funcionario que se atopa ás portas do Concello, en concreto un bombeiro, en folga de fame, por las horas extras que se lle adeudan dentro do Concello. Por lo tanto, xa non é solamente a policía que se lle adeuda, sino tamén xa os bombeiros que ahora están xa directamente en folga de fame. A cousa non é ninguna broma, porque a situación é bastante
bastante insostible. En fin, como temos dito en numerosas ocasións, a desplanificación do goberno local con respecto á policía local é moi preocupante. En toda a legislatura non foron quen de repoñer e estabilizar a plantilla da policía. Como saben, a recomendación da Unión Europea en canto ao ratio de policías locais nas cidades é unha ratio de 1,8. Eso supón que ten que haber 177 plazas no Concello. En 2011 había 190 plazas e actualmente o que temos son cubertas 128. Por lo tanto, hai un déficit na policía local con respecto ao ratio de recomendación de seguridade da Unión Europea de casi 50 postos que non están cubertos. É un déficit con respecto a 2011 de casi 40 plazas que non están na plantilla. Por lo tanto, con un déficit de 50 postos non cubertos, pois temos un déficit de seguridade moi importante na cidade. Claro, esta situación de merma completa da plantilla, dos efectivos, ademais en un ano tan especial como o Xacobeo, pois obriga a policía local, os profesionais, a facer constantemente pois esforzos que temos que agradecer, esforzos que moitas veces supoñen robarlle horas á familia para poder prestar os servicios e para poder ter a cidade con un mínimo de seguridade. Esta non é a situación na que debe estar a policía local depois de 3 anos de legislatura, na que decimos hai un déficit de recomendación da Unión Europea de Seguridade de casi 50 postos sin cubrir. Pero se ainda encima a isto lle sumamos que non se lle pagan as horas extras que fan, pois a situación realmente é caótica. Ahora sabemos que non solamente se debe a policía local, sino que se debe tamén aos bombeiros. Non sabemos se o seguinte pois será o secretario, será o interventor ou a quen será que se non se lle pagan os salarios ou as horas extras. En este caso, que queremos facer a seguinte pregunta: cantas horas extraordinarias e por que importe se lle debe o Concello á Policía Local e cando prevé poñerse ao día en cumprir cos seus obrigas puntualmente? Tamén se nos informa do que se debe aos bombeiros, pois podemos decirlle a persoa que está en folga de fame cando se lle vai a pagar. Moitas grazas, don Ramón. Doña Marta. Bueno, moi ben, voulle contestar as preguntas que formula na súa pregunta, pero antes simplemente quero deixar claro unha cousa, que eu non sei se seguro que sí, pero dende logo non foi o goberno do Partido Popular. Este goberno, en materia de recursos humanos, polas forzas, pola Policía Local e polo Corpo de Bombeiros, ten adoptado medidas estruturais importantes e atendendo demais das históricas da Policía Local, léase plus de festividade, ou do Corpo de Bombeiros, léase pois equiparación subida de nivel, como viña históricamente demandando o Corpo de Bombeiros. Polo demais, sí que é verdade, tivemos unha serie de problemas técnicos para abonar as horas extras do ano 2020, da Policía Local, e que están cuantificadas en 64.576,10 euros. En canto ao ano 2021, as horas extras pendentes de abonar correspondentes aos meses de setembro, outubro, novembro e decembro é de 302.338,67 euros. O primeiro caso é unha causa técnica relativa, es decir, vinculada á plataforma de pago destes sistemas de horas extras, pero en canto ao segundo caso, pois cando se iban a abonar as horas extras, pois digamos que superamos o límite previsto nas bases de execución do orzamento e xa íbamos fora de xogo en tempo, é dicir, en tempo de desconto para poder facer unha modificación das bases de execución e non se puideron tramitar a finais do ano pasado. En calquera caso, esperamos que as mesmas, tanto as dos bombeiros como as da Policía Local, pois se abonen durante o mes de maio. Moitas grazas, don Ramón. Bueno, o que escoitamos é que hai unha causa técnica, pero cando se lle vai a abonar todo ese diñeiro que se lle deude, que tipo de accións se poden facer para que non haxa persoal do Concello en folga de fame diante do Concello e, sobre todo, se esta situación se vai volver a repetir. Déixeme contestarlle a min, doña Marta, mire, vamos a ver, é que hai cousas que me chaman poderosamente a atención. Había 180 policías no ano 2011, cando houve un cambio de goberno se fixo cargo o Partido Popular. E a partir de aí, caída libre, que foi pola tasa de reposición de efectivos.
o que xustamente leva feito este goberno. Tamén é verdad, porque a taxa de reposición de efectivos agora xa é do 100% e non do 10% como había na época anterior, e que se están cubrindo todas as vacantes, e incluso no caso de bombeiros se cubriron vacantes atrasadas. Por lo tanto, hai unha recuperación pequeniña en bombeiros e máis pequeniña aínda na policía, pero que se cortou foi a disminución. Con relación ás horas extras, o que se debe pagarse, e, polo tanto, é un compromiso que asumimos. Descoñezo se o podremos incorporar en remanentes, porque é unha débeda que ven de atrás, ou se terá que ser a través dunha habilitación presupostaria que ten que vir aumentando o límite que aparece dentro das bases de execución do orzamento. En calquer forma, por certa data que se lle dou en maio, nos traeremos a proposta a este pleno e esperemos que, en coherencia coa preocupación que manifestan, contemos co seu voto favorable. Creo que queda contestada. Pasamos ao tema seguinte, a pregunta seguinte, que é tamén do Partido Popular, con relación ás medidas postas en marcha polo goberno local para o acollemento de refuxiados ucraínos. Doña Beatriz, cando queira, boas tardes. Boas tardes, gracias, señor alcalde. Saudar a Carme Almudena e tamén darlle a benvida ao noso novo compañeiro Pedro, que eu non estiven con el previamente, así que doulle a benvida de primeiras. Vamos a ver, a raíz de que foi moita a xente que solicitoume que mediase para poder axudar no tema de Ucrania, o único que se atoparon a xente que me pediu axuda, e foi moita, foi unha dirección de mail. Entón, a nosa pregunta ven por este motivo. A invasión de Ucrania por parte de Rusia está a desencadenar, ademais dunha guerra gravísima que xa vemos é unha debacle, imprevisibles consecuencias, un éxodo migratorio. No medio deste conflito, que cada día adquire maior dimensión e virulencia, as institucións e a cidadanía europea está a articular medidas de apoio que se centraron nun primeiro momento no envío de produtos e materiais de primeira necesidade, posteriormente na acollida de persoas refuxiadas. A rede de solidaridade e apoio que se foi estendendo por toda Europa está a ter unha gran relevancia en Galicia. Puxeron donde se puxo en marcha distintas iniciativas de colaboración. Polo que sabemos, as medidas adoptadas polo Concello de Santiago de Compostela en relación con esta cuestión limitáronse a unha inicial canalización a través de protección civil, de recollida de material achegado pola cidadanía para o seu traslado ao territorio afectado pola guerra. Por outro lado, iluminouse a fachada de Raxoi coas cores da bandeira da nación invadida. Mais adiante, mediante un comunicado, o Goberno anunciou que abriría unha lista para que se anoten as persoas interesadas en dar acollemento a familias ucraínas. Isto foi o que a xente que me pediu axuda, cando viu que tiña que apuntarse, retrocederon e marcharon buscar outros puntos onde poder axudar, e realmente o fixeron, onde por lo menos había un interlocutor co que falar. Pero a realidade foi tamén que no seu papel do Concello se limitou a dar unha publicidade, un enderezo electrónico no Ministerio de Inclusión para que as persoas interesadas en ofrecer recursos pudiesen comunicalo. Tamén remitiu a entidades e organizacións dedicadas á axuda humanitaria. Entón, en relación co papel que está a desenvolver o Goberno local na colaboración e axuda das persoas refuxiadas que proceden de Ucraína, formulamos a seguinte pregunta. Que medidas directas está a promover o Goberno local para, en coordinación coas demais institucións e principalmente co Goberno do Estado, contribuir a canalizar e promover o acollemento das persoas refuxiadas procedentes de Ucrania, a cales ten previsto articular a curto plazo? Gracias. Moitas grazas, don Sino Guinarte. Moitas grazas, alcalde. Bueno, efectivamente, a guerra de Ucraína e a invasión rusa está a provocar o maior éxodo de refuxiados que se coñece en Europa dende a Segunda Guerra Mundial, e tamén chegan a Galicia, evidentemente. Nos fomos convocados a unha reunión que tivo lugar na EGAP cando empezou esta crise na que estaba a Xunta de Galicia, a FEGAN e moitas ONGs para, en fin, darnos indicacións sobre o que era, en que consistía o Plan Nacional de Acollida aprobado polo goberno do Estado, e no que basicamente se pedía ás distintas administracións públicas que puñeran a disposición do goberno os distintos recursos de acollida que tiñan para a súa xestión centralizada. Pero
Tamén é verdad, non lle oculto que ao final a realidade supera moitas veces ou desborda moitas veces as previsións administrativas e a Santiago chegou, por exemplo, un autobús con casi 50 persoas, chegaron algunhas persoas en vehículos particulares ou polos seus propios medios, e que fixemos? Pois, dende o Concello, organizamos a acollida urxente desas persoas. Buscamos donde dar a cubillo e donde atender as súas necesidades máis primarias. Hai que decir que gracias tamén á colaboración da Igrexa, que dende o momento en que nos poñemos en contacto con ela, pois nos facilitou medios nese sentido. Os servicios sociais municipais puñéronse a traballar inmediatamente para detectar as súas necesidades máis urxentes. Estamos falando de necesidades médicas, necesidades de bens de uso primario. Falamos co Sergas para atender a súa atención sanitaria, para en fin, as súas vacinas, persoas que estaban tomando determinados tratamentos médicos e que obviamente non tiñan as medicinas a man. Falamos coa policía para axudar na medida do posible no sistema de regularización destas persoas, porque é verdade que hai un sistema moi áxil, pero é verdade que estas persoas, na súa inmensa maioría, falan ruso ou ucraíno, non entenden nen sequera o letreiro onde pon policía, porque non coñecen outros idiomas, non coñecen nen sequera as letras do noso alfabeto, non? E estamos traballando tamén en relación con outros concellos e coas persoas que xestionaron a súa traída para a súa ubicación, digamos, máis definitiva, non definitiva, pero digamos a máis longo plazo en determinados concellos, en determinadas casas, en determinados pisos, para o que tamén nos está axudando Protección Civil nos traslados. En resume, nós o que fixemos foi axudar sin ningunha pretensión de sair na foto. Muchas gracias, doña Beatriz. Siendo, yo creo que aquí a nadie nos interesa salir en la foto. Lo que importa realmente es lo que uno hace, porque lo hace porque lo quiere hacer, no pensando en una foto. Eso es ser persona, eso parto de esa base que todos aquí somos personas. Simplemente me ha dado pena personal pensar que mucha gente quería poder aportar, y en ese momento la gente llama para aportar, y lo que te encuentras es que te limita mucho, y eso hay que entenderlo, ver que hay una dirección de mail solamente donde apuntarse. Entonces, bueno, es una pena que no pueda haber un poquito más de contacto y que la gente pueda aportar un poco más, nada más. Me hubiese gustado que el Concello pudiese estar más próximo a la gente y, bueno, colaborar un poquito más. No digo que no sea fácil, no digo que sea fácil, pero desde luego un momento así yo creo que es bueno, nada más. Gracias. Muchas gracias, don Sindo. Sí, moi brevemente. Eu creo que dende este Concello se estivo e se estará absolutamente próximo ás persoas que nos demanden calquer tipo de apoio. É verdade que como administración pública estamos enmarcados e debemos estar dentro do Plan Nacional de Acollida, por tanto, non, en fin, obviamente non ten sentido unha iniciativa de ir por libre, pero como antes decía, a realidade desborda moitas veces esa regulamentación, e precisamente cando se produce ese desborde, pois eu creo que nós aí estivemos e aí seguiremos estando. Bueno, e añadir que seguramente verán unhas facturas que tampouco foron a concurso, que son os pagamentos que corresponden ao aloxamento destas persoas en Santiago, porque o Concello pideu a axuda, pero con compromiso de facernos cargo dos gastos, e aí estamos. O que non quixemos foi decirlo públicamente. Pasamos á pregunta seguinte, que é de CA, sobre a situación das traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar. Doña Marta. Moi boa tarde, de novo. Esta é efectivamente unha pregunta sobre a situación das traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar no noso Concello. A problemática, non, e a precarización das traballadoras do SAD pois tense tratado neste pleno en diversas ocasións. Hai que ter en conta que estamos falando dun servicio básico, esencial, non, que ten que ver co cuidado das persoas maiores, das persoas en situación de dependencia ou máis vulnerables. Acordándonos dese marco e desa necesidade, o que tamén é habitual é atoparnos que este servizo está realizado como tarefa por traballadoras
que está nunha situación moitísimas veces de precariedade e vulnerabilidade por parte das empresas concesionarias. Compostela Aberta trouxo xa no ano 2020, no mes de outubro, unha iniciativa recollendo precisamente varias das demandas das traballadoras, como era, bueno, pois a adquisición en aquel momento de material de protección para as traballadoras, demandando máis canles de interlocución directa necesarios para recoñecer cales eran as súas necesidades e, en terceiro lugar, que o novo prego do contrato pudera incorporar, na medida do posible, esas necesidades ou demandas das traballadoras. Foi unha semana despois daquela iniciativa no pleno de outubro de 2020 cando a concelleira Mila Castro reuniuse co comité de empresa para tratar diferentes temas. Entre eles, houbo un compromiso de poder facilitar as tarxetas de aparcamento a aquelas traballadoras que para realizar o servizo necesitasen desplazarse nos seus vehículos. O compromiso estaba vinculado, se mal non lembro, á entrada en vigor do novo contrato. Estamos falando do ano 2020. Tamén houve outra iniciativa por parte de Compostela Aberta no ano 2021, precisamente en decembro, unha moción, bueno, pois reclamando tamén que se volvese a sacar adiante un convenio para as traballadoras do SAF, porque o seu convenio leva caducado dende o ano 2011 e afecta a un número moi importante de traballadoras en todo o país. En este convenio caducado, a problemática está vinculada tamén ao feito de que a patronal do sector non só incumpre sistemáticamente o convenio xa obsoleto, senón que se nega a negociar outro. E no caso de Santiago de Compostela é precisamente a adxudicataria Domusvi que participe dese incumprimento. Traslado unha pregunta moi concreta e clara en relación a dúas cuestións, unha que ten que ver co que se recolle nos pregos no punto 6.7 sobre o compromiso da suba do IPC en base a suba do salario en base ao IPC, e se vostede, señora Mila Castro, coñecedora da petición e dese compromiso que se realizou en 2020 para as tarxetas de aparcamento. Mais nada, grazas de momento. Moitas grazas, doña Marta. Doña Mila Castro lle vai a contestar, tal como vostede intuía. Gracias, señor alcalde. Boa tarde novamente. Efectivamente, como dice a pregunta, esta concelleira comprometeuse no seu momento co anterior comité de empresa en facilitar unha tarxeta para estacionar e facilitar o desenvolvemento da súa labor profesional non só o persoal auxiliar do SAF, senón tamén a todas as traballadoras e traballadores que desenvolven este servicio. Estou falando, por exemplo, do persoal auxiliar, pero tamén dos profesionais do traballo social. O certo é que se solicitaron os datos dende o principio do novo contrato, pero naquel momento verbalmente indicóusenos que precisaban uns meses para a reunificación dos dous lotes e para reorganizar de novo o servizo. Entón, unha vez que fixeron isto, o 18 de xaneiro do presente ano, dende o Departamento de Coordinación da Empresa, remitiuse ao Departamento de Servizos Sociais unha primeira listaxe onde os datos non estaban completos. Entón, se lle solicitou unha modificación. Foi o 21 de marzo cando remiten a segunda listaxe, onde novamente hai que modificar datos. Por exemplo, pois, había profesionais que desenvolvían o seu traballo no ámbito rural e entón, bueno, pois non tiña moito sentido porque non teñen problema de estacionamento e novamente as zonas non estaban ben delimitadas, nin siquiera as franxas horarias e os días que traballaban. Entón, solicitouselle de novo, xa digo, 21 de marzo, outra modificación. E a terceira listaxe, con todos os datos xa depurados e xa modificados, foi remitida ao Departamento Municipal de Servicios Sociais o pasado 25 de marzo de 2022. É dicir, hai uns días. Eu quero comunicar que dende o pasado día 1 de abril, todas e todos os profesionais que foron incluídos polo Departamento de Coordinación da Empresa están autorizados a estacionar nesas zonas onde desenvolven a súa labor profesional. Teño que dar as gracias ao Departamento de Tráfico e ao concelleiro Gonzalo Muiños que dilixentemente, xa digo, presentado o listaxe o 25 de marzo, puxose en funcionamento 1 de abril.
Sí que é certo que non é necesario que teñan ningunha tarxeta, non teñen ningunha tarxeta habilitada, sencillamente teñen as súas matrículas. Con respecto á segunda pregunta, decir que o pasado 29 de marzo houve unha xuntanza no Consello Galego de Relacións Laborais e que se constituí definitivamente a mesa de negociación do convenio colectivo de axuda no fogar de Galicia. Entre outros aspectos, esta negociación tiña que contemplar os incrementos salariais para o ano 2022 e sucesivos. Había discrepancias na negociación, exactamente, porque a parte social incluía na segunda parte. Vai ter que completar a segunda parte. Gracias. Doña Marta, cando vostede queira, turno de réplica. Bueno, acabo de escoitar a concelleira e un pouco nese baile de listaxes e de datas chama un poquinho a atención, non? Que esta pregunta se presentou o 23 de marzo e o 25 de marzo, casualidade, está xa esa lista depurada e parece ser que, e alegrámonos dende Compostela Aberta, de que as traballadoras do Servicio no Fogar podan contar cunhas tarxetas para traballar de aparcamento que levaban pedindo dende o ano 2020. En segundo lugar, en relación ao tema da subida salarial, a propia concelleira e dende o Concello tamén pode instar e exixir a concesionaria do Musví a que cumpla o que, como decía antes, no punto do prego 6.7 así se exixe. E por último, simplemente lle vou dar un dato en relación ao que decía ao inicio da miña intervención na primeira parte. Vostede sabe canto cobra unha traballadora media do Servicio no Fogar? Cal é a súa nómina como auxiliar de axuda no fogar cun contrato ordinario? Voullo decir eu, para que o lembre. 653,53 euros. Son traballadoras pobres. Non teñen que estar mendigando nin pedindo durante 2 anos unhas condicións mínimas que están recollidas nos pregos e nos compromisos que se establecen. Mais nada, grazas. Moitas grazas a vostede. Turno de réplica, doña Mila. Sí, grazas, señor alcalde. Efectivamente, ás veces hai casualidades, pero podolle garantir que se isto non estivera artellado, por máis que presentase unha pregunta o 23 ou 25 non estaría arranxado, se non estiveramos traballando nesto. E, por outro lado, e facendo referencia á última das preguntas, para a súa tranquilidade, pero non pola súa tranquilidade, tamén pola miña, porque efectivamente eu estaba moi preocupada por este tema, decir que hoxe mesmo pola mañán o Departamento de Servicios Sociais chegou un correo onde o xerente e o director da empresa que leva o servicio de axuda no fogar dícenos que, con vistas a mellorar o clima alrededor da negociación deste convenio, unha vez que se constituíu esta mesa de negociación que xa lle dixen que se fixo o 29 de marzo, a nosa patronal imos proceder a aboar unha cantidade a conta correspondente ao 3,1% con efectos desde 1 de xaneiro de 2022. Isto xa foi notificado ao Comité de Empresa e as cantidades serán aboadas na nómina de abril. Grazas. Moitas grazas a vostede. Pasamos á seguinte pregunta que é formulada por dona Branca Novorrei e é relativa á situación do lote cuarto dos contratos de centros socioculturales. Dona Branca, cando vostede queira. Moitas grazas, alcalde. Saúdo a Carmen Iglesias, traballadora que todos podemos escoitar hoxe ao principio do pleno, e a todos os traballadores de centros socioculturais que estou segura que nos escoitan neste intre despois de estar manifestándose hoxe pola mañán. Bueno, non foi por non avisar, non? A licitación en curso deste servizo de xestión da rede de centros socioculturais distribuídos en 4 lotes que xuntos ascenden, non esquezamos, a máis de 2.600.000 euros e, como dixemos, outubro pasado, unha bomba de reloxería. Penso que hoxe quedou ben claro na entrada deste concello. O Grupo Municipal de Compostela Aberta pediu en rogo e a través dunha interpelación en outubro e decembro do pasado ano, despois de numerar 14 erros que contiñan os 4 lotes e a redacción dos pregos dos 4 lotes, e que localizamos con algo tan sinxelo como é ler os pregos con atención e logo falar cos traballadores de centros socioculturais. Cousa que, como escoitamos da boca de Carmen, non dun grupo da oposición,
non fixo o concelleiro Javier Fernández, por moito que nos contou no rogo, na contestación do rogo da interpelación. Ben, está don Javier Fernández ás portas dunha folga que pode pechar parcialmente os centros socioculturais desta cidade. Concheiros vaille quedar pequeno. Vaille quedar moi pequeno. Entón, o que quero é preguntar o seguinte, despois de preguntar nunha interpelación, este é o segundo rogo. Que medidas vai tomar ou tomou o Goberno municipal para garantir a subrogación das traballadores e dos traballadores do Baleiro? E como vai manter as condicións laborais do convenio colectivo da empresa existente ata agora na prestación do servicio que, lembremos, é un servicio público municipal. Agardo que conteste esta vez. Está nunha situación moi complexa. Non me gustaría estar na súa situación e fun concelleira de centros socioculturais. Ten unha folga nas portas. Moitas grazas, dona Branca. Contéstalle, don Javier. Boas tardes de novo. Claro que vou a contestar eu, non vai a contestar outro, Branca, por suposto. Home, eu quero recordar, pois a Carmen Iglesias, efectivamente, que, pois dentro das eleccións que hubo nestes momentos, pois acaba de salir elexida. Efectivamente, se é unha empresa privada, dende logo, o Concello non vai interceder neso. A recomendación é que podría haber incluso si chegáramos a manter esas conversas, pois unha cesión, non? Moitas veces que se falou neste goberno. Dende logo, lle quero recordar que cando se fan estes 4 lotes, este goberno o que o fai pensando nos centros especiais de emprego e na profesionalización do persoal, algo que vostedes non fixeron. Teño que decir moi clariño. E hai outra cousa, realmente a lei nos di que ten que ser por lotes. Doutra maneira, habría que xustificar de facelo conxuntamente. E aí está, se presentaron empresas locais, algo que non entendo a vostede, porque unha política de esquerdas resulta que quere que veñan grandes empresas de Madrid que se dedican a facer a construción. Perfecto. Pero quero transmitir tranquilidade aos traballadores, quero deixarlle claro que nunca estivo na cabeza deste goberno despedir a ninguén, a ninguén se lle pasou pola cabeza. Que en todos e cada un dos lotes que figuran hai unha subrogación dos traballadores e traballadores, respetando os seus dereitos, por suposto. Quero recordar que ese contrato que antes estaban a criticar, hai traballadores que teñen 10 horas, pero hai traballadores incluso que teñen 2 horas, algo que ven de vostedes. Dende logo, estamos traballando para que este lote 4 este adxudicado o antes posible, a ser posible antes de que remate a proba. Neste momento o expediente está en contratación. Segundo os propios pregos, xa contemplan, como ben dixen, a subrogación. Entonces, transmitirlle tranquilidade aos traballadores e non facer e dicirlles, entendes, interesadamente de que si se van votar ou non. Eso só fixeron vostedes cando chegaron. Dende logo, nós sí que non o vamos a facer. Por suposto, buscamos a especialización que é o máis importante de todo isto. Nesta primeira intervención, máis nada. Moitas grazas. Turno de réplica. Moi ben, moitísimas grazas por non contestar a nada do que se lle plantexou outra vez. Menos mal que contesta vostede e non como nos medios de comunicación que manda outra xente a contestar por vostede. Nos, en todo momento, durante todo o noso mandato, os diferentes concelleiros de centros socioculturais mantivemos sempre unha relación totalmente fluida cos traballadores e conseguimos un convenio colectivo, cousa que vostede nin o recibe. Entón, vou utilizar o tempo que me queda para preguntar o que preguntou Carmen Iglesias, que son as preguntas
que lle puido escoitar hoxe e que pide dende fai 6 meses que lle resposte, que é a primeira: vai seguir xestionando a empresa cunha nova prórroga despois de que en maio deste ano cumpra a anterior prórroga xa 2 anos? Van a entrar en xuño as novas empresas e, sobre todo, o que lle interesa tamén moito os traballadores hoxe, que vai pasar con ese lote 4? Vais a sacar un novo prego? Vais a remunicipalizar o servicio? Quen se vai facer cargo dos traballadores de novas tecnoloxías? Entón, resposte aos traballadores e, por favor, recíbaos, non vai a quedar pequeno con cheiros. Veña, doña Branca. Don Javier. Bueno, eu agradezco de Concheiros porque ao final vai ser unha obra dende logo que vai a quedar para moitos tempos. Espero que sigamos arranxando isto como non podría ser de outra maneira e así o vamos a facer. Dende logo, as descalificacións que recibín por parte de vostedes foron moitas, non? Tamén que o Tagal que non nos iba a dar a razón, bueno, deunos a razón. Vostedes queren plantexar problemas onde non os hai, e, dende logo, nós vamos a traballar en beneficio da cidade, dos nosos centros socioculturais, dos que están ali a traballar, do cadro de persoal, e así o estamos facendo. Dende logo, pois, veremos se damos unha orden de continuidade ou non. Eso vai a depender tamén do órgano de contratación, da asesoría xurídica, dos diferentes departamentos. Nós o que estamos é a traballar para buscar solucións. Vostedes, ao mellor, o que pretenden é cantar, neste caso, algunha caldeira. Bueno, pois eu, dende logo, o recibín, non temos ningún problema en recibilos. Moitas gracias. Moitas grazas. O do lote 4 creo que vai a seguir porque ahora ven a seguinte pregunta do BNG, que é exactamente sobre o concurso do lote 4, que doña Goretti, cando queira. Sí, ben, tamén a toda a nosa solidariedade e non desexándolle paciencia, senón todo o contrario a traballadores e traballadoras dos centros socioculturais e a Carmen Iglesias, que aquí o representou hoxe, para poñer en riba da mesa unha serie de cuestións que o Bloque Nacionalista Galego xa puxo nun recurso de reposición feito a Xunta de Goberno, que non contestou. Claro, contesta o Tagal, que está fora de prazo, porque a quen lle preguntábamos era a Xunta de Goberno, que nun recurso de reposición igual para outro ámbito sí contestou. É extraño aquí que non respondese, pero con cuestións que se corresponden xustamente con algunhas das aquí formuladas hoxe pola representante de traballadores e traballadoras, que era as contradicións, as incoherencias, o feito de que o cálculo de horas non chegaba para cubrir os traballadores e traballadoras, o tema das funcións, as diferenzas nas funcións asignadas ou contrarias ao que di o propio convenio, persoas realmente facendo o mesmo traballo con salarios diferentes e problemas que teñen que ver, desde logo, dun concurso e dunha licitación que tiña moitísimos problemas e onde nós coincidimos coa pregunta anterior en que os problemas eran vistos, estaban aí, sabíanse que eran, e ainda por riba agora temos un cuarto lote que fica nestes momentos sen posibilidades e sin saber que pasa, non? Entón, claro, o problema está en que por que non se fala co persoal traballador durante unha vez, 2 veces, 3 veces e 4 veces. Por que se deixa que todo o mundo, ao final, acabe tendo inquedanzas, non sabendo que lle vai pasar, non sabendo que vai ocorrer, e cal é o problema para recibir se non nos quere recibir o propio concelleiro, que o reciba o alcalde, que o refira de alguén do grupo de goberno, pero a verdade é que non se entende que unha vez e outra que se neguen, non, a esa recepción, porque ao final vostedes saben perfectamente que quen coñece mellor o funcionamento e quen pode axudar a que funcione mellor, pois son traballadores, traballadoras e persoas usuarias. Entón, non se entende por que non o fan, non? Entón, sabendo que aquí hai xa nos pregos un problema gravísimo de inicio, un problema grave duns pregos, desde logo, que non responden ás necesidades, pero nestes momentos concretos xa centrándonos en toda a problemática dos traballadores e traballadoras, aos que insisto, que son algunhas persoas que teñen, desde logo, un número de horas que non é de recibo, e sobre todo que non é de recibo que renuncien desta maneira, porque claro, cando agora di que isto é unha empresa privada e que alá eles pola súa conta, que o Concello non intervén, realmente o que está facendo é renunciando absolutamente a todo.
todo cando o servizo é responsabilidade directa do Concello de Santiago, é quen fai a licitación e, por tanto, é quen debería de ter mesmo unha programación propia, cousa que non ten. Entón, centrémonos na pregunta: que modificacións ten previstas o Goberno local para volver a sacar o concurso de lotes de novas tecnoloxías? Que vai supor iso? Se vai supor unha ampliación de orzamento consignado? Se teñen algunhas outras propostas en riba da mesa? E, sobre todo, cando vai falar cos traballadores e traballadoras? Don Javier. Bueno, pois boa tarde de novo. Vexo que os centros socioculturais é un tema de debate importante, efectivamente. Ese tema de debate que é importante, bueno, para esos traballadores que ese lote nestes momentos quedou deserto, pero dende logo si para o comité é importante, pois imagínese o importante que é para nós, non? De que todos esos traballadores, bueno, pois estén nun contrato antes de que finalice este. Dende logo, eu sí que me reunín co comité de empresa, co anterior. É certo que estes, pois, bueno, pois, por activa e por pasiva, solicitaron fai pouco a través dun correo que me trasladaron. Bueno, o xefe de servicio, neste caso, pois falou ca empresa que a quen nos temos que dirixir. Dende logo, eu non teño ningún problema en falar nin cos delegados, nin cos representantes dos traballadores, pero é certo que na última reunión, pois eu entendía que habíamos chegado a uns acordos e que entendían que era o millor, e, bueno, nos encontramos pois con esos recursos, non? Dende logo, o Tegal, ao final, nos dou a razón. Eu, pois, insisto, no mesmo que lle insistín ao Compostela Aberta, creo que as empresas aos que se lle adxudicou estes contratos, pois, son daqui. E para min, e para este goberno, e para nós, é moi importante que, ao final, as empresas sexan de Galicia e non que teñan a decisión fora daqui, non? Neste caso, pois, posiblemente era unha empresa de servicios que estaba en Madrid e que tiña moi pouco de programación. Eu creo que a aula, tanto de animación sociocultural como de bibliotecas, creo que é unha aposta moi forte por esa especialización. E no caso dos centros socioculturais ou no caso dos centros especiais de emprego, pois é unha aposta que a máis nos obliga a lei e así o vamos a cumplir. Creo que dende esta concellería sempre se apostou por eso e vamos a seguir apostando por esos traballadores. É certo que o lote que quedou deserto, pois nestes momentos hai moito traballo no que son nas empresas tecnolóxicas, pois non lle resultou interesante, pero bueno, ao parecer se está traballando para volverlo a sacar a licitación e que se presenten empresas, polo que trasladan, que sí que pode haber un interese. Entonces, ao final, o importante é poder sacar ese contrato que se adxudique e que os traballadores pois se subroguen, como non podría ser de outra maneira, e que se son unha empresa especializada no tema informático. Neste primer turno, nada máis. Moitas grazas, don Javier. Doña Goretti. Si, eu pediríalle que non mesturase cuestións, porque que as empresas sexan de aquí, que por suposto sempre é un dato positivo, non ten nada que ver con unha serie de garantías e de problemas que se lle poñen en riba da mesa agora, aquí. E logo tamén quixera deixar claro que o recurso do Tagal simplemente lles deu a razón en que considerou que eses recursos estaban presentados fora de prazo, porque nós presentamos a Xunta de Goberno e non ao Tagal. Entón, claro, iso darlles a razón, decir que están fora de prazo, poñerse unha medalla que non lle corresponde. Vamos a deixalo aí. En todo caso, nós o que lle preguntamos son cousas moi concretas. Pode garantir que non vai haber ningún despedimento? Pode garantir que vai pelexar contra a precarización? Pode garantir que non hai contradicións entre os distintos horarios dos distintos lotes e, polo tanto, que vai haber unha coordinación clara entre as empresas que finalmente van levar este tema? E, sobre todo, pode poñerte unha data cando se vai reunir co persoal? Mañá? Pasado? Porque, claro, se aquí resulta que non sei a cantas veces hai que pedilo para que logo ao final se reúnan, diga aquí cando se vai reunir. Por suposto que para a nosa precarización non se concibe. Dende logo, esos traballadores que están no seu dereito de protestar saben perfectamente que estaban con contratos, subcontratos, máis contratos, a precarización a tiñan nestes momentos, contratos que me contaban de 2 horas, de 10 horas e que se lle facían incluso hasta 20, entendes? Pero mes a mes, eso sí que é precarización. Eso era o que me estaban comentando. Dende logo, ahora mismo, con isto, o que se vai a buscar é unha profesionalización do servicio
que é, ao final, o que queren os traballadores e traballadoras. Dende logo, veremos, na medida do posible, para podernos reunir, ou falaremos co xefe de servicio, e se así o entenden os jurídicos, pois non teremos problema en reunirnos cos traballadores. Dende logo, estamos en predisposición de sacar o contrato de licitación na maior brevidade posible. Moitas grazas. Pasamos a penúltima das preguntas do día de hoxe, que tamén do BNG, sobre unha vertedura na Carballeira de Conxo. Quen a vai a expresar? Doña Navia? Grazas. Sí, na zona do Carballo de Conxo, preto do hospital e da base do 061, hai unha foxa séptica en condicións de insalubridade que ás veces reborda e bota un regueiro de lamas de augas residuais que vai ao regato, provocando así contaminación e fortes cheiros. Vese na imaxe da pregunta un regueiro de lamas en depurar que proceden precisamente daqui. Vendo isto, no BNG temos claro que o Concello debe investigar a orixe destas verteduras e proceder a adoptar as medidas convenientes para frear esta contaminación, co obxectivo de manter en bo estado este espazo da Carballeira, mais aínda tratándose dun espazo emblemático, aínda que non o fose, pero tratándose dun espazo emblemático que vemos que sofre continuos regueiros contaminantes e malos olores, e por todo isto, pois, queremos saber que medidas ten o goberno local previstas para investigar e controlar estas verteduras na Carballeira de Conxo. Nada máis, esa é a pregunta. Moitas grazas, doña Navia. Contéstalle, dona Mila. Grazas, señor alcalde. Bueno, efectivamente, non é que medidas vamos a tomar, senón que xa tomamos as medidas a raíz desto que nos chegou e que non éramos descoñecedores de que existe esa foxa aí, pero en este momento onde está, cando está dando problemas. Entón, decir que se trata dunha foxa séptica que se corresponde co 061, ca base do 061 que está aí, e que de cando en vez o 061 chamaba a nosa concesionaria, a Viacua, para vaciar esta foxa. O certo é que nesta ocasión o 061 despistouse do tema e cando se dou conta, pois non chamaran nin a nosa concesionaria nin a outra empresa para que vaciara eso. Como nos puxemos en contacto con eles a través de Viacua, isto foi o 29 de marzo, hai 7 días que nos puxemos en contacto con eles, o día seguinte xa se lle vaciou a foxa. Ahora, neste momento está... Pero sí que é certo que como é unha cousa, un arreglo así momentáneo, sí que despois de falar con eles e trasladarlles o problema, pedíronnos alternativas para, bueno, poder eliminar esta foxa, e o tema está estudándose neste caso por parte da concesionaria para facer un bombeo, a ver se é necesario que sea cruzando o río ou se hai outro punto onde se poda conectar. Así que estamos traballando nelo para suprimir isto, sí. Grazas. Doña Navia? Sí, non vou gastar o tempo. Precisamente esa é a segunda cuestión e a cuestión máis importante, non só pois que se fixo para solucionar esta cuestión momentánea, senón que se vai facer para que non suceda de novo. Entendo que se vai solucionar, en calquera caso estaremos pendentes. Nada máis nada, só decir que efectivamente que hai que facer algo, porque isto non é unha cousa que aparecera hai 7 días, nin 10. Eso leva aí moito tempo e está claro que hai que buscar unha solución que non sexa que cada vez que se enche haxa que chamar para vaciala, sobre todo porque pode ocurrir unha situación como a que acaeceu agora, e é que se despistaron do tema, a foxa rebosou e estamos como estamos. Gracias. O problema das solucións provisionales que a veces duran moito tempo. Bueno, vamos á última pregunta, que é formulada polo Grupo Municipal Popular por doña María Antón, relativa á Plaza de Triacastela. Doña María, cando vostede queira. Grazas, alcalde, boa tarde. Señor Fernández, que os estén entre Castela tapando as fochancas non vai a variar para nada o fiasco da súa xestión con respecto a este proxecto. O Goberno Municipal, baixo o mandato de Compostela Aberta, encarga o proxecto do parque de superficie de Tracastela no ano 17.
O arquitecto entrega o proxecto en maio do 19. Vostede e o seu grupo entran en xuño do ano 19 neste Concello Municipal. Por lo tanto, absolutamente todo o que atinxe ao Parque de Castela é da súa responsabilidade, porque vostede tivo na súa man facer as consideracións, rectificacións que considerase precisas. Porén, vostede asumiu o proxecto, a Xunta de Goberno Local tamén, en febreiro do ano 20. Ademais, en abril do ano 20, vostede asina a acta de replanteo previo da obra que afirma que este proxecto é viable. A obra licítase, adxudícase en xaneiro do 21 e non arranca nunca. No mes de setembro do 21, e ante a interpelación deste grupo municipal que presenta sobre a obra de Concheiros e o parking, a Xunta de Goberno Local aproba a autorización da redacción dun proxecto modificado das obras de acondicionamento de terreo da Rúa Triacastela e do aparcadoiro de superficie e suspender o inicio dos traballos hasta a súa aprobación definitiva. Pero dende entón tampouco nada, só desinformación. Ata o alcalde está desinformado, porque senón non se entenden as declaracións que fixo a principios de marzo, no que ante a denuncia deste grupo de que podían facer un arranxo provisional mentras non se fai o proxecto, o alcalde di que non porque vai empezar dun xeito inmediato. Pero tampouco empeza. Non só non empeza, senón que o alcalde tamén di que os veciños están informados do plan de traballo, etcétera, etcétera, e resulta que non, que o que vai a pasar é que a empresa vai a renunciar a esta obra. O alcalde mentiu, vostede non informa, non sei, algo aquí hai. Entón, aquí vostede, o día 17 de marzo, di que efectivamente que a empresa vai a renunciar polo tema de Ucraína, a guerra, etcétera, as perdas, etcétera, etcétera. E nós, entón, queremos saber que vai a pasar co proxecto de Triacastela. O alcalde di que a modificación está aprobada, pero non é certo, a modificación non está aprobada na Xunta de Goberno, polo tanto, vai haber unha nova licitación, a empresa definitivamente vai a renunciar, que é o que está a pasar con este proxecto do Parque de Triacastela, señor Fernández. Grazas, doña María. Pois, don Javier. Vouche contestar eu, María. Efectivamente, non se aprobou o modificado, efectivamente, porque se a empresa vai a renunciar a facer a obra, non ten ningunha explicación que se faga o modificado, non? Efectivamente. Dende logo, como ben sabedes, esta obra foi obxecto dunha suspensión de inicio de obras por causas recollidas na ata de comprobación de replanteo que requerirían a tramitación dunha modificación. Por este motivo solicitouse autorización para a redacción a finais do mes de febreiro de 2021. No mes de maio foi emitido informe da asesoría xurídica solicitando maior definición sobre o importe estimado da modificación. Para poder dar unha cifra foi necesario iniciar estudios xeotécnicos e segundo resultados preliminares, a Dirección Facultativa estimou en torno a un 20%. Comunicada a cifra, continuou o trámite autorizándose mediante acordo da Xunta de Goberno e redacción do proxecto modificado a finales de setembro. Toda vez que xa transcorreron máis de 4 meses dende a suspensión do inicio e a causa de resolución non era imputable ao contratista, consultouse previamente coa empresa adxudicataria se estaban de acordo coa modificación prevista e en disposición de executar as obras unha vez tramitado o proxecto do modificado. Nestes momentos indicaron que estaban efectivamente de acordo e deste xeito presentaron a súa conformidade ao proxecto que foi presentado en novembro pasado. O importe definitivo do mesmo resultou superior ao inicialmente previsto e estimado, acadando en torno ao 30%, polo que resultaba necesaria a obtención de crédito para a súa aprobación. O trámite de obtención de crédito e a aprobación do proxecto foi iniciado en decembro de 2021, embargantes a escalada de precios que xa viña afectando dende finais do ano 2021, acadou os límites inasumibles para a empresa, comunicando a principios de marzo que non estaba en condicións de asumir as obras e que procedería a renuncia formal da súa execución. Así as cousas, as previsións con respecto ao aparcadoiro son as seguintes. Nos, ahora mismo, vamos a tramitar, e se está tramitando nestes momentos, unha obra provisional, nestes momentos se está facendo, de acondicionamento do firme con Zahorra, coa Brigada Municipal, e aproveitando para eliminar os muros de bloque existentes no medio dos terreos. Unha vez formalizada a renuncia, cando resulte xurídicamente posible, executarase a parte da obra correspondente á superficie asfaltada do aparcadoiro, probablemente con medios propios a través da Brigada Municipal. En canto ao resto da actuación, escaleira, rampla de conexión,
conexión entre o aparcadoiro e Concheiros, dada a súa complexidade, deixarase para unha posterior fase e a cometer cando se estive máis conveniente. Dende logo, se traballou por parte dos técnicos super diligentemente neste procedimento. Moitas grazas, doña María. Pois permítame discrepar con esa diligencia municipalista. Non vou a poñer o foco en ninguén, pero podería empezar por vostede e continuar polo alcalde, porque o alcalde, en da Xenda 2030, un compromiso co futuro para incluir aquelo no que se detalla na memoria descriptiva como áreas de non intervención por orde de servicio de obras e proxectos vinculada aos servicios urbanísticos. Estoume a referir exactamente ao que se fala de abastecemento de auga, xa que a rúa non dispón de rede de abastecemento, electricidade que tampouco dispón, telecomunicacións, gas natural e alumeado público. O mesmo necesita a memoria do proxecto para saber de que estamos a falar e ler algo máis. Señor Fernández, nós queremos que ser unha administración eficiente e eficaz. E non é posible facer urbanización sen as redes de infraestructura urbanística. O tempo se esgotou. Vou a ser moi breve. Vou a ser moi breve, alcalde. No, o alcalde non mentía, o sea, realmente se pensaba facer nese período, estaba en consenso. Dende logo, estes proxectos son da Xunta de Galicia. Quero recordar unha portada que ven onte no periódico, por onde se cruza aquí na obra de Concheiros. Pois o mismo pasou nesta... O mismo pasou neste caso no aparcadoiro de Triacastela. Señora María Antón, quero recordarlle que estas obras son do pasado e nós o único que estamos buscando son solucións, María. Dende logo, Doña María, non pode interrumpir, perdón un segundo, Javier, non pode estar interrumpindo sistemáticamente o que fala en frente. A vostede se lle respetou o seu turno, fago favor. Don Javier. Gracias, doña María, por favor, complete a súa intervención. Se acepto, perdón, non nos poñamos nerviosos con isto. Dende logo, estas son obras, vale, que nós estamos a buscar solucións. Pero, doña María, hai algunha posibilidade de que vostede este calada? Pero é que ten que estar calada, é que isto é imposible. A ver, don Javier, acabe, se é posible, de decir o que ten que decir. Bueno, nós non nos escondemos, vale, debaixo dese caparazón, como ocorre con esas obras tan benditas que tan facer o seu partido aí realmente nunha plaza de Sería, que non sabemos por onde se cruza. Dende logo, nós estamos a traballar e a buscar solucións, e aí está, foi un compromiso cos veciños que íbamos a facer unha actuación provisional e nesta semana quedará feita. Dende logo, habrá que reformular o proxecto? Pois habrá que reformular o proxecto, habrá que volvelo a licitar. Dende logo, non é a mellor etapa para as empresas para facer obras. Créame, sinceramente, que o están a pasar bastante mal. Moitas grazas. Vamos a pasar ao capítulo de... A ver si o pleno iba bastante ordenado, a ver si conseguimos continuar así. Ahora pasamos ao capítulo de mocións. A primeira moción é formulada por Compostela Aberta sobre os fondos Next Generation e os proxectos culturais. Tendo que, doña Branca... Sí. Perdón, aí... Doña Branca, cando queira. O tecido do sector cultural de Santiago de Compostela precisa unha adaptación urxente ao contexto derivado da pandemia COVID e da potencial estanflación da crise enerxética. E dende o Concello é necesario facilitar a reconversión de proxectos culturais históricos de longa traxectoria e favorecer o nacemento de novos proxectos orientados a desenvolver procesos renovados no eido local. Debemos concienciarnos e tamén concienciar fora da necesidade de captar financiamento en distintos niveis institucionais, con especial atención á reunión de recursos de proximidade e fondos europeos. Só entón poderemos manter nas mellores condicións e nestas circunstancias adversas o dereito de acceso á cultura e á participación cultural.
Lembremos que sucedeu o pasado ano 2021. Só 3 entidades asociativas foron beneficiarias das axudas municipais. E no ámbito das axudas a empresas, moitas desistiron da solicitude de numerosas axudas, tanto no ámbito das empresas como de moitas cooperativas que traballan na nosa cidade. Lembremos que as axudas resolvéronse o 19 de outubro e o prazo para xustificalas rematou o 29 de outubro, polo que só existiron 10 días para poder desenvolver as actividades coa axuda concedida e publicada. Isto non pode volver a suceder este ano. Nos pedimos o ano pasado que se ampliara o prazo, pero o Goberno non o viu. Ben, neste momento estamos nun contexto no que atopamos a oportunidade de lanzamento de proxectos tractores como de cultura emerxente, entre outros proxectos dependentes dos fondos Next Generation, que xa sabedes que o Ministerio e as comunidades pois van a viabilizar moitos delos a través de diferentes convocatorios. Estos fondos nacen orientados, entre outros obxectivos, a un aumento da cohesión das oportunidades dos colectivos culturais existentes no ámbito local, favorecerán a creación do emprego a longo prazo. Queremos destacar que hai un proxecto titulado Cultura Emerxente que favorece a participación de mulleres, persoas menores de 40 anos. Entón, aí é onde temos que orientar a atención do noso tecido cultural municipal. Neste momento é preciso pasar dos ditos aos feitos, precisamos capacitar as entidades do sector cultural da cidade, activar novos proxectos e favorecer que as nosas empresas, as nosas cooperativas e as nosas asociacións aprendan a captar fondos de diferentes níveis institucionais e que non se centren continuamente no apoio das institucións de proximidade, que chega un momento que non podemos manter toda a creatividade que hai nesta cidade, que é moita. Entón, consideramos que é necesario capacitalos, porque é un momento de cambio de modelo, é un momento no que as empresas e as asociacións que queiran ir por un bo camiño a nivel de financiamento van ter que combinar os apoios municipais e os apoios de outros niveis institucionais, moi especificamente o dos fondos europeos, en este caso dos fondos europeos Next Generation. Polo que nós o que pedimos é un acordo en 3 puntos, que o Goberno municipal oriente unha redacción compatible. Preguntábame Alejandro que era compatible. Penso que no que son as redaccións das nosas axudas teñen que mudar. Sumas, perfecto, porque, bueno, xa vou decir todo e Mercedes seguro que tamén me vai a contestar directamente, así que perfecto. Porque sei que Mercedes vai me preguntar por isto, non? Que compatible, non? Que compatible? Que quixen decir con compatible, non? Compatible quere decir que a nosa redacción das nosas axudas ten que actualizarse. Non podemos seguir redactando as axudas como se non sucedese unha pandemia, como se non houvese fondos europeos que tivésemos que axudar a captar o noso sector cultural. E despois, considero que é totalmente necesario nestes 2 segundos puntos favorecer un apoio á formación a mulleres, a persoas menores de 40 anos, a membros de asociacións culturais para orientar a captación destes fondos e relacionalos e reunilos cos das axudas culturais municipais. E no 3º punto, que o programa tamén que haxa un programa de formación intensiva máis específica para empresas interesadas en captación de fondos europeos. E nada máis. Bueno, moitas grazas. Reservamos un minuto para a última intervención, por se acaso fai falta. Polo bloque, quen vai intervir? Doña Goretti? Sí, antes de decir cal é a posición do BNG respecto desta moción,
Quixera aproveitar para comentar unha cuestión, non? O alcalde outro día estivo falando bastante tempo do que lle estaba a pasar ao propio Concello de Santiago, non? Que tiña uns fondos, non, que podía implantar para a plataforma logística de primeira milla, e claro, tiña a resolución provisional de axuda, pero non a definitiva, e resulta que, claro, mentres non saía a definitiva non podía licitar, e, mentres tanto, claro, tiña que non tiña prazo, non, para realizar e para chegar a que no mes de novembro hai que ter, cando menos, o 60% da obra contratada. E dicía, que o goberno central esperemos que amplíe o prazo porque senón é imposible de executar, claro. E dicía eu xa, é que iso foi o mesmo que fixo o goberno de Santiago coas axudas culturais, exactamente o mesmo. O caso é que, claro, estamos falando de cantidades distintas e isto non me pasa a min, pasa aos outros, pero exactamente o mesmo, co agravante de que aquelas empresas que decidiron, pois vou arriscar, xa teño a resolución provisional, malo será, ala vou, e entón arrisco e fago, e entonces de que aquelas que sí, que optaron por facelo, resulta que levan máis de 6 meses agardando a que se lles pague, porque claro, eso é, aí estamos con algo escandaloso. Relevamos nestes momentos, pois, esas 3 entidades de que falaba Branca, 9.600 euros sin pagar, pero 23 axudas para o sector profesional, 413.000 euros sin pagar. Entón, nós o primeiro, xa falando disto, antes de todo que pon Branca na moción, con que xa digo que concordamos, que se traballe na convocatoria deste ano, que se faga en tempo e forma e que non aconteza isto, porque claro, que non queremos que nos fagan, non nos fagamos nós ao resto, non? Para alén disto, nós estamos de acordo coa proposta que fai Compostela Aberta, non? O BNG leva xa tempo a reclamar que fan falta máis recursos a través justamente dos fondos Next Generation para a cultura, e nós temos que fomentar que eses sexan compatibles coas axudas que se poidan facer desde o Concello, por suposto que sí. É un sector que representa unha parte moi importante, non? Xa se miramos a nivel galego un 2% do PIB, xera o 3% do emprego, son 30.000 postos de traballo, e realmente despois das restriccións e do tema COVID, que menos, non? Temos que facer que a cultura galega tamén sexa receptora deses fondos, e nese sentido todo o que poida axudar o Concello de Santiago está ben, temos que ir nesa liña. Entón xa digo, independentemente de cales son aquelas propostas que nos defendamos a nivel global, a nivel de conxunto de país, absolutamente necesarias, nós temos que facer pois esa formación intensiva para aqueles non sectores, senón grupos actores fundamentais do mundo cultural, para que se poidan captar eses fondos europeos, programar esa formación intensiva, pero sobre todo, eu xa digo, eu anuncio voto a favor do BNG, pero sobre todo a nós o que máis nos interesa é primeiro, que se paguen canto se poida o que se lle debe a todos os agentes culturais da cidade e que se traballe na convocatoria do próximo ano, que non volva a pasar o que aconteceu este ano, que se haxa con clareza prazos suficientes para facelo e que todo iso vaya na liña de que eses actores fundamentais da nosa cidade poidan tamén participar dos fondos Next Generation absolutamente necesarios, porque senón pois, a cultura neste país está sufrindo moito e ao final podíamos axudala e non o facemos da maneira suficiente. Igual para isto hai que pararse, sentarse, falar co sector e ter moi claro que é o que se quere facer, pero eu creo que estamos en situación de podelo facer a tempo, agora a inicios de ano e inicios do orzamento, pero para traballalo máis rápido que cedo. Muchas gracias, doña Goretti. Don Alejandro. Yo mismo, nada que objetar a la moción de Compostela Aberta, simplemente un matiz. Yo creo, es una opinión personal, que no está en riesgo, doña Branca, el derecho del acceso a la cultura, porque nunca, como en el siglo XXI, hubo tantas posibilidades de acceso a la cultura. Lo que puede estar en riesgo es la viabilidad de algunas empresas culturales. Comparto con usted la idea de que, dice usted literalmente, y lo comparto, no podemos mantener la creatividad o no podemos mantener el sector cultural, y lo que hay que hacer es capacitarlos, lógicamente, y en este sentido, oye, pues el gobierno español, a partir del apoyo europeo, ha instrumentado pues lo que se llaman unas acciones de fomento, y yo creo que eso es mejor que estar manteniendo a través de una contratación permanente y arbitraria al sector, y lo que hay que hacer, pues efectivamente, es darles formación para que puedan optar esos fondos de la mejor manera posible. En clave local, pues lo único que cuestionaría es lo que sucedió con ocasión del pasado remanente, en el que se establecen, yo creo que diferencias muy acusadas entre el sector cultural y otros sectores cuando todos son hijos de Dios, pero en todo caso nada que objetar a la iniciativa. Don Alejandro, doña Mercedes Rosón. Sí, moi boa tarde de novo. O noso voto vai a ser a favor desta moción. As convocatorias
municipais das subvencións nas que estamos traballando para actividades culturais do sector profesional e de asociacións xa contemplan esa compatibilidade con outras convocatorias formuladas polas distintas administracións. En todo caso, cando se fagan efectivas as do presente ano, tentarase que esa compatibilidade en canto á súa formulación sexa o máis alta posible. Está previsto dende Acción Cultural, dende a área de Cultura, organizar novamente sesións informativas e implementaremos accións formativas específicas para a captación de fondos Next Generation en colaboración co Departamento de Promoción Económica, entroncando co que xa levamos feito durante estes 2 últimos anos desde que empezou a pandemia en apoio a esas empresas culturais da nosa cidade, porque temos moi claro que é absolutamente necesario capacitalos e tamén enfrentarnos a este momento de cambio de modelo de moitas cousas. Sobre a formación, xa temos preparada unha estrategia formativa intensiva para cando saian estas convocatorias, inicialmente de 2 sesións, pero que van a poder ser as que se precisen. Na primeira sesión está previsto expor e aclarar toda a información sobre as convocatorias, e na segunda resolveránse as dúbidas que poidan ter as persoas asistentes. Esta segunda sesión estará destinada máis a consultas directas individuais que poidan xurdir a hora de solicitar as axudas ou a hora de xustificalas, e se é preciso, estas accións formativas, como dixen antes, ampliaránse en función das necesidades das persoas e das empresas demandantes. O importante neste caso é traballar dunha forma conxunta e transversal, non só entre os diferentes departamentos municipais, e tamén estamos tendo en conta a Xunta de Galicia, xa que as axudas Next Generation articúlanse a través das comunidades autónomas, así o estamos facendo en outras áreas que eu xestiono tamén, como todo o que ten que ver con rehabilitación, non? En canto a outras axudas, como a convocatoria do INAEN e do Instituto Nacional de Artes Escénicas e da Música, dependente do Ministerio de Cultura e Deporte, son coñecedora, creo que seguro que vostede tamén é coñecedora, que xa diferentes colectivos e empresas da nosa cidade con estruturas importantes xa se teñen presentado a esas convocatorias en necesidade de tutela e acompañamento. En todo caso, estaremos totalmente atentas e pendentes a calquera necesidade que poda xurdir. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede, Dona Branca. Entón, imos votar todos a favor, non? Perfecto, pois nada, agradecer a boa recepción e o apoio ao acordo. Penso que neste caso, e ademais, saber que xa están traballando transversalmente para poder plantexar estes procesos de capacitación, que penso que hai que estar pendente, porque o mellor o sector pode non percibir esa necesidade. Ese é o problema neste caso. Pode non percibir a necesidade de que é moi complexo xustificar e captar axudas europeas. Entón, hai que poñerse un pouco por diante e plantexarnos esa situación, non? Nada máis. Alégrame moito saber que estamos todos de acordo e que xa está en marcha o proceso formativo. Moitas grazas, Dona Branca. Intervencións, Compostela, Bloque, Partido Popular. Estou segura, ademais, que nesa relación interadministrativa e con outras administracións temos aquí a xerente do IGAEN, unha oportunidade fantástica para este Concello, poder ter unha interlocutora tan directa para cuestións que nos impliquen este tipo de necesidades. Moitas grazas. Moitas grazas. Votación, ainda que entendo que hai unanimidade. Unanimidade de todos os membros da corporación. De acordo. Perfecto. Pasamos á seguinte moción, que é de Compostela Aberta, sobre o impulso da dimensión social e o desenvolvemento económico e da economía circular. Dona Marta.
Ben, moi boa tarde de novo. Esta moción, efectivamente, pois ten que ver con a proposta, non, de levar a cabo o impulso da dimensión social, do desenvolvemento económico e da economía circular, aproveitando o nomeamento recente de Santiago como capital da economía social. Na exposición de motivos desta moción, bueno, pois se recolle os principais, non, principios normativos da economía social que todas e todos seguramente sabedes simplemente lembrar, non? A economía social aposta pola primacía das persoas e do fin social sobre o capital. A economía social aposta por proxectos de innovación social que ofrezcan solucións a problemas económicos, ambientais ou sociais. A economía social ten un peso no PIB galego importante, de alrededor dun 7%, e hai máis de 7.300 entidades empresas cun volumen de emprego que se estima en case 25.000 traballadores e traballadoras, non? Socios comunitarios e mutualistas, cerca de 75.000. Por lo tanto, estamos falando de un volumen de economía moi importante. E, como decía antes, como acaba de ser nomeada Santiago de Compostela capital da economía social, ábrese unha oportunidade de impulsar unha senda decidida e ambiciosa para a recuperación económica do municipio tras 2 anos de pandemia e crise económica. Para eso hai que apostar por un modelo económico que non se preocupe únicamente por as grandes cifras, senón que se preocupe tamén por a situación das persoas, por o aproveitamento das súas capacidades para crear proxectos nun marco laboral de calidade. Definitivamente unha estrategia non sectorial dun área ou dun departamento, senón claramente transversal que debería pois impregnar toda a actividade municipal. A economía social debería ir acompañada tamén de un proxecto de economía circular, non, baseado igualmente no compromiso social e na proximidade. Son estrategias fundamentais que ofrecen modelos empresariais alternativos aos modelos tradicionais, donde se melloran os resultados económicos ao tempo que en moitas ocasións se reduce o impacto medioambiental do uso dos recursos. Moi brevemente, se leeron a moción, facemos mención ao traballo e o impulso político que durante o mandato de Compostela Aberta se levou a cabo nesta área de economía social, que precisamente a miña compañeira Concha Fernández pois desenvolvía e que está recollida todo o que foi esa aposta política na propia páxina web de Cersia. Non vou aquí a mencionar unha por unha todas as iniciativas, pero impulsáronse foros de economía social, se levou a cabo un catálogo moi importante de entidades da economía social, se levaron a cabo actividades colaborativas, se levou a cabo tamén a adhesión á rede Osumo, etc. Curiosamente, e como creo que exemplo simbólico da falta de interese, da falta de acción política nesta área, na páxina web do Cersia da Economía Social hai unhos días aínda figuraba a fotografía da propia concelleira de Compostela Aberta, Concha Fernández, na área de Economía Social. Dende o Grupo de Compostela Aberta pedimos aquí, traemos unha serie de propostas moi concretas para tratar de evitar e salir desta situación de desleixo, de desaceleración e de falta de compromiso do goberno socialista coa economía social. No acordo van unha serie de puntos importantes que se organizan en 2 grandes puntos. O primeiro, que o goberno municipal procure un modelo de contratación máis centrado na calidade dos servizos antes que no prezo e que para elo, por favor, alcalde, se pode me deixa continuar e despois mo desconta e así acabo de resumir as iniciativas do acordo. Que se implementen políticas de contratación pública responsable que integren máis medidas sociais, ambientais, éticas e de innovación nos pregos de contratación. Por outra banda, que se cumpla estrictamente o catálogo de cláusulas sociais que se aprobou no mandato de Compostela Aberta. En segundo lugar, e non menos importante, traemos aquí nesta moción que se elabore un plan municipal de impulso da economía social e solidaria en Compostela, un compromiso cunha economía local, circular e sustentable, que aposte por
o desenvolvemento e o impulso das pequenas, medianas e microempresas locais e singularmente tamén das persoas emprendedoras da economía social. Que se actualice ese catálogo de entidades para que teñamos un verdadeiro mapa ou fotografía da economía social en Compostela. E xa os dous últimos puntos, non menos importantes, un deles é estudar a posibilidade por parte do Concello de que se ceda temporalmente parte do patrimonio público, ben sexa un terreo, unha parcela, un solar, a persoas que están en situación de desemprego de longa duración, a persoas mozas que queiran levar a cabo actividades de valor ambiental, social, engadido, como pode ser a reciclaxe, a restauración, a segunda man, a artesanía, a produción ecolóxica, tecnoloxías de información compartida, etc. E por último, tamén en coordinación con todo este impulso da economía social, fomentar a creación de mercados urbanos regulares de produtos ecolóxicos e de proximidade para o consumo responsable. De momento, máis nada, grazas. Quedalle medio minuto, deixaremos de algo máis por si acaso. Doña Navia, vexo a vostede disposta. Sí, efectivamente, grazas. En fin, vanme permitir que vaya directamente a parte dos acordos propostos no respecto a esa axenda que fai referencia a Compostela Aberta na moción. Tráense cuestións como o de repensar o modelo de contratación para incluir medidas sociais, ambientais, éticas e de innovación, elaborar ese plan municipal de impulso á economía social e solidaria, o de recoller a apertura de patrimonio público a iniciativas de economía social e circular, iso de ceder infraestructuras para desenvolver actividades de valor ambiental e social, o de fomentar o mercado de produtos ecolóxicos e de proximidade e o consumo responsable. En fin, son cuestións que van na liña do que o BNG leva defendido sempre para este Concello. No xeral, pois parecennos positivas, e que iso, é que tratan de pensar na inclusión social e en adoptar medidas sociais necesarias no noso Concello, e por iso, pois, o BNG apoiará esta moción, nada máis. Polo Grupo Popular, quen vai intervir? Don Ramón. Sí, pois boa tarde. Nos, con respecto a esta moción de Compostela Aberta para impulsar a economía social, aproveitando a designación de Santiago como capital da economía social, pois primeiro que temos que dicir é que alegrámonos, como non pode ser outra maneira, desa designación, aínda que na moción, creemos que hai unha certa confusión entre o que é a economía social e a economía circular, porque son conceptos que están conexos, pero un pouco bastante diferentes, non? Queremos decir que isto non é un novo modelo económico nen empresarial. Galicia é unha comunidade autónoma punteira, é a única comunidade autónoma en todo o Estado que ten lei propia, e incluso é unha das 4 rexións do espacio económico europeo que ten unha lei propia. As demais comunidades autónomas non teñen ninguna lei en materia de economía social, e en Galicia pois existen referentes históricos como é o Grupo Coren, fundado por o logo como Franqueira, o Grupo Clun, que agrupa as cooperativas de leite, en Santiago pois o Grupo Kogami, que agrupa pois a máis de 1000 empregados, non? Por lo tanto, non estamos nun modelo novo, ningún modelo novo que xa que implantar en Santiago, senón que temos xa un asentamento e unha capacidade tractora moi importante, e a Xunta de Galicia, pois como sabemos, desde fai anos ten en marcha a rede Sumo, que neste ano pois ten 5 millóns de euros en convocatorias públicas para axudar ao fomento da economía social. Ten 1.500 sociedades cooperativas postas en marcha, 114 centros especiais de emprego, 1.500 sociedades laborais e 14 empresas de inserción. Por lo tanto, existe un modelo ampliamente implantado na comunidade autónoma en Santiago. Existen cerca de 200 empresas locais xa de economía social. O último informe da Universidade de Santiago establece que existen 96 cooperativas, 70 sociedades laborais, 15 centros especiais de emprego e 3 sociedades agrarias e 2 de inserción laboral. Isto é un 7% do que representaría no conxunto global da comunidade autónoma, que se comparamos con outros datos porcentuais do que significa Santiago en PIB, que é un 5%, en poboación un 3%, en nivel empresarial un 4%, realmente a economía social ten unha ratio de implantación en Santiago xa moi superior ao que son os ratios económicos da propia cidade, non? Con isto queremos decir que non estamos ante un novo modelo económico que haxa que implantar na cidade, senón que xa está moi implantado, e que, polo tanto, o que xa en concreto
na proposta, pois, se ben nos parece unha boa iniciativa e que hai que apoiar todo o que é a economía social, pois, bueno, creemos que o que netamente a proposta pois ten diferentes inconcrecións que sería necesario antes de aprobar ningún tipo de plan pois facer unha concreción clara, non? Por exemplo, pois, cando se refire a implementar políticas de contratación pública, no primeiro párrafo, no segundo, cumprir estritamente o catálogo, pois creemos que sería ao revés, primeiro ver se está cumprindo o catálogo e despois ver si é necesario implementar novas políticas, non? Ou que se promovan actividades económicas, pero claro, hai que concretar que actividades económicas hai que poñer en marcha, ou que se actualice un catálogo. Bueno, sí, que se actualice un catálogo, pois non te mete ningún problema. Pero despois xa pasa a posible apertura do patrimonio público a iniciativas de economía social e circular, sen concretar exactamente se isto está falado co sector, se isto tería realmente pois un recorrido, se é mellor facelo a través dun viveiro de empresas, se se pode crear unha bolsa de horas. Por lo tanto, nós creemos que se trata dunha boa idea, unha boa iniciativa e que hai que apoiar e que nos insistimos en que é necesario apoiar a economía social e que se siga tendo un importante sustento en Santiago, pero creemos que a proposta debería primeiro facerse mediante unha comisión do propio Concello que ademais se falase co sector e depois facer unha proposta concreta. Por lo tanto, nestes termos ímonos a estar. Grazas, don Ramón. Bueno, empezando polo principio, creo que algo que dixo don Ramón ten razón. Economía social e economía circular son dous conceptos distintos e ningún deles está comprendido no outro. É certo que son dous conceptos, ambos interesantes e positivos, e sobre os que estamos traballando de forma moi significativa. Con relación á estrategia a economía circular, un dos elementos que temos de traballo e que se está discutindo na Axenda 2030 é xustamente isto, que é a estrategia local de fomento da economía circular, que é un traballo encargado desde o Goberno Municipal xustamente porque entendemos que debe ser unha das patas fundamentales do novo plan no que se concretará a Axenda 2030 e en materia de economía social, pois seguramente, por eso somos capital española de economía social, será polo desleixo, probablemente. En todo caso, hai un traballo que se ven facendo, porque unha das nosas características ou dúas, unha é que a publicidade nos preocupa pouco, polo tanto, pois é probable que non nos preocupara nada cambiar a páxina web e que seguira o nombre de quen estuvera. No meu caso particular, como saben, non son eu precisamente un obseso das páxinas web nin das redes sociales, por tanto non me extraña nada, pero o que é certo é que vimos traballando. Este ano temos un modesto presuposto de 109.000 euros para actividades de economía social, que en parte se plasman a través do convenio con Espacio COP, orientado xustamente á formación de personas que queren emprender no ámbito de economía social, nas actividades que se van a desenvolver con motivo da capitalidade española de economía social e tamén de unhos premios e xornadas que queremos organizar ao longo do ano. En este sentido, pois, nos parece ben as propostas que vostedes nos trasladan como propostas de traballo. Non creo que estén suficientemente definidas nin maduras como para que poidan ser aprobadas. Un dos obxectivos que temos xustamente en este ano da capitalidade española de economía social é a celebración de xornadas, congresos e definir un proxecto propio de impulso da economía social que lle chamaremos de outra maneira, porque senón estarán vostedes todo o día dicindo que iso é un mérito de Compostela Aberta, en la que, se vostedes o hubieran feito, nos le daríamos continuidade a ese nombre, e, bueno, pois isto o consideraremos aportacións para ese posible plan. En todo caso, nos absteremos e valoramos positivamente pois as aportacións que vostedes poden realizar aquí tamén e nos grupos de traballo da Axenda 2030 tamén, que nos parece positivo. Turno de réplica, deixolle un minuto. Bueno, é o doble do que lle toca. Que amabilidade. Moitas grazas ao grupo do BNG polo apoio.
bueno, e lamentar por unha banda que a intervención do Grupo Popular fora de votar abstención, facendo unha gran publicidade da Xunta de Galicia, e nada de compromiso efectivo real, porque se impulse, como podía ser un plan municipal de impulso da economía social e solidaria. No caso do Goberno, aquí lembrolle que nós estamos na oposición, os que teñen que facer, os que teñen que tratar de traducir isto en compromisos e en políticas públicas efectivas son vostedes. E se esa foto está aí non lle preocupa, alegoume moito, pero se está esa foto é porque probablemente tampouco houvese percorrido nin interesa ata agora para eso. Pregúntolle, esta estrategia de fomento da economía circular que ten que ter unha vontade transversal, onde se presentou? Están os concelleiros e concelleiras comprometidas coa economía circular nas súas accións diarias? Porque, de momento, eu creo que vostede trouxe isto aquí, pero isto non estaba nin presentado, nin comprometido transversalmente. Lamentamos a falta de compromiso real. Mais nada, grazas. Moitas grazas. O Bloque non intervén. Partido Popular, don Ramón. Sí, non, simplemente insistir que nos parece unha boa idea esta moción, pero que simplemente o que decimos é que é necesario, non estamos ante un novo modelo empresarial que haxa que implantar en Santiago, xa está implantado, que todas as iniciativas son boas, pero que creemos que se debe concretar e, por tanto, pues, instamos a que se volva a traer a proposta, pero nun formato de crear unha comisión municipal que estudie cal é o asentamento que hai que facer da economía social, sentarse co sector e depois facer as propostas. No sentido no que está ahora mesmo, pues, sabemos demasiado en concreta como para aprobar. Bueno, moitas grazas. Desde o Goberno Municipal estamos traballando con Espazo COP activamente, estamos traballando tamén co Foro de Economía Social de Galicia activamente, estamos traballando co foro que ten creado a propia USC activamente, e para nós constituye unha prioridade. Lamento que para vostede sea moito máis importante que estea a foto. Oiga, a mí non me molestou ter a doña Concha aí, é un área que encima depende de min, pois non se preocupe que quitarei a foto de doña Concha e direi que poñan a miña, pero va, despois dirá vostede que é unha cuestión publicitaria pola miña parte. Nos oímos a seguir traballando, a programación deste ano se vai a desenvolver estupendamente ben, e eu pensei que este documento o tiñan. Se non o tiñan, non se preocupe que o facilitaremos, e desde logo na próxima reunión do Consello Económico e Social ou dos grupos de traballo faremos que este documento se chegue a todos os grupos, igual que o teñen todos os concelleiros do equipo de goberno. Por a miña parte, máis nada, ordena a votación. Moción presentada por Compostela Aberta para o impulso e dimensión social do desenvolvemento económico e da economía circular aproveitando o movimento de Santiago como capital da economía social. Votos a favor? Compostela Aberta BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista, Grupo Popular, quedaría aprobada. A moción seguinte formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular e é relativa a centros municipales en desuso. Doña María Antón vai intervir. Que ninguén a interrumpa, pero vostede, por favor, faga o mismo. Prometo que vou estar máis calmada. Moitas grazas. Porque, ademais, estou segura que o Grupo Municipal Socialista vai apoiar esta moción despois de escoitar ao alcalde na intervención desta mañá a propósito de AMIO, é exactamente o que pedimos nesta moción. E, ademais, non só desta mañá, sino o que acaba de decir agora o alcalde sobre a continuidade. E a continuidade ten que ver co compromiso deste goberno por proxectos que fan cidade. Nos 20 primeiros días de marzo, este grupo municipal participou activamente nos grupos de traballo para conformar a proposta municipal da Xenda 2030, porque realmente creemos que fai falta facer cidades e comunidades sostibles. Esta que é unha das premisas que preside o espírito desta xenda, tamén está no espírito das iniciativas do Grupo Popular, que consideramos que é necesario que o Goberno Municipal trace unha estrategia sobre o seu patrimonio e o seu destino. Un patrimonio inmoble que, baixo o noso punto de vista, está infrautilizado moitas veces, desaproveitado e que o peor, ás veces pechado ou sen uso. Particularmente grave nos parecen aqueles exemplos de investimento municipal para recuperar un patrimonio ao servicio da comunidade que finalmente pois non cumpren co seu cometido. Na exposición de motivos desta moción hai algúns exemplos paradigmáticos que todos coñecemos. As escolas unitarias de Figueiras, Villestro, Susana ou Amio, nas que se investiu para a súa rehabilitación e equipamento, pero que nunca funcionaron con regularidade para obxecto de rehabilitación. Mesmo están pechadas hoxe en día.
por moito que se empeñe o señor alcalde en desmentir esta realidade. Miren, o local da Portela de Figueiras, segundo o programa electoral presentado polo Partido Socialista, ia ser un centro de interpretación do medio rural. 2 anos despois, segundo a resposta que lle deu o concelleiro de Educación a unha pregunta do Bloque Nacionalista Galego, ían a facer unha rehabilitación da contorna, a repoñer o material que estaba na Escola de Figueiras, e nada de nada. O Centro de Interpretación de Villestro está pechado, non hai horario de apertura nin de atención ao público. A efectos prácticos, o centro está pechado ao uso xeral e o público ao longo de todo o ano, e van 7 anos pechado. A Escola Unitaria de Amio, que ia ser un centro BTT, xunto co local cedido á Sociedade Deportiva de Amio, tampouco arrincou, e a Escola da Susana, que foi a primeira con aspiracións a centro BTT, está pechada, mesmo antes da súa chegada ao goberno. A isto podemos sumar a indefinición das casas das máquinas, as idas e voltas da finca do Espiño, como lembraba hoxe a concelleira Mercedes Rosón, se inicia esta rehabilitación con un ambicioso proxecto de Jean Nouvel da man dun pelotazo urbanístico de La Lletana, pasa o señor Pereiro da man do PP, segue o señor Pereiro despois do plan de Compostela Aberta e volve o plan ao PSOE. Todo disparado con pólvora do rei. Tiñamos que saber canto gastamos entre todos nos proxectos da finca de Espiño para saber que detrás estamos disparando con pólvora do rei. A Casa de Xoana Torres, a última programación de setembro do 21, o Centro de Interpretación de Parques e Xardíns, o propio CIAC, que se recoñecía que estaba en mal estado a súa edificación, a extensa rede de centros socioculturales, 44 equipamentos, a Casa das Asociacións de Cornes, por non falar da Casa da Xuventude, porque todos vostedes saben, a postura do Partido Popular, eu a vou a lembrar aquí, hai que derrubala. Non pode ser que estemos gastando cartos nun equipamento sen poñelo en valor, ou o poñemos en valor ou o declaramos ruína, pero algo haberá que facer. Por iso traemos a este pleno esta iniciativa no convencemento de que é necesario rentabilizar os investimentos públicos e toda a rede patrimonial e poñela ao servizo da veciñanza. Trátase de facer unha análise de cada espazo e atopar a forma de que sexa útil para a comunidade, abrindo novos vieiros e mesmo novos usos que permitan a súa maior utilización, espacios de coworking, particularmente no rural, para asentamento de poboación, dar servicio a pequenas empresas de emprendemento, laboratorios de formación, innovación, etc. Evidentemente, non todos van a servir para algo distinto, para as súas características edificatorias, pola súa situación, etc. Pero, evidentemente, algo haberá que hacer, e por eso pedimos unha estrategia. Gracias, doña María. Abrimos turnos de intervencións. Bloque, Goretti. Sí. Vou me referir ao que pon a moción, porque María Antón agora no seu relato foi alén da moción. Vou comezar por non ser tan optimista como María Antón a respecto de todo máis. Pode ser que teñan unha abstención sensível xa, usando a terminoloxía que puxeron de moda esta mañá, pero creo que outra cousa non agoiro que sexa aprobada. Porque inclúe cuestións que está claro que son importantes, pero que significa ter un modelo a medio e longo prazo. Nós estamos de acordo coa exposición de motivos, estamos de acordo co que comenta agora María Antón, que son moitas as obras que se inician, que se fan, que se di, métense cartos aquí e ali, e logo despois ao final queda todo abandonado. Entón, eso non pode ser, e por tanto nós, xa digo, coincidimos, imos votar a favor de que se elabore unha estrategia para posto valor e optimización do uso dos inmobles da propiedade municipal, para que se abran aqueles locais que están pechados e para que se definan o uso das casas da máquina. Sobre o palacete do uso da Espiño xa falamos con anterioridade. Nos engadiríamos, para deixar claro tamén, en colaboración co tecido veciñal e asociativo, pero simplemente por poñer ese matiz non presentamos unha emenda, entendemos que está no espírito, que se entende que se define ese uso tendo en conta o que opina tamén a veciñanza e as asociacións. E nós tamén nunha iniciativa que logo debateremos falamos da necesidade de activar moito máis as actividades dos centros socioculturais, que a verdade é que teñen moito menos vida da que deberan, non? Entón, ás veces temos pois eso, exposición simplemente por aquí unha inauguración, parece máis a foto dese día que logo que realmente haxa pois unha utilización realmente habitual, non?
Claro, todo isto require traballo, require poñerse sobre a mesa, require moito debate. E eu, xa que fixo referencia a María Antón e coincidimos as dúas nalgúna destas sesións da Axenda 2030, eu tamén quero deixar constancia aquí neste pleno, vin ao goberno moi pouco participativo. Eu asistín a 4 dos 6 grupos que houbo, dos 6 guís, eu asistín a 4 deles, ás veces o goberno non participou, outras veces foi a iso que se chama quentar a silla, estar, pero non participar, dinamizar, ter interese en nada diso. Entón, ás veces parece que se fan as cousas, xa digo máis, porque hai que facelas que porque realmente teñamos esperanza, ou simplemente para que outro mundo... Non toca neste punto, doña Goretti. Bueno... María Antón falou da Axenda 2030 e non lle dixo nada, eu non sei calé, non interrompín a ninguén, estou no meu tempo. Ela falou da Axenda 2030, si quere que lle diga viva o goberno e tal, pois ao mellor é outro momento, claro, non sei, podo aproveitar e lanzamos unha bolilla. Ala, acabouse. O tema rematou, doña Goretti. Moitas grazas. Que quitarme por Compostela Aberta. Don Jorge. Boas tardes a todo o mundo. Comparto a reflexión de Goretti, pero quero seguir falando despois, pero eu creo que é certo, cando se fala de estrategias, hai que participar sempre nas estrategias, e eu apoio o que presenta hoxe María Antón, definir unha estrategia a longo prazo. Todos os que pasamos polo goberno sabemos que non sempre é fácil definir estrategias, porque as estrategias, para que podan ter un valor, deberían de ser consensuadas, e ser consensuadas debería ser por toda a corporación e non por un grupo municipal, porque, como todos sabemos, a utilización deses espazos públicos non vai ser algo que se poña en marcha en 2, en 3, en 4 anos, sino que ten que ser un traballo a medio prazo, e por eso é moi importante ter unha estrategia de concello para definir cales son eses espazos. Aquí viñan algúns exemplos, non? Creo que algúns deles estaban ben planificados e son estratégicamente oportunos, como, por exemplo, o CIBI, ainda que sea a tope con problemas de xestión, de ralentización, e desde logo todos se atopan con un problema, que aquí moitas veces desde o PP se fala de poñer en valor esos edificios, darlles uso, pero esta corporación local, o sea, este goberno, este concello, e diría que moitas administracións durante os últimos tempos tiveron moitos problemas de persoal que imposibilitaba en moitos casos poñer en marcha e levar adiante estos centros. Decía que centros como CIBI teñen unha estrategia, un objetivo, centros como o da Susana ou o de Amio tiñan ese objetivo de ser BTT e había unha estrategia de apostar por unha diversificación do coñecemento do noso concello, non únicamente no centro, e apostar por unha ciudadanía máis saudable que tuvera espazo para o deporte. E despois agora apareceron aí algúns exemplos que hoxe xa falamos, como, por exemplo, a finca do Espiño. Eu creo que había un grave error nese proxecto, que nacera un proxecto sin programa. O sea, o único que non debería pasar sería precisamente eso, ter un proxecto sin programa, que foi o que pasou na finca do Espiño. Para nós, a finca do Espiño, cando se reconsiderou o proxecto, se lle deu o uso que entendíamos que era o máis aceitado, como un foco de potenciación do coñecemento do medio ambiente, e tamén de apostar porque fora realmente ese foco no que estuvera tanto os técnicos municipais como a posta en valor o traballo do CIAC de todo este tempo e que estuvera aí. Había proxecto, igual que na Casa das Máquinas había un proxecto de recuperación de edificio, e cando nos chegamos propusemos que ese edificio tuvera un uso moi claro, que fora un espazo de exposición, de reunión aberto a toda a colectividade, e que tamén tuvera un espacio para a veciñanza, para un local social de veciños. Había proxecto, abrir espacios novos para a veciñanza. Hombre, e agora sacas o tema da Casa do Matadoiro, e había un proxecto, quero dicir, había un proxecto que era buscar un espazo para colectivos que queren traballar desde a autoxestión ao marxen do modelo institucional que desde o Concello se proclama dos centros socioculturais, pero había un modelo claramente. Eu creo que é moi importante que cando se fala de estrategias se compartan as estrategias, pero a mí, por desgraza, o que máis me frustra moitas veces neste Concello é a facilidade que teñen os partidos políticos aquí representados para falar
desde o electoralismo, desde a oportunidade dos seus propios intereses e non desde o ben común do perspectiva de crear esa senda a medio e longo prazo, pero que vemos aquí como pode haber proxectos ben implementados e que ao final, por interés electoralista, moitas veces se paran ou se critican ou se deixan aí. Eu creo que as estrategias tamén, o goberno debe participar nas estrategias, comparto o comentario de Goretti, debe de participar nas estrategias porque o que deben de facer as estrategias é ter un modelo de concello cara onde queremos ir. Ter un plan estratégico que nos diga onde vamos, pero despois, sobre todo, hai unha cousa, implementalo. Que non pase, por exemplo, como o plan de xestión do que falaremos logo, ou como os outros moitos planes dos que se fala e que ao final quedan sempre a medio camiño. Nada máis. O noso voto será Gracias, don Jorge. favorable. Gracias, don Jorge. Imos aló, doña Mercedes Rosón. Sí, moi boa tarde de novo. Bueno, en primeiro lugar, este goberno municipal tivo e ten presente unha política de optimización dos espazos municipais, como dixen pola mañá, entre o que se inclúen, por suposto, esas escolas unitarias cuyo abandono denuncia agora o Partido Popular. Cecais non lembra que non fomos nós, foi o goberno popular o que pechou a escola rural da Portela en Figueiras despois de que a rehabilitáramos na última legislatura 7-11. No ano 2006, a antiga Escola Unitaria da Portela foi desafectada ao uso educativo e no ano 2007 licitábanse as obras e no ano 2009 o visiteba o actual alcalde xunto conmigo mesma porque eu fun na segunda metade daquela legislatura concelleira tamén de Educación. O 23 de agosto do ano 2015, La Voz de Galicia publicaba unha nova na que se podía ler: hai 3 anos, co PP ao frente do goberno municipal, pasaron a pechadura e non volveron a abrir. Desapareceron os paneis solares e as placas solares do edificio e a maleza medraba o seu antollo no que ia ser a horta escolar. O PP pechouna e deixouna abandonada no ano 2012. Estes días pasadas culminou a autorización patrimonial de uso solicitada pola Asociación Itinera de Voluntarios en Saúde Mental por 4 anos para realizar o proxecto ECO1, concesión que se vai compatibilizar co uso por parte da Asociación Veciñal da Portela. Creo que este xoves se lle vai facer a entrega das chaves. Polo que respecta á antiga escola de Feáns, en Villestro, despois da aprobación do plan de Compostela Rupestre, porque efectivamente concordo con que é absolutamente imprescindible esa planificación e para eso este convenio que a Deputación fixo un plan especial de todo o que ten que ver co programa, co proxecto Compostela Rupestre, que aí creo que foi a semana pasada cando aprobamos na Xunta de Goberno o mesmo, pois como decía, ese proxecto no que todos sabemos que o conformamos 5 concellos, Brión, Teo, Ames, Val do Dubra e nós, pois estamos en condicións o orzamento correspondente para acometer as obras que nos permitan poñer en marcha o Centro de Interpretación Rupestre de Villestro, o coñecido como o CIRBE. A Deputación neste momento está redactando os pliegos para o proxecto e a execución desas obras de rehabilitación de edificio para adaptarlo ás características dun centro tan singular como este e poder, por suposto, poñelo en marcha. É certo que seguindo o modelo aplicado no seu momento polo PSOE, porque antes de Villestro ou antes da Portela houve outras escolas unitarias que se foron rehabilitando para uso sociocultural, pero, dende logo, vostedes non foron un exemplo de poñer en valor tamén esta escola, porque fixeron unha inauguración dunha exposición e nunca máis. A escola de Amio foi rehabilitada, como aquí se dixo antes, cun obradoiro a través dun obradoiro de emprego, coa previsión de crear un centro CTT,
Nese momento estaba sendo utilizada pola Sociedade Deportiva de Amio, que cando remataron as obras no ano 19 volveu para o edificio. Na Susana a rehabilitación tamén se fixo a través dun obradoiro de emprego, despois da súa foi posta a disposición da Asociación das Mulleres da Susana, onde na actualidade continúan realizando ali as súas actividades. Na segunda intervención completarei esta primeira e anunciarei o sentido do noso voto. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, volvemos ao turno de intervencións. De novo o Grupo Popular ten a palabra, doña María. Pois empezarei polo final. Señora Rosón, vostede mira cara atrás, eu peden mirar cara adiante. Eu xa dixen na miña intervención que todos tiveramos responsabilidade e que todos nalgún momento estivemos disparando con pólvora do rei. Agora lle toca a vostede non predicar e dar trigo. Se nos tocara a nós, posiblemente teríamos que plantexar esta estrategia, pero non é o caso. Entón, deixe de mirar para atrás de o que pasou e díganos o que vai a facer. Por eso nos preparamos esta moción para tratar de mirar cara adiante. Cara adiante, ademais, nun contexto absolutamente distinto de cando vostede gobernaba no ano 8 e cando nos tocou gobernar a nós, por suposto, no ano 11. Vou a finalizar a pequena cousiña que me quedou por decir na miña intervención. Nesta estrategia tamén habería que realizar un exercicio de transparencia para determinar os criterios, as condicións, as relacións entre o Concello e as persoas ou entidades potenciais usuarias, porque non existe neste Concello ningún regulamento nese sentido. Vostede acaba de anunciar que van a entregar as chaves a dúas asociacións da Portela. Eu estou segura que van a facer un uso fantástico, pero ademais de saber que van a facer un uso fantástico, gustaríame que houbera un papel onde quede reflectido todos os condicionantes. E non só para este caso, senón para o conxunto dos edificios que están en uso. Por exemplo, vostede tería un camiño andado, seguramente, se o señor Fernández, en vez de estar prácticamente sentado, estuviera traballando, porque teníamos anterior convocatoria de centros socioculturais nos que había que presentar precisamente uns manuais de uso. Eu espero que antes de que remate en maio a concesionaria, eses manuais que tantas veces pedimos dentro do Partido Popular se nos poidan achegar. Efectivamente, señor Duarte, eu tamén falaba dende o principio que as cousas tiñan que ter continuidade. Por eso é o espírito da Xenda 2030 que eu nomeaba antes e por eso é o espírito desta moción que traemos hoxe aquí. A autoxestión, señor Duarte, non a inventou Compostela Aberta, xa existía neste Concello moito antes de que vostede chegara precisamente a lomos da Casa da Xuventude a este Concello. E, señora San Martín, efectivamente, para nós abrir unha estrategia supón diálogo non só entre nós, que nos vemos moi a menudo, sino tamén co tecido social e que todos os axentes desta cidade consensuadas e continuidade é o que pedimos nesta moción. Moitas grazas. Ben, Goretti. Sí, non sei se atreverme a falar ou pedirle permiso ao señor alcalde a ver se é oportuno. Non creo que doña Goretti teña o máis mínimo medo a falar. Claro, podíamos dedicarnos aquí a dicir as de veces que a min o que contesta o grupo de goberno moitas veces pois non me parece que contesten o que lle preguntamos. Eu normalmente non digo iso cando respondo, entendo que nós facemos intervencións entendendo que contribuímos, que decimos cousas que fomentan e que decimos cousas que tamén pinchan ao goberno para que intente actuar mellor. É tamén unha das funcións da oposición. Desde logo, o que sí é único, non? As dúas cuestións que quero dicir é por un lado, que non creo que sexa bo para ninguén estar, pero continuamente falando do que se fixo no ano 2012, no ano 2011, no ano 2015, no ano 2021. O único que estamos contribuindo é ese tema de que cada vez que hai un no goberno, o único que fai é botar a vista atrás e intentar poñer mal ao que veu despois. Eu creo que iso fraco favor lle fai a xente que o que quere a ver en que cuestión somos capaces de poñernos de acordo, en cales discrepamos e cada quen vai defender o seu, pero con argumentos e con razoamentos que sexan moito máis de antes vos fixéstelo pior e despois vos fixéstelo aínda peor e demais. Entón, eu pediría un pouco máis de espírito constructivo,
Entón pediría que agora na votación non votasen esa abstención habitual, senón que fosen capaces de votar a favor. E nós, neste caso, como coincidimos, xa digo, prácticamente con todo e ademais con esa agora chega de María Antonde, que tamén están de acordo en colaboración co tecido veciñal e asociativo, pois coincidimos por completo, pois imos votar a favor. Teas, doña Goretti. Tres pequenas puntualizacións. Unha, como falamos de mirar para diante, eu falaría de manter o uso previsto polo anterior goberno, que estaba consensuado cas asociacións a través do Consello de Medio Ambiente para o Palacete do Espiño, xa que o proxecto se adaptou para darlle ese uso do que hoxe xa falamos. Tamén falaría de manter o uso previsto para a Casa das Máquinas, na que primeiro houve un proxecto de rehabilitación global e logo se definiu un pequeno anteproxecto para dotar de contidos e poder facer ese espazo utilizable pola asociación veciñal con 3 pequenos espazos. E por último, os alegrome moito de que a señora María Antón se preocupe de quen ten as chaves de todos os edificios e non únicamente da Casa do Matadoiro, que parecía que era a única preocupación, quen tiña as chaves da Casa do Matadoiro. Ben, como sabemos, hai moitos edificios dos que non se sabe quen as ten as chaves. Nós o que queríamos na Casa do Matadoiro era apostar por un modelo diferente ao do resto dos centros socioculturais. Solo eso, nada máis. Moitas grazas, don Jorge. Doña Mercedes. Sí. Bueno, o noso voto nesta moción vai a ser de abstención porque ese plan e estrategia, xa o dixen pola mañá e o repetín agora, é a segunda vez que o repito, de optimización que reclama, xa está en marcha hai moito tempo. E transparencia toda, absolutamente toda. Todos estas cesións se fan, por suposto, non se lles dá as chaves e xa están convocados despois dun proceso totalmente controlado e dirixido pola sección de Patrimonio do Departamento de Urbanismo e con un informe favorable, como ten que ser, da intervención municipal. Dende o Concello, como dixen, se impulsaron xa moito antes da Portela a rehabilitación destas escolas, logo redactouse a proposta de usos, trámite previo para a solicitude da desafectación escolar. En Portela acadouse a súa desafectación educativa no 2006, en Villestro no 2014, na Susana en San Marcos en Amio, na legislatura pasada, no ano 2017. En canto á implantación de proxectos, nun primeiro momento foi tamén a Consellería de Emprego a que preveu determinados centros de interpretación do medio rural que impulsaba o Concello de Oficio na Portela, Villestro e no centro de BTT en Amio e na Susana. Pero foron xurdindo novos proxectos e optando por fórmulas para mellor conservación e xestión eficaz deses recursos municipais coa satisfacción dos intereses dos nosos veciños e veciñas. Nese senso, destacan a autorización de uso, como dixen antes, de todos estes equipamentos. Sobre a Casa das Máquinas, o uso previsto é un uso sociocultural, trátase dun espazo, como ben dixo antes o concelleiro Duarte, singular, que albergará unha programación vinculada ás artes escénicas, ademais de servir, como non podía ser de outra maneira, de un lugar de encontro e de relación para a veciñanza do barrio, tamén para a comunidade educativa, tal e como acordamos cos veciños e as veciñas. Nada máis. Moitas grazas. Pasa o mesmo que a doña Branca, se emocionan as dúas, pero o tempo é o tempo. Ordena a votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Popular para o deseño e implementación dunha estrategia de uso e posta en valor de edificios municipais rehabilitados en desuso. Votos a favor, Grupo Popular, Compostela Aberta, BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Socialista, quedaría aprobada. Ben, imos a facer 15 minutos de descanso para ventilar esta sala. Dentro de 15 minutos nos vemos aquí.
¿Ves? Ben, moi boas tardes. Vale. Señoras, señores concelleiros, imos a dar continuidade á sesión. Consultada a Xunta de Voceiros, me manifestan que co fin de arixeirar un pouquiño esta última parte da tarde, na medida do posible que todos os señores e señoras concelleiros procuren ter unha única intervención de 4 minutos e, se o precisan, un turno de réplica de 1 minuto. Vamos a ver se somos quenes de facelo así. Se o facemos así, sobre as 8:30, 9 menos cuarto, podría rematar o pleno. Se non, pois, máis tarde, claro. En fin, empezamos aí esta cuarta parte xa do día, que con unha moción do Partido Popular para eliminar atrancos para a mobilidade e accesibilidade en beirarrúas e sendas peonís. Don Evaristo, ben. Don Evaristo. Gracias, alcalde. Buenas tardes, compañeras, compañeros de corporación. Bueno, esta moción lo que viene a dar es un poco de continuidad a una que ya defendió en el último pleno nuestro portavoz, el señor Brunete, ¿no? En aquel momento, Alejandro denunciaba las condiciones en que se recibe la senda peatonal del Araño, una senda que ha tenido un coste de 126.420 euros y en la cual vemos que hay una serie de postes a lo largo de la misma que, aparte de tener una imagen lamentable, incumplen totalmente la normativa de accesibilidad. Fíjese que en esta senda, cuando se justifica por parte del Gobierno, vemos las dos formas de ver la política. Un concejal que empieza de nuevo en esto y nos dice la verdad, nos dice con honestidad, nos corresponde, que pidió precio para retranquear estos postes y la empresa no ha contestado. Y vemos el otro alma de la política, ¿no? El veterano fraguado en 1000 batallas, que dice, pues, para justificar esta chapuza, entendemos nosotros, que el coste de retranquear los postes sería superior al de ejecutar esta obra. A raíz de esta denuncia nos han llegado más vecinos que nos han pedido que denunciemos también la situación en otros sitios. Así queremos dejar constancia de la situación en la Cañotera y Mesonfrío, una obra desarrollada en anterior mandato, que también cumple con varios postes en el medio de las aceras con un coste de 150.000 euros, y una en Arrúa do Tambre, que se ha visitado la finalización de las obras hace escasos meses por parte del alcalde y del concejal de Medio Rural, con un coste de 257.000 euros. Nosotros entendemos que esto no es una manera de hacer política seria en una ciudad como Santiago, que afecta directamente a la imagen de la ciudad y que, por otro lado, repito, incumple la normativa de accesibilidad. En consecuencia, lo que le pedimos es que insten al correspondiente órgano de Gobierno a que con la mayor diligencia posible elabore un inventario y una planificación detallada para eliminar del medio del trazado de aceras y sendas peatonales del término municipal aquellos postes o obstáculos que dificulten la movilidad y que incumplan la normativa de accesibilidad. Nada más y muchas gracias.
Grazas, don Evaristo. Turno de intervencións, vexo a doña Navia. Doña Navia. Sí, ben, unha moción que fala de eliminar barreiras arquitectónicas e obstáculos para mellorar a mobilidade e accesibilidade, pois a verdade é que non hai moito que dicir, non? Son medidas necesarias para garantir unha mobilidade cómoda e segura para a nosa poboación e, polo tanto, pois, apoiaremos esta moción. Grazas. Por Compostela Aberta, don Xan Duro. Gracias, alcalde. Ben, pois, non hai dúbida que eliminar este tipo de barreiras, e máis cando penso que todos os grupos desta corporación que pasamos polo goberno tiñamos na cabeza como línea estratégica, pois a accesibilidade era é correcto, pero, bueno, quería precisar moi brevemente ao Partido Popular nesta táctica bilardista que nos teñen acostumbrados, que habitualmente espregan nas súas mocións, na que sempre adoita haber algunha patadiña no calcaño Compostela Aberta, así, como dicía miña tía Lonides, de Remanguillé. Pois fan referencia á Rúa Cañoteira, indicando que se rematou efectivamente no noso mandato, non ten discusión. Esquecenos indicar que un proxecto de vostedes que presentaron o post da Diputación e que chegou o proxecto feito e aprobado e non había forma de mudalo. Pero que incluso tamén se despistaron sinalar a Rúa das Mulas, que é unha obra feita no 2012 polo goberno do Partido Popular e que tamén ten os postes de alumno medio. E non o digo, enténdanme ben, que a intención de aplicar a máxima de ti e máis, neste caso, e ti tamén, pero tampouco, tiorme libre, que se entenda unha defensa do tal concelleiro de obras, que ben saben que a nosa valoración é bastante crítica, por ser suaves. O que quero facer constar é que isto é unha realidade que nos afectou a todos os grupos que pasamos polo goberno da cidade e que ten máis que ver con actitude prepotente e pouco facilitadora das empresas eléctricas e de telefonía, que son neste caso as que deberían ter a obligación de restranquear esas instalacións. Isto sí, non evita a responsabilidade municipal na exixencia da súa execución e, no seu caso, pois, empregar todas as ferramentas legais e administrativas ao seu alcance para que se execute ese retranqueo. Mais nada, votaremos a favor. Gracias. Grazas, don Xan. Bueno, vailles a contestar don Xosé Manuel Pichel. Esta vez o debate non vai a ser o que tiñan pensado. Señor Pichel. Gracias, señor alcalde. Boa tarde novamente. É certo que contamos con algunha deficiencia en algunha das beiras rúas que ti nomeache e noutra maiores que nomeo tamén xa, non? Fa referencia concretamente a tres delas, Cañoteira. O proxecto era do Grupo Popular, ainda que foi executada en tempos de Compostela Aberta. Logo estaba tamén Beira Rúa do Tambre, proxecto tamén de Compostela Aberta executado no noso mandato. E logo temos a de Laraño, carretera Bogalleiro a Bárcida, proxecto nos executado tamén por nós. E quero recordar, se non que alguén me corrixa, que ninguna delas figuraba partida algunha para soterrar ou ben retranquear o que era o tendido. E nosotros, desde Medio Rural, concretamente o día 5 de xullo do ano pasado, solicitamos presuposta telefónica para o que é o retranqueo dos postes. Olvidámonos o que deu-nos a Cañoteira, é certo, pero si o pedimos para o Tambre e Laraño e a día de hoxe non temos ainda contestación, fai deso xa vai para 9 meses. Máis que mirar hacia atrás, miraríamos hacia diante. O decía tamén Xan, non debemos de olvidar que unha boa parte de ditos obstáculos, tanto no ámbito periurbano como no rural, son liñas aéreas de titularidade privada. Estades a propoñer que con diñeiro público se retranqueen ou se soterren todos eses elementos privados. Eu diría que o que se debería facer é propoñerlle a Xunta de Galicia que elabore unha normativa que obrigue os operadores de servicios a soterrar o que é a súa costa, claro, está non da Xunta dos operadores, o que é as liñas nestes itinerarios peonís no espacio público por parte dunha administración pública. Non olvidemos que estamos afectados os 313 concellos de Galicia, están afectadas as obras das 4 diputacións, están afectadas tamén, por suposto, as obras que fai a Xunta de Galicia. E tamén poñer penalidades mediante taxas de ocupación e mantemento destas situacións por parte deses operadores. E débese valorar tamén a detracción económica que dita proposta supón para a mellora de outros espacios que non se contan na actualidade con seguridade vial, moito máis importantes que a accesibilidade en obstáculos puntuais.
cando falabas de orzamento ou partidas para eses fins, date conta que agora está, por exemplo, a Diputación que obra Roxos Reborido, e está que a primeira fase que chega hasta Fraiz. Se non me equivoco, o que é o retranqueo da liña da telefonía, porque a outra está feita, se non me equivoco, digo, supera os 90.000 euros. Nos, de feito, directamente con Unión Fenosa, solo mover un poste son 1.620 e uns céntimos. Digoche que barato non é, non chego a razón e ya quito o señor alcalde, non é barato. Nada máis nesta intervención, moitas gracias. Moitas grazas. Un minuto, moi ben. No lo voy a votar, ya no agoté el primero, no, de verdad, no. Solo dos cuestiones. Accesibilidad y seguridad no es que sean compatibles, es que son necesarias, las dos tienen que ir de la mano, eso es obvio. Y segundo, solo una pregunta que yo dejo en el aire. Una obra de estas características, de cualquiera de estos tres sitios, ¿la hubieran hecho ustedes en un barrio del centro de Santiago, del entorno de Santiago? Fontiñas, Castiñeiriño, ¿lo hubiéramos hecho así? ¿Lo hubieran hecho así, señor alcalde? ¿Lo hubiera hecho usted así? ¿Hubiera ido a visitar una senda en las condiciones de la vía del Tambre con los postes en la mitad de la acera en el entorno urbano? O es que los demás tienen que tragar lo que les echen. Nada más y muchas gracias. Gracias. Turno de intervencións, Navia, don Xan, señor Pichel. Nada máis que apuntar, a verdad, salvo que non é que sea rural ou periurbano. É que é un problema que temos e que entre todos temos que solucionar. Non só noso que é Santiago, pero temos que solucionar a nivel Galicia. E aí a FEGAN ten que botar unha man, a Xunta ten que botar unha man, todos temos que botar unha man e poñer algo da nosa parte. Nos absterémonos nesta moción. Moitas gracias. Moitas grazas. Abstención sensible e facilitadora, que quede claro. Moción de votación. Moción presentada polo Grupo Popular para a elaboración dun inventario e planificación dos traballos para eliminar trancos para a mobilidade e accesibilidade en beirarrúas e sendas peonís. Votos a favor, Grupo Popular, BNG, Compostela Berta. Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Socialista, quedaría aprobada. A seguinte moción está formulada por Compostela Berta sobre a revisión do Plan Especial da Cidade Histórica. Entendo que don Jorge, cando cairá. Boas tardes de novo. Vou intentar ceñirme o tempo, pero se me pasara non me interrumpa e desconteo. Hai case 10 anos, no 2011, o Partido Popular, no 2013, o Partido Popular iniciaba a licitación para a revisión dun novo plan especial da cidade histórica na que nos propios pregos se definía a necesidade de contar con un plan de xestión que tamén abordase os usos. Para a financiación deste plan asinouse un convenio coa Consellería de Medio Ambiente que aporta o 50% dos cerca de 400.000 euros estimados para a licitación desta revisión do plan especial. No anterior mandato estimábamos que era prioritario dispor inicialmente dun plan de xestión cun carácter estratégico que definira claramente o papel da cidade histórica dentro da propia cidade e que abordara dunha forma prioritaria a regulación e compatibilidade dos usos para poder manter o carácter residencial neste ámbito da cidade. Este documento foi froito dun proceso participativo con máis de 100 asentes sociais, ca participación dos grupos políticos, con distintos mesas sectoriais, e dentro deste plan de xestión que contaba con unha visión estratégica, pois identificouse como primeiro problema a problemática da perda do carácter residencial da cidade histórica e apostábase claramente por recuperar o carácter residencial e por regular os usos, potenciando o mantemento do carácter residencial dos inmobles e do comercio e regulando o exceso de uso turístico. Os obxectivos estratégicos que fixou este plan de xestión tiñan que ser introducidos en distintos
ámbitos, en distintos planes, como podían ser o PESON ou o Plan Estratégico de Turismo, pero basicamente condicionarían o que tiña que ser a revisión do Plan Especial da Cidade Histórica que estaba a redactar simultáneamente. O primeiro paso desta revisión do Plan Especial da Cidade Histórica foi o documento de avaliación ambiental e o borrador do plan que nacía froito deste traballo de reflexión previo do plan de xestión, analizado como plan estratégico, e que se trouxo no ano 2018 e a aprobación ao pleno. Como decía, a pesar de este traballo participativo previo, o grupo do Partido Popular e o grupo do Partido Socialista debeulles parecer que non era importante avanzar nesta revisión do plan especial, posto que, ca súa abstención, os dous grupos bloquearon a continuación deste traballo xa no 2018. Por desgracia, esta abstención foi a mesma que utilizaron en temas importantes para a nosa cidade, como puido ser a revisión da finca do Espiño, aquel proxecto especulativo que falou antes María Antón, ou incluso do parcela do Peleteiro, nos que parecía que o importante era que non se aprobaran as cousas e non o ben da cidade. Decíamos que esta revisión do plan especial abordaba os criterios fundamentais, que eran unha regulación dos usos, potenciar o carácter residencial e tamén apostar por unha regulación do comercio, potenciando o comercio tradicional e evitando que todo fora un monocultivo de comercio turístico. O plan especial tamén propoñía revisar os seus bordes para que algúns desos problemas que teñen vido polo pleno nos últimos tempos, como os problemas do barrio de San Lorenzo, Belvís, San Pedro ou no borde de Sar, puderan ser analizados dentro do plan especial e estar incluídos dentro dese ámbito do ARI. Mais, a pesar das preguntas que se fixeron neste tempo de que iba a pasar co plan especial e non saber nada, en meses pasados, por fin, por parte do Goberno Municipal, escoitamos que non había intención de continuar ca revisión do plan especial e atenderíase de forma puntual as modificacións que foran necesarios. Para nós é un grave error, máis porque estamos falando dun momento en que regulación dos usos, basicamente comercio e turismo, son fundamentais para manter a vitalidade do casco histórico. Así como no resto do PESON se está abordando e traballando nesa regulación dos usos, entendendo que no plan especial, no ámbito do plan especial, debería ser este plan quen o fixera, bueno, pois vai nos quedar sin regular precisamente donde máis necesario é. Bueno, non entendemos este parón do plan especial por entender que é fundamental e por eso nesta moción instamos a recuperar eses traballos de revisión do plan especial da cidade histórica abordando especificamente a regulación dos usos basándose no plan de xestión, a implementar o plan de xestión en todos aqueles documentos que lle afectan ou que tiña competencias para regular a mellora da calidade de vida da veciñanza e tamén a renovar o convenio coa Xunta de Galicia, porque falase moito dese convenio, pero a día de hoxe, se non se sigue co plan especial, perderase todo o que xa se cobrou, haberá que indemnizar o equipo redactor e haberá tamén que devolverlle os cartos á Xunta de Galicia porque non se consigue o obxectivo do convenio. Por lo tanto, parécenos que esta decisión de parar a revisión do plan especial é a peor que se podía tomar neste momento pola necesidade de regulación dos usos turísticos e comercial e polo custe económico que vai ter. Nada máis. Bueno, consumeu vostede os dous turnos. Abrimos os turnos de intervencións dos grupos. Doña Goretti. Sí, eu anuncio xa que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta moción e tamén lle vale a formulación que fai Compostela Aberta ou a emenda que presentou o Partido Popular sobre a que non se definiu o concelleiro agora de Compostela Aberta. Como é unha moción que mira moito para atrás e fai descripción, hai algún dato que non é totalmente certo e pois neste caso non temos máis remedio que mirar un pouquiño atrás, non? En novembro de 2018, cando chegou a proposta do daquela concelleiro de Urbanismo Jorge Duarte, nos dicíamos no pleno que chegaba tarde e non chegaba moi ben, porque era unha contratación que xa viña da etapa do PP, que non puidera facerse no mandato anterior, e que había pois determinadas cousas que tiñan que funcionar de outra maneira, había pois distintos informes onde se falaba pois desa mestura entre plan especial e de xestión, e o que fixo realmente o PP foi votar en contra nesa moción, non se abstivo. O PSOE a última hora parecía que iba a votar en contra tamén, pero a última hora o PSOE abstívose. Despois de anunciar o secretario
secretario que o procedimento tiña que se aprobar no pleno e non valía enviálo desde a Xunta do Goberno. E entón aí houve un cambio e o PSOE finalmente astívose, pero é certo que non se puido seguir para adiante. E como é sabido daquela, como no caso Peleteiro, que aquí tamén se citaba, casos semellantes, o BNG obrou con responsabilidade. Non utilizamos ese criterio que eu creo que se utiliza moitas veces de canto peor lle vai ao resto, mellor, non, porque canto peor lle vai ao resto, peor lle vai á cidade. Temos que cambiar ese chip. E entón, co convencemento de que no período de tramitación podía mellorarse a proposta, nos votamos a favor. Creo que son demasiados temas, algúns deles moi importantes, en que estamos continuamente a enredar sin avanzar e sempre a poñer paus nas rodas, a ver a quen lle toca agora poñelo, a quen lle toca. Nós entendemos particularmente que é mellor realizar unha revisión a medio e longo prazo en vez de practicar modificacións puntuais cada vez que sexan necesarias, sen deixar de ver que ás veces pode ser útil esa fórmula. Hai veces algunhas cousas que urxe, que hai que facela e, por tanto, pois, esa modificación puntual pode practicarse. Pero este é un proceso longo, estamos falando dun plan que ten 25 anos e, por tanto, claro, queremos que o lóxico é facer esa revisión a medio e longo prazo e seguir con ela, non? É evidente, agora poderán argumentar que isto xa non pode rematarse neste mandato. Claro, non o fixeron no primeiro ano, agora estamos xa empezando o último, entón, pero o lóxico é deixar o traballo encarrilado, non continuar a agardar, pois eso, a que pase outro tren, non? Entón, claro, nós o que decimos é, no Peleteiro ian ser 3 meses, de momento 3 anos que aínda non se conseguiu nada. Claro, o plan especial 25 anos, eu o que preguntaría é cando se di que isto pois que non é necesario, que xa se fan modificacións puntuais, realmente está actualizado e non precisa revisarse. Realmente non hai cuestión suficientemente de interese diagnosticadas hoxe que digan a ver se nos poñemos de acordo en mellorar algunha situación da veciñanza a través desa reforma do plan especial. Adáptase aos momentos actuais, a de hoxe. Non se modificaron nada as cousas. Unha cousa é que nós fósemos capaces, ao mellor, de sacar algunha cuestión puntual que fose necesaria e outra cousa é se nestes momentos non é un moi bo momento para realmente facer unha revisión. Entón, nós optamos porque sí, creemos que sí, entendemos que hai que encarrilar ese traballo que non é contradictorio con cando sexa necesario unha modificación puntual se tramite vía urxente de maneira máis rápida. Así que xa digo que o noso voto vai ser a favor. Gracias. Polo Grupo Popular, don Alejandro. Sí, yo mismo brevemente. Bueno, en lo esencial, no sé si en lo esencial o en lo aparente, Compostela Berta y el Grupo Popular estamos de acuerdo a partir de una enmienda que Compostela Berta ha aceptado y que finalmente hemos transaccionado ahora con un pequeño matiz. Digo que estamos de acuerdo en lo aparente o en lo esencial, no lo sé, que es en que se retomen los trabajos de la revisión del plan especial. A partir de ahí me da la sensación de que ni hacia atrás ni hacia adelante volveríamos a estar muy de acuerdo Compostela Berta y nosotros, ¿no? La verdad es que uno al leer la exposición de motivos de la iniciativa de Compostela Berta o al escuchar pues alguna de las consideraciones de don Jorge, uno tiene que contenerse y en este caso no es fácil porque tengo a mi lado a María Antón que tampoco me ayuda a que me contenga porque ella también es testigo de cuál fue el comportamiento o la tramitación que hizo Compostela Berta de todo esto. Pero en fin, en aras del consenso me voy a contener. Nosotros como grupo político de gobierno dejamos en el año 2014 contratados los trabajos para la revisión del plan especial y vaya boa, han pasado 7 años. Seguimos pensando, ahora más que nunca, decir que es urgente proceder a una revisión global de este documento fundamental del urbanismo compostelano. Algo a lo que se niega el grupo de gobierno de una manera clarísima y a lo que también de alguna manera se negaba Compostela Berta, porque para ustedes el plan especial es intocable o peor aún, ni siquiera están ustedes de acuerdo en reconsiderar y en estudiar globalmente el plan especial de hace 20 y tantos años. Nosotros lo único que planteamos es que se abra la posibilidad de esa reconsideración global, bueno, pues a fin de mejorar normas si es que procede, porque hay normas que, bueno, pues en función del estado del arte y de nuevas soluciones tecnológicas o innovadoras, pues se podrían retocar porque se pueden mejorar criterios o porque se pueden incluso pues valorar determinados intereses en conflicto. Simplemente se trata de abrir pues una reflexión. Finalmente Compostela Berta ha aceptado, como digo, una enmienda nuestra a fin de fundamentalmente identificar aquellas determinaciones o aquellos criterios que se hayan revelado más polémicos o más limitativos y a partir de ahí pues en función de la sensibilidad o de la opción de cada grupo político pues se podrían plantear
plantear modificaciones normativas, y también Compostela Berta acepta que incluyamos una referencia pues, a un problema grave que no se contemplaba ni en el informe ambiental ni en el plan de gestión, que es el problema del ruido nocturno. Al final acepta, como digo, la enmienda del Grupo Popular que hemos transaccionado, incluyendo, ya se lo he comentado al secretario, el señor secretario, un adverbio destacadamente, porque para don Jorge era fundamental tomar como referencia el plan de gestión que ellos unilateralmente y con una participación muy cuestionable dejaron aprobado. Para nosotros no es posible tragárnoslo como una rueda de molino, y entonces lo citamos entre otros elementos de juicio, aunque para salvar, digamos, el interés de don Jorge decimos destacadamente. Bueno, pues vale, no hay ningún problema. Volviendo al gobierno municipal, yo creo, señora Rosón, que ustedes están felices, ¿no?, con un plan general, pues que en algunos casos establece limitaciones duras y que con otros casos establece normas ambiguas, y no se trata de desproteger el patrimonio, se trata también de tomar en consideración las necesidades de las personas, pero ustedes están encantados con normas duras o con normas ambiguas, porque con esas normas, bueno, pues se incrementa el poder de quienes pueden ocasionalmente excepcionarlas, ahí está el caso de la fibra óptica, o de quienes pueden interpretarlas, bueno, pues a según. Pero que el plan hay que modificarlo, que al menos hay que estudiar globalmente la modificación del plan, eso es impepinable. Pongo un ejemplo. El plan actual no se refiere para nada a la acometida de gas, para nada. E interpretativamente un buen día se decidió que no caben las acometidas de gas. Oiga, es que esto no se puede establecer en función de un criterio interpretativo, esto tendrá que decidirlo una norma. Y sobre todo, oiga, tratándose de una cuestión así, pues habrá que darle una pensada, ¿no?, y no mantener las cosas como están. Nada más, muchas gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra doña Mercedes Rosón. Bueno, eu creo que foi o pleno do mes de xuño do ano pasado, do ano 21, que foi o día 30 de xuño, recordo perfectamente por cuestións persoais, que trouxo a este pleno unha moción ou proposición, o trouxo Alejandro do Partido Popular sobre o plan especial. Non dixemos que non fora necesaria esa revisión do plan especial, porque está prevista por este goberno esa revisión, pero dende logo non esa. Eu, señor Duarte, creo que o grande erro foi que vostede non tivera rescindido este contrato no seu momento con todos os informes que obran no expediente e que terían justificado de forma inmediata telo feito. Eu, como percibo moitas inexactitudes na súa exposición, procedo a detallarle a execución do contrato de revisión do plan especial da cidade histórica dun xeito máis detallado. Todos sabemos que no segundo trimestre do ano 2013 se elabora unha memoria valorada xustificativa que se denominou necesidade de adecuar as políticas de rehabilitación ás condicións actuais da cidade histórica. Sinouse a maiores un convenio co Consello de Santiago e a Xunta de Galicia, que está vivo, e ademais está negociado que na revisión que fagamos siga vivo, o mesmo. Logo da instrucción do expediente de contratación, en novembro do ano 14, se adxudicou a Estudio Tuban cun prazo de execución de 30 meses, prorrogables outros 12, co que o prazo máximo de execución remataría no ano 18. A adxudicataria presentou en marzo a Memoria de Información Urbanística e Diagnose da Revisión do Plan Especial, que foi o único informe que obtivo informe favorable inicial dos técnicos municipais. O DAE e o borrador de planeamento que presentaron en setembro do ano 16 foron obxetos de informes desfavorables emitidos polo arquitecto e pola arqueóloga municipal. Un ano despois, en setembro do ano 17, presentáronse documentación reformada que novamente resulta informada de xeito desfavorable. Dende logo, todo foi así, porque un ano despois, en agosto do ano 18, vostede traslada aos arquitectos municipais a nova documentación reformada remitida polo equipo redactor. De novo, ten que facer un informe describindo con detalle o contido que debe incluir a documentación, sinalando esas deficiencias detectadas na presentada polo equipo redactor e requerindo a súa reforma. Un mes despois,
O equipo redactor presenta ese borrador que si acada, e o di expresamente o informe técnico, contido mínimo necesario para poder debater sobre os seus criterios e obxectivos e solucións xerais. Sometido o asunto ao pleno, acaba de dicilo vostede, pois non pasou polo mesmo, non conseguiu os votos que precisaba e quedou en riba da mesa. Este é o relato dos feitos non edulcorados como nos los presentan vostedes nesta moción. De feito, no escrito presentado por la empresa xa en agosto de 2019, no resumo referido ao que denominan etapa de goberno, sinálase que a Comisión de Seguimento mantívose durante un tempo, ainda que con convocatorias escasas e sen regularidade temporal e con desestimento de 2 expertos de expresión de críticas de outros por carencia nos métodos da convocatoria ou unha entrega de documentación. Todo isto está escrito. Nas reunións, segundo sinala a empresa, non participaron, salvo en algún caso esporádico, asociacións veciñais, culturais ou representantes de outras institucións ou entidades económicas, o que resulta altamente curioso dada a referencia continua de Compostela Aberta á conveniencia de incrementar a participación da veciñanza en todos os procesos. Non falo do plan de xestión. Esa reunión, segundo sinala a empresa, tamén carece de actas e conclusións. Dende logo, o noso voto vai a ser de abstención. Antes falaba do pasado, agora vou falar rapidísimamente nestes 2 minutos que me quedan do presente, ou sexa da conveniencia, bueno, pois o que me dé o un. No momento actual, e tendo en conta que teñen transcurridos máis de 7 anos dende a adxudicación do contrato, que foi, como dixen antes, no 2014, é preciso avaliar se persisten as circunstancias e as razóns de interese xeral que no seu momento xustificaron a conveniencia de iniciar a contratación, que, por certo, tamén se indica que daquela esa xustificación non estaba correctamente expresada nin valorada. Dende logo, pasaron moitas cousas. Temos clarísimo que é preciso unha revisión do plan especial. Neste momento sabedes que estamos nun proceso de modificación puntual do plan xeral en materia de vivendas de uso turísticas, aunque clarísimamente no plan especial estaban reguladas xa dende a súa aprobación no ano 98. E, bueno, quería contestar algunhas cuestións que plantexa o Partido Popular na súa emenda, pero non me dá tempo. Moitas gracias e nada máis. Bueno, en principio, don Jorge e doña Mercedes non teñen segundo turno, e doña Goretti e don Alejandro renuncian. Eu si quería decir algo no remate. Pasaron 25 anos do plan especial. É bastante razonable que se faga un balance da evolución da problemática e nós eso compartimos. 2. Pasaron cambios moi importantes. As vivendas turísticas é un problema que non tiñamos hai 25 anos. O gas, fibra óptica, incluso a zona de baixas emisións, hai moitos cambios que nos están afectando. O propio comercio, coa venta online, está vendose afectado significativamente. Non estamos de acordo con que hai que... E, ademais, hai unha nova lei de rehabilitación de Galicia que cambia o marco legal. Que se dan todas as circunstancias para que acordemos unha revisión do plan especial. A pregunta é se o proxecto que se contratou hai 9 anos é un proxecto que segue sendo válido a día de hoxe. Nós pensamos sinceramente que non, e que eso hai que replantexalo de outra maneira. Bueno, por lo tanto, nós non votaremos a favor de esta proposta que ven hoxe ao pleno, porque queremos que tirar do proxecto de 2013 xe é extemporáneo e xa está fora de lugar, pero esta é a expresión do que nós pensamos e sobre ela estamos dispostos a falar e a acordar. Ordena a votación, señor secretario. Moción presentada por Compostela Aberta para que se retome a revisión do plan especial da cidade histórica e se remate e aplique o plan de xestión. Hai unha emenda transicional que aceptou vostede, que engade simplemente unha palabra. Ben, votos a favor? Bueno, perdón, unha emenda de PP que é aceptada por... Sí, votos a favor? Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. E votos en contra, ningún, abstencións. Grupo Socialista, quedaría aprobada.
Bueno, aquí non conseguimos ganar en este punto demasiado tempo, nos quedan 5 mocións aínda. A seguinte formulada polo BNG sobre as actividades dos centros socioculturais e a oferta comercial. Quen a vai a defender? Doña Goretti, cando queira. Sí, esta é unha moción que implica distintas áreas de goberno que necesitaría facerse de maneira transversal e que chega aquí porque houve algunhas queixas e distintas conversas con persoas que nos suxerían esta necesidade. Por un lado, a necesidade de que nos centros socioculturais se ampliasen as ofertas de actividades, que se promocionasen o suficientemente ben, porque é algo que non se fai, e que cando hai unha actividade que se aproveite ese recurso para facer actividades complementarias, de tal maneira que poidan chegar a un abano maior de persoas que poidan estar interesadas de distintos ámbitos. Iso por un lado, pero iso que podería ser máis doado de facer, porque todo depende directamente do Concello, tamén debería ser para que outras actividades promovidas por outras administracións que ofertan programación cultural na nosa cidade e que ás veces están aí e non é que pasen sin pena ni gloria, ás veces sí, pero outras veces pasan únicamente a través de accións que promoven entidades a nivel individual, persoas a nivel individual, pero non vou poñer un exemplo, podíamos poñer 50.000, pero dunha aquí ben próxima, non? Está a exposición de Baltar nestes momentos, é da Universidade de Santiago, non é do Concello, ainda que haxa colaboracións, pero claro, o Concello ben podía estar colaborando para que houvese actividades alrededor desa exposición, persoas que visitasen esa exposición e que non tivesen que facer actividades alrededor, outras entidades, como vai suceder nos próximos tempos, ou houve a exposición de pinturas magnífica de Vicky Rivadulla e tamén as actividades feitas directamente pola autora. Xa digo, neste caso, coa universidade, podería ser noutros casos coa Xunta, podería ser noutros casos con entidades privadas, pero que se faga esa coordinación de tal maneira que teñan moita máis publicidade. E, por outro lado, que haxa unha descentralización maior desas actividades, de tal maneira que haxa actividades que poidan favorecer o comercio dos barrios, o comercio de pequenos lugares. Foi algo que xa se leva debatido aquí, que este tema concreto xa se ten traído, pero eu creo que hai aínda moito por ampliar esa rede de acción das actividades culturais. E logo hai unha última en que creo que todo o mundo coincide, pero non se dá feito, que é a necesidade de coordinar as axendas de oferta cultural. Eso foi algo tamén falado aquí en distintas ocasións, non vale que as diferentes administracións ás veces coincidan espectáculos realmente moi bons en Santiago, o mesmo día, a mesma hora, en distintos lugares, e que non sexamos capaces de que esa intervención cultural das distintas administracións poida ter unha axenda que, insisto, non pode ser para todo, é evidente que vai haber cousas que coincidan, pero para aqueles eventos que realmente se consideren de relevancia, que iso non sexa así. Por tanto, do que se trata aquí nesta moción é iso de difundir máis as actividades que se fagan, planificar máis actividades sobre aquelas cuestións que sexan propias ou de outras administracións en Santiago, maior descentralización e, sobre todo, insisto no último, buscar esa coordinación de axendas de actividades culturais das diferentes administracións e entidades privadas que conflúen na oferta cultural de Compostela e que fan que, nalgúnas ocasións, eventos moi importantes, ao final non acaben tendo a repercusión tamén de público que deberan. Gracias, doña Goretti. Dona Branca. Moi ben, pois imos votar a favor. En relación a cada punto, o que quero plantexar é que hai que mellorar a difusión das actividades da rede de centros socioculturais, maiormente por canles de redes sociais. Diminuiu moitísimo a calidade neste mandato da difusión das actividades de centros que volven a un modelo que todos sabemos que está en unha crise total, pero que nos costa moito abordar. Si pensamos que as actividades de centros socioculturais publicítanse a través dunha rolda de prensa trimestral, que o que saca é un titular nos medios locais, eso non informa de nada. O que informa é dun titular que o departamento publica unha nova oferta, pero non está informando para nada a poboación. Entón, ese modelo en crise hai que abordar efectivamente que non funciona. Eso é tirar para adiante, facer o que se fixo sempre.
Despois o aproveitamento para que non queden illadas. As actividades de centros socioculturais volven a estar totalmente illadas. É como se funcionaran nunha cidade que non hai institucións funcionando e programando todos os días moitísimas actividades. Incluso están illadas en relación ao que fai, neste caso, acción cultural e festas, cousa que antes non sucedía no anterior mandato. E despois quero centrarme no tema da descentralización. Bueno, a descentralización en centros necesita programacións especiais, como eran antes os 12 doces do outono, que eran unha programación familiar que se facía en novembro, coincidindo con Cine Europa, para que a xente fose cos seus fillos a diferentes espazos do Concello, onde había locais socioculturais. Moitas veces a xente coñecía parroquias do seu Concello das que casi non pasara, nin co coche por aí. Entón era unha forma tamén para coñecer o Concello. Todos esos espazos de descentralización das actividades de centros desapareceron. Supoño que o concelleiro Javier Fernández dirá que tamén é pola pandemia. E por último, en relación ao tema da xenda, é algo que penso que intentaron abordalo todos os gobernos, pero o que é necesario é volver a retomar unha acción, que é ter unha xenda en papel na cidade, unha xenda para os habitantes de Compostela, para que poidamos saber que o que sucede cada día na cidade e que reúna todas as actividades que as institucións e outras entidades culturais e asociativas e incluso de outros ámbitos que non é exclusivamente da cultura e do artístico entendido, sino dunha especie moito máis amplia, poidan ter unha xenda e que ademais é unha ferramenta de turismo cultural como foi a Compostelania durante o noso mandato, como noutros mandatos, pois efectivamente tiveron eses soportes. Todo isto desapareceu, non sabemos que pasa, será que a pandemia non nos deixa traballar, non? Entón, a ver que nos conta outra vez Javier Fernández sobre esta dimensión dos centros, a ver que está sucedendo. Grazas polo Partido Popular. Quen vai intervir? Doña María. Grazas. Pois o Grupo Popular tamén vai apoiar esta moción do Bloque Nacionalista Galego, malia que entendemos que quere abarcar tantas cuestións que a veces perdese un pouco no discurso, pero entendemos a finalidade da mesma e concordamos nela, particularmente nunha cuestión que eu mesma comentei na reunión do GIS da Axenda 2030 relativa á necesidade de coordinar a actividade cultural do Concello con outras institucións e entidades para non solapar as datas e as iniciativas. Seguindo o patrón da Axenda 2030, que parece que só os grupos da oposición estamos niso, trátase de establecer sinerxias entre todos os asentes sociais e optimizar os esforzos económicos, humanos e materiais en beneficio da comunidade, en beneficio do colectivo, en beneficio do ben común. Entendemos que iso é tamén o que propón o Bloque Nacionalista Galego na súa moción: dinamizar culturalmente todos os recunchos do Concello, barrios, rural, facelo en colaboración co comercio, con outros axentes e aproveitando xa as citas culturais propias dos barrios e parroquias para acrecentar o atractivo da zona. Eu tamén vou a poñer un exemplo. Esta fin de semana foron as festas da Uña de San Lázaro, un evento que aparece na planificación de Incolsa como singular, unha festa gastronómica recomendable, etc. Cal foi a participación efectiva do Concello para exaltar a festa da Uña e convertila nun referente? Porque, dende logo, un referente turístico, sinto, señor Guinarte, pero non o é. Podería terse falado coa comunidade educativa para realizar algunha iniciativa vinculada a esa efeméride, particularmente cos dous centros escolares máis próximos, invitalos a participar na poxa, ou mesmo facer unha poxa especial para os rapaces, para que vayan iniciándose nas culturas e nas tradicións da nosa cidade. Deseñar actividades participativas nos propios centros culturais. Poderían terse feito moitas cousas, ademais do de sempre. Porque, lamentablemente, o Goberno prefire seguir facendo o de sempre, ou nada, unha visión curtopracista. E non se decata de que estas mocións que nós traemos ao pleno, e cando falo de nós falo dos grupos da oposición, non van en contra do Goberno, van a favor da cidade. A abstención reiterada do Grupo Municipal, mesmo cando se trata de cuestións de estrategia de cidade, non se entenden, ou tal vez sí, vista a diagnose e a nula participación na Axenda 2030. Pero, señores do Goberno, o igual que o inverno, que está vencido, a súa legislatura tamén. Grazas. Grazas, doña María.
Polo grupo de goberno vai contestar don Javier Fernández. E logo tamén lle trasladarei un comentario na intervención final. Don Javier, cando queira. Boa tarde, alcalde, de novo, compañeros. Bueno, frente a todas esas críticas que xa estamos acostumbrados, nos vamos a seguir a traballar, pero bueno, señora San Martín, non podo compartir esa demagoxia non solamente do seu grupo, sino xa vexo que tamén dos grupos da oposición, incluído o PP, que casi me choca, non? Porque nós sí que temos esa lealdade institucional, e vou explicar por qué, non? Eles, bueno, todo o debemos de estar facendo mal nesta legislatura. Eu creo que somos un goberno que estamos activos, que estamos a traballar. Non podo compartir esta demagoxia de que non se está coordinando entre os distintos departamentos. Lémbrolle os programas de conciliación coa Consellería de Educación e cos centros de educación. Tamén as colaboracións permanentes cos departamentos de Medio Rural, Igualdade, Festas, Acción Cultural, etc. para o desenvolvemento das actividades semestrais dos centros, da programación de Vive o Nadal, Vive o Verán, o Entroido, e mesmo neste momento estamos coordinando entre varios departamentos e a Alcaldía, a Festa do Banquete de Conxo e todas as actividades asociadas a esta celebración, que podo garantizarlle que son moitos departamentos que están a participar. Xa entrando en máis detalle, coméntolle que gracias a esta colaboración levouse a cabo a exposición de Monicreques de Cucas inaugurada no Romaño, e que ata finais deste mes percorrerá distintos centros socioculturais, ou a mostra Doña Emilia en Compostela, organizado polo Ateneo de Santiago, en a que colaboramos coa Consellería de Acción Cultural, a USC, a Xunta de Galicia, e tamén a exposición a Catedral de Santiago o Descuberto, en colaboración coa Consellería de Cultura da Xunta de Galicia e coa Fundación Catedral. Como pode comprobar, si hai colaboración, que nos gustaría que a colaboración con outras administracións fose maior, evidentemente, e niso estamos traballando, pero tamén hai que dicilo, compre ter en conta a disponibilidade desas administracións. Tampouco estamos pechados a colaborar con entidades privadas, sempre que sexan propostas asumibles e interesantes. Proba desa colaboración son as distintas accións culturais que leva a cabo o Concello con entidades privadas, sobre todo a través da Consellería de Acción Cultural. En canto á difusión das actividades programadas, sempre hai unha presentación oficial do programa, como ben explicou. Este ano, por exemplo, presentamos a programación semestral das aulas de xogo e da Biblioteca José Saramago e as actividades do Entroido. Esta mesma semana temos previsto presentar o vindeiro xoves unha serie de roteiros que se van a levar a cabo e, como ben sabe, inauguramos oficialmente a exposición dos Monicreques de Cucas, como antes dixen. Unha vez se presenta a programación oficial en rolda de prensa, súbese a información das actividades programadas e o modo da inscripción á web do Concello de Santiago. E de xeito paralelo difúndese a través das redes sociais dos distintos centros socioculturais e, sobre todo, da xenérica de Centros Socioculturais Santiago de Compostela, nas que se centraliza toda esa información. A maiores, o grosso desa programación tamén se publicita no Correo Gallego, na Voz de Galicia, nos buses e en marquesinas. Esta planificación de actividades que vostede reclama no segundo punto da moción xa se está a levar a cabo. Un exemplo desta colaboración témolo no centenario do falecemento de Emilia Pardo Bazán. Non só levamos a cabo esa exposición centrada no seu vínculo con Santiago, tamén se organizaron roteiros sobre a escritora e se editou e difundiu un caderno divulgativo sobre a súa figura. Sobre a programación de actividades vinculadas á dinamización comercial, recórdolle Prima 20 e Prima 21, con actividades como animación de rúa ou concertos para todos os públicos en diversas zonas da cidade, incluídos os barrios máis comerciais, cubrindo toda a zona Bella en Sanche, As Fontiñas, San Pedro e Conxo. En canto á descentralización dos distintos actos culturais, xa o estamos facendo. A exposición, como dixen antes, de Monicreques de Cucas se inaugurou no Centro Sociocultural do Romaño e vai estar en 11 centros, e de Emilio Pardo Bazán en Santa Marta, e percorreu varios centros socioculturais da cidade. Como ben se pode comprobar, estamos a facer esa descentralización xeográfica da cultura. Nesta primeira intervención non me engano. Vale. Un minuto que darmos para a segunda, doña Goretti. Sí, vou ser breve. Claro, cando se acusa alguén de demagoxia, haberá que explicar por qué. Eu o que si sei é que eu acudo ás exposicións e aos centros. Entón, claro, non é só facer actividades. Nós estamos aquí centrándonos nun tema. Non se difunden suficientemente e a xente non sabe que as hai. E entón a min gustaría os datos de canta xente veo a exposición de Cucas, que me parece magnífico, que a leven a todos os lugares. Pero eu sei que hai moitos centros onde non hai xente que estea vendo. E tamén sei actuacións de Cucas donde se contan cos dedos dunha mão as persoas que o estaban vendo. Hai un problema de difusión
que vostedes parece que simplemente con facer unha rolda de prensa un día xa cumpren. Entón, fíxense neso. E se xan proactivos. E logo tamén debe ser demagoxia, pois eu tamén estiven nun acto que fixeron vostedes coas mulleres do mundo rural, onde houve unha serie de queixas bastante potentes e contundentes a respecto da drástica reducción de actividades nos centros socioculturais do rural. Daquela, claro, igual, non sei se queren acusar as mulleres do rural de demagoxia, e a min gustaríame que levasen conta de canta xente asiste a esas actividades. Hai un problema de difusión, queremos que isto funcione mellor, non que funcione peor, equivócanse, cambien de chip. Grazas, doña Goretti. Compostela Aberta non, Partido Popular. Sí, María? Sí, só dous apuntes para o concelleiro Javier Fernández. Con Cucas ten este Concello algo máis que un compromiso de levar unha exposición itinerante polos centros socioculturais. Non o esqueza cando planifique, si é que planifica, como di a señora Rosón, o uso dos diferentes espazos en desuso deste Concello. E Javier Fernández, a lealdade non a teñen vostedes coa cidade, desde o punto de hora que non aceptan a regra democrática do mandato plenario cada vez que se absteñen. Gracias, don Javier. Bueno, eu vou insistir no mismo, collemos o que nos está a transmitir, vale, que se non se difunde correctamente, que é o que vostedes nos están a trasladar, dende logo, pois intentaremos mellorar todo aquilo que se poida mellorar, sempre o vamos a facer. Bueno, en contestación a esa lealtade, dende logo, eu penso que temos unha lealtade institucional, non solamente ca cidade, sino cas institucións que tamén colaboran e están na cidade. Non hai nada. Sí, vámonos a estar, alcalde. ¿Qué? No. Eu vou decir algo sobre tres cuestións. Primeiro, sobre o mandato plenario e a lealtade institucional. Este é un Estado de Dereito no que hai unhas competencias claras e cada órgano ten as súas competencias e exerce as súas competencias. Se o Pleno quere gobernar, pode facelo e ten un mecanismo para facelo. O que non pode facelo é de forma extraña, é dicir, somos oposición cando queremos, somos goberno cando nos convén, non é así. Por tanto, cada un exerce as súas competencias e o saben perfectamente. Segundo tema do que quería falar, con relación ao que decía doña Goretti, en parte o que decía doña María, da promoción, da difusión, da publicidade. Bueno, pois o mellor, efectivamente, temos que facer máis promoción e máis publicidade de determinadas actividades se non teñen o coñecemento suficiente. Centros socioculturales do rural. Eu non vin tanto críticas, o que vin é que a xente estaba disgustada precisamente porque, como consecuencia do COVID, houbo que reducir todo un montón de actividades nos centros socioculturales. E a xente votaba de menos, e a xente entendía que o centro sociocultural era un espacio vital de encontro e relación que se viu cortado, interrumpido, reducido como consecuencia do COVID, pero non vin que houbera unha crítica política, polo menos non a percibín en ningún sentido. E por último, sobre a Xenda 2030, que xa é a segunda vez que o din neste pleno. Mire, a Xenda 2030 a promoveu o goberno. É unha iniciativa do goberno. É o goberno que reúne o Consello Económico e Social. É o goberno o que contrata os equipos redactores dos diferentes traballos e das diferentes partes. É o goberno o que, precisamente, para articular a participación ciudadana e que non se interprete como unha cuestión partidista, busca unhas persoas independentes do goberno que canalicen e coordinen esa participación. Por lo tanto, o goberno está detrás, é totalmente comprometido coa Xenda 2030 como proxecto estratégico. O que interesa é que iso non sea un proxecto do goberno, sino un compartido de todos, e aí estamos. Bueno, ordenemos a votación. Moción presentada polo ONG para a difusión das actividades dos centros socioculturais e para descentralizar a oferta cultural e sinerxia co pequeno comercio. Votos a favor? BNG, Compostela Aberta, Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobada. Moitas grazas. Pasamos á moción seguinte, que é do BNG tamén, relativa a inflación e as medidas para contrarrestar o crecimento da inflación. Doña Goretti, cando vostede queira.
Ben, hai apenas 2 días houve unha movilización importante recorrendo as rúas de Santiago de Compostela con xente, pois iso do sector primario, pero do mundo do transporte, da industria, do colectivo de pensionistas, de migrantes retornados, da imaxe, da estética, cunha protesta clara, non? Insoportável a suba de prezos e máis insoportável que aconteza cando hai unhas poucas empresas que continúan cun enriquecemento millonario, non? Ou falando pois en prata, cada vez as persoas pobres son máis pobres e as ricas son máis ricas, non? Unha situación relacionada de maneira directa pois cos prezos de enerxía, dos carburantes, da luz, que aínda que agora se vexa agravada pola invasión de Ucraína, o certo é que non comezou aí, xa viña de antes, non? Pero temos nestes momentos pois a taxa de inflación máis alta que a galega que a do resto do Estado, mentres non temos pois medidas ningunhas en positivo para resistir unha crise que se vai incrementar escandalosamente e que vai facer subir os índices de pobreza. Polo menos non temos esas medidas por parte do goberno galego e as que temos por parte do goberno do Estado para nós son insuficientes claramente, non? Todo iso nun país rico, con capacidade, con potencialidades, realmente con elementos que, se os poñemos en riba da mesa, pois a todo o mundo escandalizan, non? Beneficios das empresas do IBEX, non? En 2021, 64.000 millóns de euros. As 4 principais empresas do lobby enerxético, pois 11.000 millóns de euros. O incremento do 445% do prezo medio do megavatio hora nos últimos 12 meses, non? Realmente isto é moi preocupante. E poderán decir, espero que non o fagan, que isto pois como que non ten que ver con Santiago de Compostela, pero esta é a cuestión que máis interesa ao conxunto da poboación de Compostela e que máis se debería de preocupar ao goberno, porque claro, se non se toman algunhas medidas importantes e non parches, pois o que teremos é que volver a traer aquí modificativos de crédito e aprobalos. Para que? Para dedicar parte dos investimentos previstos a axudas sociais, porque son moitos os sectores que non van resistir, moitos os empregos que se van destruir, os comercios que van pechar, as familias que non van poder pagar a luz, nin manter as persoas que non van poder manter as súas explotacións. Por iso, é certo que, para forrar tempo, non vou seguir coa argumentación, e si simplemente facer referencia a algúns dos acordos non que aparecen aquí, que é demandas que se establecen tanto o Goberno Central como a Xunta de Galiza para poder solucionar este tema con cuestións que sexan realmente estruturais e realmente importantes e non parches pequenos que, aínda que poidan pois mitigar, non van solucionar o problema. Por exemplo, poñer prezos máximos non para a electricidade ou para o gas, ou baixar o IBE de alimentos básicos, de higiene persoal e feminina, do transporte público, da electricidade e do gas, incrementar as pensións e os salarios máis baixos, pedir a reducción temporal das peaxes e de impostos sobre hidrocarburos, facer protección do sector agrogandeiro e marítimo pesqueiro, vamos, en xeral, demandar esa revisión impositiva para unha fiscalidade xusta e redistributiva, conseguir actualizar o ingreso mínimo vital e máis a risga e que non sexan incompatíveis, realmente unha serie de cuestións non que están aí expostas na moción, coa que pensamos que nestes momentos pois o que faremos será estar á beira da veciñanza de Santiago de Compostela, que desde logo vai sufrir como o conxunto do país as consecuencias dunha crise que comezou, pero que vai tardar moitos meses en recuperarse. Entón, por iso pido pois o voto afirmativo para esta moción. Moitas grazas, doña Goretti. En Compostela Aberta, doña María Rozas. Ben, de forma moi breve, non? Eu só vou intervir para marcar o sentido do voto do noso grupo municipal, que será a favor, máis nada. Grazas. Polo Grupo Popular, don Ramón. Sí, bueno, pues respecto á moción do Bloque Nacionalista Galego, lóxicamente fai reflexo do que está a acontecer no mercado económico financeiro, non? Que ten diversos matices e puntualizacións. O escenario económico actual do Goberno do Estado de tal deriva que xa veremos se non nos leva a un proceso de hiperinflación que, como todos sabemos, significa unha inflación fora de control, non? Unha espiral inflacionista ou que o peor, unha reduflación, non? O Banco de España avisaba hoxe de que a inflación está desbocada nun 10% e que isto se quedará durante un largo tempo. De feito, desde que se presentou a moción que fala dun 8% de inflación, xa somos máis pobres un 2% máis, porque a inflación a día de hoxe xa se sitúa nos 2 díxitos no 10%. Isto en términos agregados supón que unha evidente afectación aos máis vulnerables, unha pérdida de poder adquisitivo de 20.000 millóns de euros,
doblamos en inflación a Portugal e solo superadas por Lituania, Estonia e Letonia. Estamos na inflación máis alta desde 1985 e o aumento porcentual de inflación sitúanos en 1977. E isto en que se traduce? Pois se traduce en que a cesta da compra é moitísimo máis cara, sube o aceite, sube o arroz, sube a leite e sube a pasta, e non decir xa da electricidade, que, para facernos unha idea, o ano pasado, neste mesmo mes, estaban 79 euros e ora a factura media está en 121 euros, é dicir, un 100% máis cara. E os precios dos carburantes, pois cerca dos 2 euros litro. A moción plantexa diversas propostas en xeral, pero hai que diferenciar o que é competencia do Concello, competencia da Comunidade Autónoma e competencia do Estado. En competencia do Concello, nós trouxemos dos plans fiscais que non foron aprobados polo goberno local e tamén trouxemos un paquete de medidas de axudas para pagar a electricidade, na que tampouco se aprobou por parte deste pleno. En canto ao goberno central, claro que ten que reaccionar e claro que hai que demandar que reaccione de xeito inmediato. A proposta de moción do BNG fala da intervención inmediata do sector eléctrico, pero claro que hai que diferenciar que se trata de unha competencia do Estado, polo tanto o Estado está paralizado, non fai os seus deberes. Pola contra, a Xunta de Galicia lanzou o bono social térmico que afecta a 66.000 fogares vulnerables. Tamén no eido das PEMES en hostelería unhas axudas por valor de 6.000 euros. Tamén para axudar as familias puxo en marcha unhas axudas de 23 millóns de euros. Aprobouse unha inyección extraordinaria para todo o transporte público de viaxeiros e o presidente da Xunta, na súa comparecencia de 22 de marzo, propuxo a baixada de impostos, en especial o referido a impostos sobre a xeneración eléctrica, o imposto especial eléctrico, reducir de xeito análogo o IBI aos hidrocarburos e reducir de forma inmediata o imposto especial, como decía, aos hidrocarburos. En canto ao que propón a moción da rebaixa das peaxes, temos que decir que as dúas estradas de titularidade autonómica, a Coruña Carballo e a de Valmiñor, son das máis baratas de España, máis que a P9 e a P53, que son autoestradas de carácter estatal. A Xunta leva de 2010 aplicando bonificacións aos usuarios. En canto a agricultura e a pesca, no plan de choque da Xunta de Galicia se inxectaron 200 millóns de euros. En canto a reducción das tarifas portuarias, a Xunta fai unha rebaixa do 100%, non do 75%, como reclamou no seu momento o Partido Socialista. Na baixada selectiva de IBI, esta demanda xa foi realizada en meses durante a etapa COVID e foi reiterada ante o apoio que o Parlamento Europeo fixo desta posibilidade. E na reducción do tramo autonómico do IRPF, Galicia é a cuarta comunidade autónoma con unha tributación máis baixa. En conclusión, queremos decir que a moción ten razón no que é a contextualización económica do país, o que é a contextualización económica da falta de reacción por parte do goberno do Estado, pero que temos que diferenciar o que é competencias autonómicas, competencias do Estado e competencias locais. Como dixemos, trouxemos dos plans fiscais que non foron aprobados. Por lo tanto, remato, imos facer unha abstención técnica porque a proposta non está cuantificada, resaltando que a Xunta de Galicia xa cumpriu con un plan de choque específico para estas medidas. Moitas grazas, don Ramón. Don Sindo Guinarte, polo Grupo Socialista. Boas tardes de novo. Bueno, a moción que estamos a debatir realmente é un auténtico decálogo de política económica e fiscal que lle pon deberes, eu diría que sobre todo a administración autonómica, a administración estatal e a administración europea, que son realmente as que teñen competencias económicas nas materias que se propón nestes 10 puntos do acordo. Algún deles inclúe máis de unha cuestión, incluso moitas cuestións, pero bueno, deixémolo en decálogo. Eu creo que o diagnóstico que se fai da situación pois podemos compartilo con algunhas matizacións, porque di que as medidas dependen de decisións políticas. Habería que decir a que nivel se poden tomar esas decisións políticas. E, dende logo, na última frase, cando di que é necesario a medio prazo impulsar un cambio estrutural na nosa economía que nos faga máis resistentes a este tipo de situacións. Claro, evidentemente, pero iso non concorda coas propostas que se fan a continuación. Evidentemente, a inflación
que estamos a padecer nos fai máis pobres a todos e afecta máis precisamente as capas máis desfavorecidas da sociedade. É verdade que os datos que aí reflicte na exposición de motivos xa están superados pola realidade. Non sabemos agora mesmo se a inflación galega superará a española, porque o dato oficial da galega de marzo aínda non se coñece. Tamén hai que decir que este non é un problema nin de Galicia nin de España, porque hai alo menos 6 países da Unión Europea con inflación máis alta que a española do mes de marzo. Non digo por aquelo de mal de moitos consolo de bobos, senón porque a causa evidentemente excede as nosas fronteiras. Claro, cando se presentou esta moción, non se aprobara aínda no Consello de Ministros do día 29 de marzo as medidas que o Goberno de España aprobou e que llevou lembrar, non sei se tanto a señora San Martín como o señor Quiroga, que parece que non ten conciencia delas, porque di que o Goberno Central non fixo nada ao respecto. Moi resumidamente vou a facer referencia a algunha desas medidas. Bonificación dos carburantes, 20 céntimos por litro, topar o precio do gas a efectos de fixación do precio da factura eléctrica en 30 euros megavatio, ademais de incrementar o bono social eléctrico hasta 2 millóns de persoas, agora 600.000 persoas. Eso ben engadido as rebaixas fiscais que o Goberno fixo en materia de impostos eléctricos e que se prorrogan, axudas directas a transportistas por vehículo, tanto de camións como de autobuses, limitar o 2% a revisión do precio dos alugueres e non, por tanto, ligalas ao IPC respecto a determinados alugadores, limitación tamén do despido e sustitución do despido por ERTES por causas que teñan que ver co incremento dos prezos das tarifas de suministros de combustibles, aumentar o 15% o ingreso mínimo vital. En fin, eu creo que son todas elas medidas que non se poden ignorar, que evidentemente non resolven completamente a situación, que, como digo, é unha situación transversal que nos afecta a todos, pero que eu creo que son medidas que, dende logo, non se poden ignorar e non se pode decir que non están aí e que non se tomaron. Das propostas que se fan na moción, pois hai moitas, si xa remato, hai moitas que están precisamente incluídas nestas medidas que acabo de citar. Por eso, nos imos absternos respecto desta moción. Gracias. Doña Goretti. Sí, moi rápido. Agradezo o apoio de Compostela Aberta directamente á moción. A respecto das distintos tipos de abstencións, que este vai ser o pleno das cualificacións das abstencións, sensível, facilitadora, técnica, falta de sindo que tipo de abstención é esta, si dificultosa, non sei, algo polo estilo. Haberá que buscar un termo. En todo caso, a respecto de quen dependen, claro, moitas destas cuestións que fai o Goberno Central, pois tamén o Goberno Galego podía axudar a elas, non? Sobre algunhas das cousas que nos poñemos en riba da mesa, que levamos tempo reivindicando, tarifa eléctrica galega, aínda que sexa o Goberno Central quen teña, pois se o Goberno galego tirase por esa opción como unha das maneiras, non, de conseguir abaratar a tarifa eléctrica, pois iso solucionaría moito. E tamén eu creo que, independentemente de que isto non sexa un caso específico nin illado, hai moitas cuestións específicas no caso galego, entre elas que temos os salarios e as pensións dos máis baixos do Estado. Entón, poñamos as cousas en riba da mesa, que temos unha refinaría, que temos unha serie de cuestións que tamén son déficits estruturais que se poderían solventar. E por iso nos consideramos que esas medidas aprobadas polo Consello de Ministros poden ser importantes, pero son claramente insuficientes. E por iso que nos primamos neste caso é a que o Goberno Central e a Xunta de Galiza se poñan de acordo e que vayan moito máis adiante con esas medidas. Esa era a nosa intención, non con esta proposta. Moitas grazas. Doña María, non? Don Ramón. Moi rapidamente. A nivel local si se poden adoptar medidas. Nós trouxemos dos plans fiscais para baixar os impostos. A baixada dos impostos con o aumento da inflación do 10% en impostos progresivos, claro que axuda e pode axudar moito.
e tamén trouxemos unha medida para implantar a axuda do bono eléctrico e tampouco aprobouse. Dice que hai 6 países con máis inflación, mire, doblamos a Portugal, e os únicos países que nos superan son Lituania, Estonia e Letonia. Por lo tanto, eu creo que a situación é gravemente alarmante. En canto ao goberno central, pois claro que fixo moito, fixo subir a inflación ao 10%, a maior do ano de 1985. Ramón, non sendo... Moi brevemente, sí, bueno, olvidouse de citar algún que é moi partidario da ortodoxia fiscal, como é o caso dos Países Baixos, e de Bélxica, que tamén ten unha inflación máis alta que España nestes momentos. Bueno, eu non llevo eludir en fin, a nosa abstención é política, non é unha abstención técnica. É política porque nas súas propostas hai moitas que xa están en marcha, que xa están implementadas, e hai outras que non ten a suficiente precisión como para votalas a favor, claro, porque decir de mandar ao goberno central unha revisión impositiva para unha fiscalidade máis xusta e redistributiva, pois teremos que poñernos de acordo en cal é esa fiscalidade máis xusta e redistributiva. Ou demandar do goberno central a protección do sector agrogandeiro marítimo evitando as ventas a perdas, é que este goberno aprobou unha lei da cadea alimentaria que evita as ventas a perdas. E así, moitas das cuestións que plantea, por tanto, non estamos de acordo con algunhas porque non ten a suficiente precisión e outras están implementadas, por eso políticamente nos abstemos. Bueno, non se preocupe que tamén é política a moción que presenta o bloque. Ordena a votación, señor secretario. Gracias, señor alcalde. Moción presentada polo BNG relativa ás actuacións que deben impulsar os gobernos galego e español para mitigar o impacto do crecemento disparado da inflación asociada en economía galega. Votos a favor? BNG Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular e PSOE. Quedaría aprobada. O seguinte que temos é tamén outra moción do BNG para a instalación de paneis de comunicacións. Doña Navia. Sí, ben, en Santiago hai instalados diversos paneis para a comunicación social que poden ser usados por asociacións, partidos, sindicatos, comisións de festas e industrias culturais, entre outros, para daren a coñecer as actividades que organizan, non? Agora ben, desde a súa colocación, moitos destes soportes foron retirados e outros atópanse moi deteriorados e precisan, pois, unha revisión para cumpriren ben a súa función, non? De favorecer a difusión de información e contribuir tamén á liberdade de expresión. Aprobouse en maio do 16 unha iniciativa do BNG para a instalación de novos paneis de comunicación social en emprazamentos visibles e transitados, tanto nos barrios como no centro da cidade, unha proposta que este grupo incluiu ademais nas negociacións de orzamentos en diversas ocasións con Compostela Aberta, máis que non se fixo efectiva pese a que non ten un custe elevado e ademais aforraríase en limpeza, non? Que podería supoñer ese aforro, non, esta dotación de soportes publicitarios. Xa reclamamos daquela e seguimos reclamando hoxe que se revisen aqueles paneis que están estragados e que se garanta que as empresas construtoras cumpran con previsto na ordenanza e poñan a disposición espazos destinados a este fin no peche das obras. Creo que é unha proposta que é bastante clara, non me vou estender moito máis. Sabemos todos e todas, isto non é ningún segredo, que termos paneis suficientes a disposición evitaría algo que sabemos que sucede, que é que persoas e colectivos acaban colocando cartelería onde non está permitido por falta de espazo e simplemente, pois iso, propoñemos que o Concello de Santiago habilite paneis de comunicación social e que repare ou revise a reparación dos que non están en condicións, nada máis. Pois imos votar a favor porque estamos de acordo en todo o texto e o acordo da moción, e logo quero apuntar un par de ideas, porque estamos ante unha cuestión estética que penso que está afectando moito a cidade. Hai unha cuestión de feísmo neste momento, de abandono e de desleixo pola situación do papel que dexenera colado en riba de moitos comercios pechados, tanto na cidade histórica como no ensanche.
E iso nunha cidade históricamente limpa como é Santiago, pois hai que atendelo porque está empezando a ser un problema, bueno, estético da nosa cidade, penso que todos o percibimos. E logo, en relación co rural, penso que aí sí que hai que facer un esforzo por habilitar pois espazos de comunicación social en todas as parroquias do rural en boas condicións, pechadas, porque, bueno, se nun concello como no Courel todas as aldeas teñen un panel de comunicación social en condicións, pois malo será que aquí non cheguemos, non? Algúnas veces sorpréndeme a situación de desleixo das parroquias en relación con espazos en situación moito máis complicada como a montaña en Galicia. É unha cousa que é realmente sorprendente. En este caso, pois, percibo iso nas parroquias que faltan esos espazos e mantelos en boas condicións. Moitas grazas. Partido Popular, don José Antonio. Muchas gracias, alcalde. Bien, los paneles, miren ustedes, los paneles de comunicación social, pues efectivamente son una herramienta más de comunicación con la ciudadanía, una herramienta que permite esa comunicación y hace que esta sea inmediata y accesible a todos los públicos, pues se sitúa a pie de calle. Asimismo, sirve tanto para emitir información municipal o podría servir como de servicio público. Bueno, pues el hecho de que estas pantallas puedan contribuir también a reducir la proliferación de publicidad y cartelería que a menudo se coloca en lugares poco o nada apropiados, como se decía en la moción, paredes, vallas o mobiliario urbano como contenedores de basura, nos inclina a apoyar su iniciativa. Permítame, sin embargo, una pequeña puntualización. He de decirles que no es exacto, como se afirma en el texto de la moción, que el Pleno aprobase en mayo del 16 una iniciativa de instancias del BNG sobre este asunto, porque lo presentado fue un ruego que, como todos ustedes saben, pues no implica acuerdo alguno de la corporación por tratarse de una simple solicitud al Gobierno municipal. Asimismo, observamos también que la normativa que se cita de manera muy referenciada en el texto de la moción en lo relativo a la instalación de estos espacios para publicidad en las obras no está en vigor en la actualidad y, por tanto, pues aprovechamos que el Pisuerga pasa por aquí para solicitar al Grupo de Gobierno que actualice la web en lo que se refiere al texto normativo para evitar confusiones. Y, señora Rivas, ya para terminar, estoy tentado de sugerirle un pequeño cambio que a su vez es un poco malicioso, dado el afecto, la obsesión de este Gobierno municipal por las cámaras y las pantallas digitales. Si cambian ustedes un poquito el tono de su moción y sugieren la colocación masiva de pantallas en toda la ciudad, quizás así motivemos que la abstención constructiva siempre del Grupo Municipal se convierta en una aprobación unánime y esplendorosa. Muchas gracias. Gracias. Don Rubén. Gracias, alcalde. Imos innovar, Navia, pasando da abstención sensible o asentimento concorde con esta moción, máis alá de algunhas apreciacións que fixeron outros colegas. Simplemente recordar que desde o punto de vista do rural é un dos concellos máis extensos de Galicia, con multitude de parroquias que é difícil manter en bo estado de mantemento todas elas. Comentaron outros concelleiros de goberno que se están realizando certos esforzos nesa materia. É unha labor complexa desde o punto de vista de manter unha rede distribuída, pero en calquera caso anunciamos voto a favor e moitas grazas. Bueno, Navia, diga vostede. Nada, simplemente agradecer o apoio e a chega dos restantes grupos, e xa que o apoio do grupo de goberno sae tan caro últimamente, pois alegría por dous, digamos. Ben, Compostela Aberta, Doña Branca, Partido Popular, Goberno. Bueno, nós estamos a favor de colocar paneis nos lugares adecuados. Na maior parte das parroquias teñen paneis en casi todos os lugares, non en cada parroquia, sino en prácticamente todos os lugares de cada parroquia. O problema, e aí estou en desacordo con doña Navia, é onde o temos, é máis no casco urbano e na cidade histórica. E desde logo non creo que sea justificable encher de cartéis edificios históricos arguindo que faltan paneis, porque si utilizou unha frase que dixo que motiva a falta de paneis, motiva a colocación de cartéis en lugares inadecuados. Motiva. Bueno, se parece bastante. Desde logo está ben a precisión.
non se xustifica pegar cartéis, nin facer pintadas, nin na cidade histórica, nin en outro tipo de edificios privados, nin nos portalos dos garaxes. Orden a votación, ainda que creo que hai unanimidade, así que seguimos. Sí. Unanimidade, pois pa diante. Bien. Moción presentada polo BNG para instalación de paneis de comunicación social. Votos a favor? No, é unanimidade. Unanimidade, sí, perdón. Sí. Pasamos á moción seguinte que é presentada polo BNG sobre o dereito de autodeterminación do pobo saharaui. Sí, a concordia é breve. Esta moción ven a raíz do cambio de postura do goberno español relativo ás súas relacións con Marrocos e cos dereitos do pobo saharaui, e aquí, bueno, vou intentar non estenderme moito, porque ademais o texto xa recolle un pouco a situación, non? Pero habería que remontarse ao 75, cando o Estado español se compromete a convocar un referendo de autodeterminación do territorio saharaui despois dun informe da ONU. O que pasou xa sabemos, que nin a comunidade internacional a través das Nacións Unidas, nin o Estado español como responsable do proceso de descolonización foron quen de garantir o respeto ao dereito internacional e o cumprimento das resolucións que recoñecen o dereito de autodeterminación do pobo saharaui. Xa daquela, un pouco despois, no 79, foi creada a misión da ONU para o referendo que nunca se chegou a producir. E os territorios do Sáhara Occidental seguen ocupados de maneira ilegal polo Estado de Marrocos, onde se produce a vulneración do dereito internacional cando milleiros de saharauis sofren a represión e violación dos dereitos humanos por parte das autoridades marroquís, o que xa tivo como resposta declaracións de condena e rexeitamento en ámbitos como as Nacións Unidas, que xa mencionei antes, ou o propio Parlamento Europeo. E logo hai que falar da poboación saharaui que vive refuxiada desde hai 50 anos no deserto alxeriano en condicións infrahumanas e que nas últimas décadas se reduciu a mantenta a axuda alimentaria e o programa de alimentos que necesitan para poder subsistir ali. E casos como o de novembro de 2010, cando as forzas de ocupación marroquís disolveron violentamente un campamento de máis de 20.000 persoas saharauis organizado para protestar precisamente polas condicións en que están vivindo. En 2013 o Parlamento Europeo adopta unha resolución pola preocupación por esas violacións de dereitos humanos no Sáhara Occidental pedindo protección dos dereitos fundamentais do pobo saharaui e apoiando unha solución xusta e resolutiva do conflito aparada no dereito á autodeterminación. Deste contexto, consideramos que a viraxe do goberno de Sánchez traizoa ao pobo saharaui, xa que o que fai é someterse aos intereses de Marrocos en contra de todos os acordos adoptados ata o momento polas institucións internacionais e do dereito de autodeterminación, que xa fixen varias referencias, e dese referendo que leva décadas pendente. Polo tanto, o que se fai é legitimar a ocupación por parte de Marrocos, a represión e o roubo das riquezas existentes en territorio saharaui, situándose na liña dos Estados Unidos e de Israel, dous estados coñecidos pola súa política de agresión a outros povos, política imperialista e de apoio a réximes antidemocráticos, unha posición que ademais conta co rexeitamento da opinión pública de diversos colectivos e vai en contra, como dixen antes, dos acordos. Desde o colectivo Solidariedade Galega co pobo saharaui consideran isto un erro e tamén consideran que vai supor unha fenda con Alxeria en vez de procurar unha saída pacífica ao conflito que respete os dereitos e liberdades dos povos. Eu non sei se algún grupo igual me dirá que non está ben baixar temas deste tipo ao ámbito municipal, mas aínda que resulte incómodo, consideramos que debemos facelo pola gravidade do asunto, porque estamos falando de vidas humanas onde os colectivos sociais de Santiago tamén tiveron ocasión de mostrar o seu rexeitamento e o Concello debera facer o mesmo. E traemos, polo tanto, estes puntos e remato xa. O primeiro, que o Concello de Santiago traslade ao goberno español o rexeitamento ao acordo con Marrocos que somete ao pobo saharaui, que demande precisamente o goberno do Estado que lle exixa a Marrocos que cese de inmediato a sistemática violación de dereitos humanos da poboación saharaui, que se dé a traslado do acordo ás autoridades correspondentes. Non pedimos nada extremadamente revolucionario, simplemente que se retorne á posición previa de buscar unha solución que garanta o respeto ao dereito internacional e ás resolucións que xa había. Nada máis. Gracias. Intervención, doña Marta.
Sí, moi boa tarde de novo. Pois ben, en relación a esta moción para demandarlle ao goberno español que garanta o dereito internacional e as resolucións para o recoñecemento do dereito de autodeterminación do pobo saharaui, o grupo de Compostela Aberta vai a votar a favor e ao rexeitamento do acordo de Pedro Sánchez para o recoñecemento da autonomía con Marrocos. Estamos de acordo nos 3 puntos que acaba de expresar a propia Navia, pero simplemente lembrar que no ano 2020 Compostela Aberta, por causa do recrudecemento da violencia e o conflicto, cando entraron as Forzas Armadas de Marrocos a noite do 13 e 14 de novembro na zona desmilitarizada do extremo sur do Sáhara, precisamente para reprimir unha movilización pacífica de mulleres e homes saharauis, Compostela Aberta trouxo aquí unha iniciativa tamén. Naquel momento tratouse dunha acción militar ilegal e contraria aos acordos da ONU. Na sesión ordinaria do 26 de novembro, como decía, pois trouxemos unha iniciativa na que nesa condena pois queríamos tamén que se aprobase en pleno que se expresase a solidaridade co pobo saharaui, que se instase a accións diplomáticas para acordar unha data firme para un referendo de autodeterminación do Sáhara Occidental e o cumprimento dos acordos internacionais. Hai ano e medio, naquel entonces, os resultados da votación foron 7 votos a favor do grupo do BNG de Compostela Aberta e 18 abstencións correspondentes ao Partido Socialista e ao Partido Popular. Unha abstención do Partido Socialista en 2020, é dicir, xa hai ano e medio, que parecía adiantar a situación de traición actual ao Sáhara e ao Frente Polisario. Pero traiciónense tamén vostedes, a si mesmos, tal e como teñen recoñecido varios dos seus líderes, xa que o seu programa electoral do ano 2019 dicía o seguinte, leo literalmente: traballaremos para acadar unha solución ao conflicto xusta, definitiva, mutuamente aceptable e respectuosa co principio de autodeterminación do pobo saharaui. Programa que agora mesmo é claramente papel mollado tras o apoio de Pedro Sánchez a proposta de Marrocos para a autonomía do Sáhara. Lamentable a decisión que xa, como dicía antes, en 2020 xa se adiantaba pola posición de perfil que adoptara o Grupo Socialista. Mais nada, o noso voto vai a ser a favor. Grazas, doña Marta. Don Sindo. Perdón, don José Antonio, sí. Gracias, alcalde, doblemente por poder hablar y por hacerlo ahora. Primero, a diferencia de otras tomas de posición con relación a las mociones en las que uno tiende a explayarse, tiende a sacar de su repertorio argumentos que hagan más dulce o más creíble su intervención, para luego solo al final de dicha intervención anunciar su voto, nosotros vamos a cambiar las tornas y ya les avanzamos que vamos a abstenernos por una abstención coherente, ¿no? Y se la explico brevemente, ¿no? Abstención coherente que toma razón en el criterio que sistemáticamente defendemos en los plenos de que estos deben manifestarse solamente en aquellas cuestiones de estricta competencia municipal, incluso aunque sea de manera colateral, pero de estricta competencia municipal, por lo que entendemos que debatir sobre cuestiones de política internacional pues no parece encajar demasiado en este criterio. Ahí toma razón esa abstención sonriente y coherente. En cualquier caso, manifestamos toda nuestra simpatía, como no puede ser de otra manera, con el pueblo saharaui, y deseamos, como tampoco puede ser de otra manera, una pronta solución a este conflicto, defendiendo que sean las partes implicadas las que alcancen libremente una solución política, dialogada, realista, viable y duradera en el marco de Naciones Unidas, sin prejuzgar ni la solución autonomista que propone Marruecos, ni la independencia que propone el Frente Polisario. Muchísimas gracias. Muchas gracias, don José Antonio. Don Sindo. Bueno, buenas tardes de novo. Bueno, este é realmente un tema difícil porque se mezcla a emotividade ou a vinculación que evidentemente eu creo que España, Galicia e Compostela ten cos saharauis, coa poboación saharaui, e obviamente pois a necesidade de manifestar a posición diante dunha proposta. En primeiro lugar, o que querería decir é que o Concello no que ten que ver coa súa responsabilidade directa, obviamente vai manter os seus compromisos
e a súa proximidade coa poboación saharaui. De feito, xa se fixeron contactos para reactivar o convenio que hai con Solidaridade Galega co pobo saharaui para financiar a viaxe de nenos e nenas saharauis a Galicia para que sexan acollidos no verán en familias galegas e continuarase tamén con todas as accións que se poidan levar a cabo neste ámbito. Bueno, a cuestión do Sáhara é un problema que leva enquistado 46 anos. 46 anos pasaron dende o que Navia nos describía. O Consello de Seguridade das Nacións Unidas publicou 74 resolucións sobre o problema do Sáhara Occidental, moitas delas obviamente vinculadas á renovación da MINURSO como forza de interposición ou de presencia no territorio. A min gustaríame ler o que di a última, creo que a última do 29 de outubro do ano 21, na que se reafirma o compromiso de axudar as partes a alcanzar unha solución política xusta, duradeira e aceptable para todas as partes, basada na aveniencia que prevea a libre determinación do pobo do Sáhara Occidental no marco das disposicións conformes aos principios e propósitos da Carta de Nacións Unidas. Ademais, di comillas, tómase nota da proposta marroquí presentada ao secretario xeral o 11 de abril de 2007 e acollendo con beneplácito os esforzos serios e creíbles de Marrocos por facer avanzar o proceso hacia unha solución, e tomando tamén nota, dice, da proposta presentada ao secretario xeral polo Frente Polisario de abril de 2007. Bueno, a proposta do 11 de abril de 2007 é a proposta de autonomía para o Sáhara, non? E o que di esta resolución e outras anteriores é que o Consello de Seguridade toma nota e acolle con beneplácito os esforzos serios creíbles de Marrocos para facer avanzar o proceso hacia unha solución. Eso é o que di o Consello de Seguridade. O que di a Carta, porque de momento non hai ningunha resolución votada por España no Consello de Seguridade, do que agora mesmo non é parte, pero non hai ningunha resolución do Consello de Seguridade cambiando a posición sobre o tema. O que hai é unha carta do presidente do goberno, e a carta, a ver se son capaz de lelo porque a letra é diminuta, pero bueno, diminuta pola fotocopia, claro, non? Di a carta, recoñezo a importancia que ten a cuestión do Sáhara Occidental para Marrocos e os esforzos serios e creíbles de Marrocos no marco das Nacións Unidas para encontrar unha solución mutuamente aceptable. Eu creo que coincide bastante co que di a resolución das Nacións Unidas. Claro, é certo que logo, e non vou ocultar, logo a continuación di: neste sentido, España considera que a proposta marroquí de autonomía, que non está explicitada na resolución das Nacións Unidas, pero é ao que se refire, a proposta do ano 2007, presentada no ano 2007 como a base máis seria, creíble e realista para a resolución do conflicto. Vamos a ver. Eu non vou a debatir se hai un cambio, un xiro de 360 graus, como alguén dixo, de 180 ou de 90. O que é evidente é que a proposta na que está agora o Goberno de España non sae do marco de Nacións Unidas. Non sae do marco de Nacións Unidas. Posicionarase a respecto dunha das alternativas que ofrece o Consello de Seguridade, pero non sae do marco de Nacións Unidas. Nos ímonos a abster nesta moción. Gracias, don Sindo. Turno de réplica, doña Navia. Sí, bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio de Compostela Aberta a esta moción. Eu entendo moitas cousas, non? Entendo que é difícil, comentaba o portavoz do Grupo Socialista que era difícil enfrontarse a este tipo de mocións, e eu entendo porque é difícil ás veces intentar conxeniar intereses en conflito, non? O tema da sensibilidade e da solidaridade co tema de outro tipo de intereses, pois, bueno, pois eu entendo que ás veces, pois, unha persoa, pois, non acaba de estar 100% convencido con unha determinada posición que despois, pois, acaba defendendo. O certo é que non se pode estar en todas partes, non? A manobra do escapismo non sempre funciona, ás veces hai que colocarse dun dos dous lados.
o ser humano cando menos non ten o poder de situarse en ambos. Eu creo que nesta cuestión está moi claro. Estamos falando de décadas dunha situación moi tensa, por decirlo da maneira máis eufemística posible, na que se producen violacións aos dereitos humanos e na que vidas humanas están en perigo e en xogo constantemente. Eu creo que neste tipo de situacións hai que tomar partido e nada máis. Gracias. Gracias. Doña Marta, non intervén. Don José Antonio, non intervén. Don Silvio. Sí, moi brevemente. Efectivamente, é un tema difícil, eu recoñecino nas primeiras palabras que dixen, pero eu creo que hai que ter en conta a realidade é que en 46 anos non se conseguiu mellorar en absoluto a situación dos saharauis que están nos campamentos de Tinduf, que están, ademais, en Arxelia, porque non están nin sequera na parte non ocupada do Sáhara. En 46 anos non se conseguiu mellorar a súa posición. Con esta alternativa poderá conseguirse? Pois non o sei. Respecto da mención de que Estados Unidos e Israel están nesa posición, tamén está Alemania e tamén está Francia. Claro, na outra agora mesmo, pois probablemente quedarán Rusia e China. Non sei se son os aliados cos que queremos estar na comunidade internacional neste momento. A nosa abstención neste caso, pois non llevou a ocultar que ten algo de vacilante, pero é unha abstención. Non ten nada de vacilante, don Sindo. Outra cuestión é que sea dolorosa. Eu simplemente o que se quería decir que é o importante é manter a colaboración e o apoio ás familias e aos nenos saharauis, e a nosa simpatía co Sáhara vai a seguir permanentemente. Pero pídolles unha reflexión sobre un tema. A socioloxía cambiou. Hoxe as persoas que están nos campamentos saharauis en Tinduf é a terceira xeneración nacida en Arxelia. E ora as persoas que están en El Ayun, en Bojador ou en Dagla é a terceira xeneración nacida no Sáhara, ainda que moitos sean de orixe marroquí. E ahora mesmo a población de Bojador, Dagla e El Ayun multiplica por 10 a población dos campamentos saharauis. É dicir, vai ser moi difícil organizar un referéndum no que vote unha terceira xeneración nacida noutro país e non vote unha terceira xeneración nacida no propio territorio. É dicir, ese cambio sociolóxico é un tema importante a ter en conta. Ordena a votación, señor secretario. Moción presentada polo BNG para demandarlle ao Goberno español o apoio a unha solución que garanta o respeto do dereito internacional e as resolucións para o recoñecemento do dereito de autodeterminación do pobo saharaui. Votos a favor? BNG Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista e Grupo Popular. Quedaría aprobada. Ben, a penúltima moción para o día de hoxe, e penso que a última que vai a ser discutida, é a relativa á transparencia. Doña María. Ben, vou intentar ser breve na miña intervención. A moción ten dous obxectivos claros. Primeiro, que o Goberno garanta o acceso á información pública tanto da veciñanza como os dos grupos da oposición, e tamén garanta a transparencia no Concello de Santiago. Xa fai aproximadamente un ano, eu penso que no pleno de marzo de 2021, Compostela Aberta presentou unha proposta instando ao Goberno a que garantise o exercicio do dereito á información para a función de fiscalización e de control por parte dos grupos municipais da oposición, restaurando os mecanismos que había anteriormente de solicitudes de acceso á información e transparencia. Pasou un ano, naquel momento, quero recordar, o Goberno municipal aireouse moito, ofendeuse coa proposta, incluso sacou un comunicado oficial, e pasou un ano e a situación segue sendo a mesma, ou polo menos no que corresponde ao Grupo Municipal de Compostela Aberta. Quero pensar que non fan vostedes unha discriminación nas preguntas que responden ao noso Grupo Municipal e non o resto dos grupos da oposición. Cando presentamos esta moción, nese momento tiñamos 4 preguntas presentadas pendentes de
resposta, algunhas delas do ano 2021, as preguntas, estamos en abril do 2022, preguntas relacionadas en cuestións tan importantes como o protocolo sobre atención ás persoas en fogar, as licitacións pendentes financiadas pola EDUSI, a música ao vivo do 2021, e tamén sobre o expediente da gasolina de Brandía. E do mesmo xeito tamén temos varias solicitudes de información pendentes. En conclusión, os grupos da oposición nos seguimos atopando cos mesmos problemas dende que chegou este goberno para acceder a determinada información, cos mesmos atrasos e cos mesmos atrancos. Non mudou nada. Están obstaculizando a función que temos recollida por lei para a fiscalización e control. En materia de transparencia, tamén houve un retroceso importante que hai que destacar, non? Quero recordar que no ano 2017 Santiago de Compostela foi a segunda cidade de transparencia en transparencia galega, segundo o índice ITA, conseguiu un resultado dun 91,9, por riba dos resultados que se conseguiran en anos anteriores, o 2014 fora de 66,3 e o 2009 88,8, ese resultado, que, insisto, da segunda cidade, podíase mellorar, pero a segunda cidade galega en índice de transparencia, e que non se publicou do ano 2019, que hubiera sido interesante por todas as medidas que se tomaron por parte do Goberno de Compostela Aberta do 2017 a 2019, pois demostraba ese resultado un esforzo que se fixera porque este goberno fora transparente. Non só boas palabras, non? Un esforzo en temas de información económica, urbanística, nun portal de transparencia, nun portal de orzamentos abertos para facilitar a información económica á veciñanza, nunha ordenanza aprobada neste pleno sobre transparencia e nun plan estratégico de administración electrónica. E o traballo feito no anterior mandato de Compostela Aberta, lamentablemente, agora mesmo é inútil, porque non se retomou nin se mantivo, non? E no que levamos de mandato, é evidente que a transparencia non é unha das prioridades. E por que digo isto? Porque basta botar unha ollada á página web do Concello, se me paso o tempo restemo do segundo. Son moitos os apartados vinculados á transparencia que están sen actualizar. Neste mesmo pleno acabamos de aprobar o informe anual de comisión de queixas, de reclamacións e queixas da veciñanza de Santiago. Dende que chegaron vostedes ao mandato, este informe non se sube á página web, pero tampouco se suben datos de execución orzamentaria, de contas anuais, información de contratos de obra, ou incluso, dende todo 2021, non subiron vostedes os datos do seu grupo municipal, dos gastos que realizou o grupo municipal do Partido Socialista, información que hai que remitir trimestralmente. Tampouco sabemos nada da senda dos concelleiros e do alcalde, polo que instamos a que se aprobe, xa sei que vanse a ter, pero instamos a que se aprobe para intentar garantir esa transparencia que creo que todos os veciños e veciñas merecen. Mais nada. Moitas grazas. Turno de intervencións, doña Goretti. Sí, nos concordamos coa filosofía e coa valoración que se fai a descripción da situación, dos problemas para ter acceso á información e da mellora, desde logo, clara no que ten que ver con transparencia. Entendemos que debería de recollerse de maneira explícito algo que fixo referencia a concelleira agora na súa intervención, e é que os obxectivos deben ser garantir ese acceso a información e esa transparencia tanto aos grupos da corporación como a cidadanía, porque senón nos temos os grupos logo a cidadanía tamén é complicado, deben de ir nas dúas liñas, e por iso presentamos unha emenda onde insistimos neste apartado, en instar ao goberno local a implementar as medidas oportunas para garantir a transparencia e o dereito de acceso á información, tanto por parte dos grupos municipais que conforman a corporación como por parte do conxunto da cidadanía no camiño de construir unha administración pública máis accesible e transparente. Hai dúas cuestións, dúas diferencias fundamentais, unha delo de facer explícito aos grupos da corporación, porque somos os que con máis habitualidade nos estamos encontrando con resistencias, con problemas á hora de conseguir este acceso á información e esa transparencia, e por outro lado, para falar en xeral medidas para garantir a transparencia e non falar única e exclusivamente, xa sei que é un índice que se pode utilizar, pero hai outros baremos e outras cuestións que se poderían utilizar ademais do índice ITA. Entón creo que en vez de poñer un concreto, falar en xeral desa recuperación, desa necesidade de garantir esa transparencia e o dereito de información, e nomear por outra parte o de acceso aos grupos que forman parte da corporación. Moitas gracias polo Grupo Popular, don Alejandro.
Yo mismo, si me lo permite la señora Rozas, yo creo que sería bueno que acogieran la enmienda del BNG porque explicita, bueno, lo que usted verbalmente ha dicho, ¿no? Porque, bueno, yo no sé cuál es el número de personas adscritas a esto que ahora se llama globalmente como la ciudadanía, que tienen un interés manifiesto en acceder a la información pública. No hay que negárselo, tienen un derecho que les reconoce la ley, pero sí sé que hay 25 concejales, o al menos unos cuantos, que tienen una necesidad que además se configura no como un derecho ordinario, sino como un derecho fundamental de acceder a la información para ejercer la labor de fiscalización y la labor de control. Y la verdad es que estamos padeciendo dificultades que nunca se han padecido, alcalde. Las restricciones para acceder a los expedientes, bueno, no voy a decir que sean diarias o que sean generalizadas, porque hay pues algunos miembros de su gobierno que son más diligentes, y en ese sentido hay que reconocérselo a la señora Rosón, pero con otros, bueno, pues tenemos más dificultades. Y después está el tema de la administración electrónica, que ha complicado muchísimo el acceso a la información, porque claro, ahora cuelgan ustedes los expedientes de la Junta de Gobierno en la plataforma electrónica, pero claro, ustedes cuelgan 3 o 4 documentos, pensamos que han colgado todo el expediente y después descubrimos que hay documentos que no están colgados. Pero claro, nunca, es decir, salvo que nos llegue una información colateral, no podemos saber o tenemos que intuir que está todo completo. Y no es así, y tenemos un problema. O cuando se publican, por ejemplo, los contratos menores, que ahora se publican trimestralmente en una base de Excel, pues hay muchos casos en los que el objeto del contrato pues no cabe en la casilla. Entonces uno no sabe realmente a qué se está refiriendo. Por lo tanto, creo que hay que hacer un esfuerzo de transparencia, en fin, en favor, evidentemente, de aquellos ciudadanos que estén interesados, pero especialmente en favor de quienes ejercitamos o queremos ejercitar la acción de control. Nada más, gracias. Muchas gracias. Doña Marta. Sí, nada, moi breve. O compromiso do Goberno municipal coa transparencia é unha realidade, pese aos atrancos que dicen que se poñemos no día a día. E para mostrar pois os seguintes datos, xa no ano 2020 se iniciou a publicación dos convenios de colaboración suscritos polo Concello. Esta era unha obriga que existía dende o ano 2014, pero que non se estaba a cumprir. Tamén se creou no portal de transparencia o apartado para acoller os trámites de consulta previa, elaboración de normas municipais. Este trámite é obrigatorio tamén dende o ano 2016 e non se estaba a cumprir. E tamén, como sabrán, recentemente a consecuencia da aprobación do Código Ético creouse no portal de transparencia o apartado integridade, no que se aloxa pois a documentación relativa á prevención da fraude e especialmente a canle de denuncias de condutas posiblemente fraudulentas. Se ven aínda, se está completando o seu contido, a súa mera creación pois representa un avance moi importante pois para favorecer a transparencia, especialmente ao habilitarse a posibilidade de que calquera cidadán poida denunciar con plena garantía do seu anonimato e sen risco de represalias as condutas irregulares nas que poida incorrer o Concello. Decirlles que nestes intres a sección de información e atención á cidadanía e o servicio de asistencia á Xunta de Goberno está traballando para darlle un pulo ao portal de transparencia, reorganizando, actualizando contidos, elaborando unhas novas instruccións para que os servicios destinadas precisamente a facilitar o envío de información, porque se me apuran, unha das cuestións máis importantes en materia de transparencia é a calidade, precisamente, da información que se transparenta e, precisamente, pois, para pulir todas estas cuestións que, sen dúbida, tamén, cuestións que se poñen de manifesto coa implantación da administración electrónica. En conclusión, o compromiso do Goberno coa transparencia é absoluto, como se pon de manifesto nos feitos que acabo de expoñer, polo que entendemos que non é necesario poñer en marcha ningún proceso de recuperación, senón continuar nas líneas indicadas e para contribuir en última instancia a unha administración local máis accesible e transparente. Nada máis. Moitas grazas, doña María. Eu só quería aclarar a cuestión da emenda. En aras de consenso, o meu grupo municipal pois estaría disposto a engadir o que comenta tanto a voceira do Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular. Entendo que sería unha engádega para incluir pois o acceso á información aos grupos municipais. Mais a emenda inicial que presentou o Bloque Nacionalista Galego creo que vai máis alá e que vai a cuestións de forma e non de fondo, non? Entonces, insisto, non temos problema en chegar a unha transaccional que inclúa a información aos grupos municipais
máis, tal como comentaron os dos grupos da oposición, pero gustaríanos manter a redacción inicial do resto do acordo, do punto de acordo. Non sei se sería posible. Grazas. Por mí non hai problema nesa transacción, sempre que o secretario teña clara e que, ou que ya pase por escrito, que ya pasedes por escrito para que a saiba, así que por min adiante. E unha última pregunta, que xa van ser as 8:30 da noite, xa da noite non, ainda é día, pero vamos, xa son as 8:30, xa todo o mundo queremos irnos, pero é que Marta Abal, en este caso representante do Partido Socialista, non comunicou cal ia ser o seu voto. Eu voume atrever a dicir, non sei se neste caso vai ser unha abstención opaca, quizáis. Non, vai ser unha abstención clara, non se preocupe. O que si lle poden pasar é o texto para que o coñezamos todos, claro. Don Alejandro... Perdón. No, é que o texto non sabemos que texto quere someter a votación. En todo caso, a mí me gustaría decir un par de cousas. Primeiro, se ustedes teñen preguntas sin contestar, que vexo que polo que din sí, a verdad é que pode haber un problema de algún fallo de coordinación pola nosa parte, porque non somos conscientes de que teñamos preguntas sin contestar. Por lo tanto, lles agradeceríamos que nos manden unha relación. Segundo, con relación aos grupos, eu creo que o noso xa está colocada a documentación e creo que falta algún grupo, pero non é precisamente o Grupo Socialista, que está colgado na página web. É verdad que desde esta tarde, por lo tanto, non é con moita antelación. É verdad que desde esta tarde. Tampouco vamos a presumir grandemente, pero está colocado todo o ano pasado, por lo tanto está perfectamente actualizado, pero hai algún que falta, que nos acaba de dar algunha lección aquí, pero Goretti non está. E, por último, desde o punto de vista das axendas, a instrucción que hai é que as axendas, nos términos en que está previsto legalmente, se coloquen sempre na información na página web do Concello. É verdad que por problemas informáticos hai veces en que eso non está, pero é por problemas informáticos, non porque haya ningún afán de ocultación en todo eso. Temos o texto xa, Goretti, que se vai a votar. Están redactando. Bueno, pois esperamos un momento. Non está acordadas as axendas. Sí. A veces por fallos informáticos non se... Claro. Desculpe, creo que se acaba de equivocar, Okay. Houve outra descoordinación aí, que estamos comprobando non ten os gastos municipais do Partido Socialista colgados na página web. Pois me acaban de... Está no outro apartado, non lle digo que non. Pois me acaban de engañar porque me deron a información de que se había colgado esta tarde. Pero xa o comprobaremos. Están, pero e antes non estaban simplemente porque non las cerraran, pero estar tiñan que estar. Que me engaño, María. Vou a pedir explicacións sobre esta cuestión. Pode de lectura, por favor. Redactada da seguinte maneira: instar ao Goberno local a implementar as medidas oportunas para recuperar os índices de transparencia anteriores e garantizar o exercicio do dereito de acceso á información dos grupos municipais e da cidadanía no camiño de construir unha administración pública máis accesible e transparente. Si es la moción presentada por Compostela Aberta para que se garanta a transparencia e o acceso a información pública no Concello. Hai unha emenda transaccional do Grupo Poñente, como que acabo de ler. Entonces, votos a favor, Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra, ningún, abstencións. Por favor, Grupo Socialista, quedaría aprobada. Ben, queda a última moción para esta tarde, noite xa, que se aproba por unanimidade, que é o apoio á candidatura de don Ángel Carracedo e Ser Alec Jeffries aos Premios Princesa de Asturias.
Ben, sin máis temas que tratar, levántase a sesión. Moitísimas gracias a todas e a todos. Oye, para ser o